Moi bo día a todos e todas, autoridades, relatores, señoras, señores, benvidas e benvidos a Pontevedra, esta terra de enerxía, a enerxía do mar e do vento, unha rexión que pola súa profunda conexión coa natureza érguese como un laboratorio natural para a transición enerxética do que imos a falar hoxe e tamén como líder da xeración e consumo de enerxías renovables. Hoxe reunímonos aquí en Barro para falar dun concepto que está a transformar a maneira en que producimos, consumimos e compartimos a enerxía hoxe en día, as comunidades enerxéticas. Neste congreso imos explorar como estas comunidades poden empoderar a cidadanía desde as zonas rurais ata os centros urbanos, permitíndolles participar activamente na xeración de enerxía renovable. Debateremos a continuación sobre os desafíos e oportunidades que presenta este modelo, dende os marcos legais ata o financiamento e a participación social. Pero tamén imos analizar como as comunidades enerxéticas non só supoñen unha ferramenta para a descarbonización, senón tamén son un motor de desenvolvemento local, de cohesión social, participación e resiliencia económica. Ao longo de toda esta xornada teremos a oportunidade de escoitar a persoas de diversas disciplinas, expertos en diversas disciplinas, para compartir experiencias e tecer alianzas. Queremos que este congreso sexa un espazo de aprendizaxe, de debate construtivo e de inspiración para que xuntos podamos construir un futuro enerxético máis xusto, sostible e democrático para Pontevedra e para todo o mundo. Moitas grazas por estar hoxe aquí connosco e participar neste congreso. Imos a comezar coa apertura institucional. Damos paso ao alcalde de Barro, Xosé Manuel Fernández Abraldes. Bien. Bos días. En primeiro lugar, benvidas as autoridades, presidente da Diputación, diputados provinciales, alcaldes de outros concellos e, sobre todo, benvidos aos que vos achegastes a Barro para participar desta fermosa xornada. Eu sempre digo, cando inauguramos aquí algún tipo de actividade, que no Concello de Barro estamos encantados e moi orgullosos deste vivero de empresas que ao mesmo tempo ten estes espazos para facer actividades moi diversas e eu creo que enriquece moitísimo o que é o polígono de Barro con estas instalacións. Que ademais hoxe estemos aquí inaugurando estas xornadas relacionadas con esta temática que eu creo que ten moita importancia e ao mesmo tempo é algo moi fermoso. Ser capaces de aproveitar as enerxías renovables para evitar que sigamos contaminando o planeta como se leva facendo moitas décadas e ao mesmo tempo conseguir aforros económicos para os consumidores da enerxía eléctrica, pois eu creo que é un obxectivo fundamental para seguir avanzando nese camiño de cara aos anos que veñen. Entón, que a Diputación tuvera a iniciativa de facer estas xornadas, pois que eu creo moito de agradecer. Gracias, presidente, gracias, diputado provincial, porque eu creo que é unha maneira de apoiar aos concellos, por un lado, que a veces nos queremos meter tamén, ou debemos meternos nesta tarefa de xerar enerxía de forma limpia, pero tamén de aquel apoio a todas as comunidades que se animen a meterse a fondo na produción de enerxía desta maneira. Entón, eu creo que este apoio técnico, este apoio este asesoramento é fundamental e non queda máis que agradecer que escolleran o viveiro de Barro este espacio para facelo e ao mesmo tempo que sirva para enseñarnos moitos trucos e moitas maneiras de poder levar todo isto a cabo. Nada máis e que sea moi productiva, que estou seguro que así será a xornada de hoxe. Moitas grazas, alcalde, e moitas grazas tamén por recibirnos aquí en Barro. Imos a continuación a escoitar ao presidente da Diputación de Pontevedra, don Luís López Diéguez. Alcalde anfitrión de Barro, Xosé Manuel Fernández, diputado de Acción Comunitaria, Javier Tourís, compañeiro tamén diputado Ricardo Martínez, presidente da Mancomunidade, alcaldes, concelleiros, concelleiras que vexo aquí, aos técnicos da Oficina de Transformación Comunitaria, resto de traballadores desta casa, da Diputación de Pontevedra, en especial tamén aos que están aquí no viveiro, veciños e veciñas, moi bo día a todas e a todos, moitísimas grazas pola vosa asistencia. E fai precisamente unha semana estábamos aquí, neste mesmo espazo,
entregando a 8 emprendedores 8 espazos, porque aquí temos oficinas e naves que poñemos a disposición dos emprendedores da provincia, e hoxe é un congreso de comunidades enerxéticas o que nos trae a este viveiro da Diputación que temos aquí en Meis. E claro, son 2 actos que dan conta, e moi ben, de que este viveiro de empresas da Diputación en Barro é un motor de emprendemento, de crecemento, de sustentabilidade, que administracións como a Diputación apostamos por un modelo de enerxía máis sustentable e logo que a colaboración entre o sector público e privado é o camiño máis próximo para potenciar o que é a nosa economía, para construir un tecido empresarial competitivo e tamén para garantir o benestar da nosa veciñanza. E a sustentabilidade é o criterio que rexe todas as iniciativas que levamos a cabo desde a Diputación. Perseguimos un turismo, unha cultura e un deporte sustentable, por iso o que facemos é descentralizalo e leválo aos 61 concellos da provincia todos os días do ano. Queremos unhas infraestructuras sustentables, por iso de 7 millóns de euros pasamos a 24 millóns no que se refire a actuacións en estradas provinciais e, por suposto, traballamos para que os nosos concellos e as provincias sexan sustentables. De aí que, por primeira vez na historia, o criterio reto demográfico, esos concellos que son reto demográfico, teñan unha discriminación positiva en canto ao reparto de fondos que facemos desde a Diputación. E como non podía ser de outra maneira, a produción e o consumo de enerxía tamén forman parte da nosa aposta pola transversalidade. De aí que creamos unha oficina de transformación comunitaria enmarcada no programa Máis Renovables e unha aposta que nestos menos de 2 anos que está en funcionamento quedou claro que é un grandísimo acerto. A Oficina de Transformación Comunitaria Máis Renovables, isto é un proxecto ambicioso, estratégico e transformador, que conta cun orzamento de 750.000 euros, dos cales medio millón de euros o conseguimos de fondos europeos. E o obxectivo, eu creo que xa o sabedes a gran maioría que estades aquí, que non é outro que crear comunidades enerxéticas nos concellos de menos de 50.000 habitantes e principalmente nos de reto demográfico. E desde a súa posta en marcha en febreiro do ano 24, foron numerosos os obxectivos que acadamos. Esos obxectivos que van acompañados dunhos logros, só por citarvos algúns datos. Realizamos 57 reunións informativas en 57 concellos. Asesoramos e acompañamos a 14 entidades interesadas na constitución dunha comunidade enerxética. Contamos cunha comunidade enerxética, estamos a piques de que sexan 6 as que se constitúan. Realizamos un total de 40 estudos, 37 en concellos e 3 en grupos promotores, que son as comunidades de Montes de Anceo en Espereira e a residencia da terceira idade de San Pedro en Crecente. E son datos estes que demostran o rotundo éxito desta iniciativa, da posta en marcha do Departamento de Acción Comunitaria levado por un gran diputado provincial, o gran valedor do tecido asociativo, pero, en definitiva, tamén desta aposta que estamos a fazer polas comunidades enerxéticas como é don Javier Tourís. E, por suposto, contando co extraordinario equipo, traballadores da Diputación, que fomos quenes de constituir. En este sentido, non é doado desde o momento en que se empezou de cero. E con estas cifras, con estes datos, o máis sinxelo ou o máis cómodo podía ser agardar, cruzarnos de brazos e esperar que foran vindo os resultados en base a este traballo previo que foi moi ben feito. Pero non vai no noso ADN, en esta casa tampouco é esa a filosofía, e seguimos traballando para chegar a todos os recunchos da provincia para trasladar e intentar que se asumen o maior número posible de persoas e de proxectos a este novo modelo de enerxía limpa e sustentable. Así que podemos adiantar que nas vindeiras semanas vamos a realizar as seguintes actividades.
18 novas charlas en concellos, 2 novas charlas con grupos promotores, 23 estudos de potencial enerxético para aprobar en concellos, 14 novos asesoramentos, 14 novos casos de seguimento e acompañamento e 8 novas accións formativas en outros tantos concellos. Queridos amigos e amigas, vou rematando. Non sen antes, pois, puntualizar que o compromiso por un axeitado consumo e produción de recursos non se limita únicamente por parte da Diputación á creación de comunidades enerxéticas. Ao abeiro do programa Máis Renovables imos investir 4,2 millóns de euros en 38 concellos da provincia para a instalación de placas fotovoltaicas. Un proxecto do que conseguimos 2,4 millóns de euros de fondos europeos. E, ademais, tamén levamos investidos xa 3,4 millóns de euros na cooperación cos concellos en materia enerxética, como son máis de 2,7 millóns de euros na renovación do alumeado público en 18 concellos da provincia, instalacións fotovoltaicas por valor de 160.000 euros en 5 concellos, instalacións xeotérmicas en 2 concellos da provincia por valor de 410.000 euros e máis de 120.000 euros en proxectos, instalacións de aerotermia sustentable nos concellos de As Neves e a Catoira. En suma, un impulso investidor liderado por a Diputación de preto de 8,5 millóns de euros en materia enerxética en case 2 anos. E a produción e consumo sustentable dos recursos é unha cuestión vital para que esta extraordinaria provincia siga a ser o que é. Así que, pola miña parte, non me queda máis que darvos as grazas, insisto, por asistir a este congreso, darlle as grazas a todos os que fan posible que hoxe seguramente poidamos ampliar e moitísimo todo o coñecemento en base a esa posta en común de vivencias e experiencias e que nos vai permitir seguramente que no próximo encontro que teñamos xa esos obxectivos se eleven aínda máis, o grado de coñecemento e de implicación sexa maior e por parte da Diputación reiterar o compromiso, como non podía ser de outro xeito, ca sustentabilidade en todos os ámbitos da sociedade. Máis nada, moitas grazas, bo día. Moitas grazas, presidente, e moitas grazas tamén por abrir as portas ás comunidades enerxéticas, as portas da Diputación ás comunidades enerxéticas. Imos a entrar en materia, chega agora o momento de afondar nas ferramentas e nos recursos concretos que están facendo desta visión das comunidades enerxéticas unha realidade. Para guiarnos neste camiño, contamos cunha iniciativa clave deseñada para apoiar este proceso. Ten a palabra a continuación o responsable da Oficina de Transformación Comunitaria da Deputación de Pontevedra, don José Antonio Piñeiro Seneiro, que nos fará unha presentación da mesma como elemento catalizador do cambio na provincia. Bueno, aquí, ¿no? Más o menos. Ben, bo día a todos. Primeiro de todo, dar as gracias ao presidente, aos diputados, aos alcaldes e aos concelleiros e a todos vos por vir. E o meu labor agora é presentarvos un pouquinho, que seguro que xa coñecedes, presentarvos cales son os servicios en detalle que anunciaba o presidente e que vexades un pouco que o que fomos facendo nestes aínda non 2 anos de traxectoria. Vou ser moi breve, co cal, canto antes empece, antes rematarei. Entón, nada, máis ou menos, algún de vos xa estaba aquí, e o ano pasado, máis ou menos sobre maio do 24, facíamos o anuncio e presentábamos a oficina, unha oficina que é un conxunto de servizos que poñemos a disposición da cidadanía, dos concellos e das empresas para o impulso das comunidades enerxéticas. A oficina físicamente, a sede, a temos aquí a 20 pasos e que é onde se van a celebrar tamén os obradoiros no día de hoxe. Oficina, espacio físico, espacio virtual, tamén os servizos os prestamos a través de internet, a través dunha web que temos e dos correos que vos anunciarei despois. A oficina dotada de recursos, tanto de medios técnicos como humanos, para realizar toda esta labor que é o que vos vou a presentar.
Que facemos? Sobre todo, traballar no concepto de comunidade enerxética, facer unha difusión sobre este concepto e sobre os aspectos que están relacionados coa materia das comunidades enerxéticas e facer tamén un asesoramento e acompañamento a aqueles grupos promotores que, como decía o presidente, estamos a traballar xa con grupos promotores, cerca de un pouquinho máis dunha dúcia deles, e nos seguintes meses tamén nos acercaremos a novos grupos promotores e lle prestaremos todos os servicios necesarios para que esos proxectos frutifiquen e se consoliden en comunidades enerxéticas e estean en funcionamento. O ámbito é o xa coñecido. Por bases da convocatoria actuamos nos concellos de menos de 50.000 habitantes, que son os 50.000, e a población que reside nesos concellos é un pouquiño máis de 550.000 habitantes. Para esos e para os que a Deputación de Pontevedra pon en marcha os servicios da Oficina de Transformación Comunitaria. O obxectivo era o que xa dixen, impulsar a creación de comunidades enerxéticas a través de accións de 3 bloques: difusión, asesoramento e acompañamento. Tamén promocionar o autoabastecemento, que é intrínseco ao funcionamento das comunidades enerxéticas, producir para autoconsumir e que esta xeración sea con renovables, a ser posible. Impulsar tamén unha nova cultura de empoderamento en relación ao sector enerxético, onde o noso modelo, o modelo das comunidades enerxéticas, se apoia na distribución, descentralización, que sea tamén un reparto xusto e equilibrado, equitativo desa enerxía. Ademais de promocionar os sistemas de acumulación distribuída tamén alrededor destas comunidades enerxéticas. Más ou menos son os obxectivos. Os servicios que temos, porque son interesantes para a xente que queira constituir unha comunidade enerxética, ou porque son interesantes, que beneficios tiran podes tirar vos ou as comunidades enerxéticas do que facemos desde a oficina. Basicamente, axudamos a identificar a mellor forma xurídica das que hai, das que existen. Hai un abanico que iremos tocando ao largo do Congreso de hoxe. Hai unha serie de formas xurídicas e hai que adaptala ao modelo que temos de comunidade enerxética para que eso funcione ben. E aí somos fortes. Nese punto somos moi fortes desde a Oficina de Transformación Comunitaria. Acompañamos na redacción de estatutos, normas de participación, que son as normas de xogo que nos temos que dar dentro dunha comunidade enerxética, localizamos os proxectos, identificamos cales son as cubertas, determinamos cales son as cubertas idóneas en función da súa disposición, orientación hacia o sol, dimensionamos, facemos unha dimensión de cal pode ser a magnitude en termos de kilovatios instalados, en termos tamén económicos desa instalación e como pode ser o reparto de enerxía e todo o que conleva a posta en funcionamento da comunidade enerxética. E, como vedes aí, as necesidades de financiamento, analizámolas tamén e orientamos, sempre que haxa posibilidade de axudas públicas, orientamos aos promotores e ás comunidades enerxéticas hacia eses recursos que existen. Facemos un seguimento na redacción aí un pouquiño menos, pero tamén nos están pedindo asesoramento á hora de as comunidades enerxéticas dar pasos para materializar, que fagamos unha especie de revisión das ofertas que fan ou das propostas que fan. En definitiva, vedes que o que temos aquí é unha serie de servicios para un proxecto chave en man. Chegamos cunha idea á oficina, prestamos vos servicios, vai por etapas, e a fase final é que vos teñades a instalación funcionando e que vos poidades beneficiar cada un dos participantes na comunidade enerxética desa enerxía, dese aforro e dese novo sistema de consumo de enerxía. As actividades de difusión. As actividades de difusión dentro destes servicios o que pretendemos é facer a dinamización e promoción e dar a conocer as comunidades enerxéticas. Aquí temos varios exemplos. O primeiro que fixemos foi unha reunións por todos os concellos, dos 59 chegamos creo que a 57, e aí temos algún exemplo. Estivemos de norte a sur, deste a oeste, percorrendo a provincia, sentándonos cos alcaldes, alcaldes e alcaldesas, explicándolle cal eran os seus servicios e pedindo que nos puxesen en contacto cos grupos promotores para poder seguir transmitindo a mensaxe e poder asentar todas estas actividades. Ademais deso, unha vez que detectamos grupos de persoas, nos fomos hasta ali, nos sentamos con eles e explicamos en que eran os servicios e desas reunións veciñais, que tedes aí algunha mostra, algunha imaxe, desas reunións veciñais, o que saiu foi eses grupos, esas iniciativas que a día de hoxe están funcionando e estamos acompañando. Vedes que en algún caso con bastante éxito de público
E iso pois, tamén nos dou alento durante todo este tempo pois, para ver que estamos no camiño certo, no camiño correcto e seguir empuxando e tirando. Vale? Moitas destas reunións, ou a maior parte destas reunións coa veciñanza, que fixemos preto máis de 22 ou de 25, estas son en horario de tarde. Vale, nós temos o noso horario habitual e en horario de tarde temos que desplazarnos ás localidades e facer compaginable o que estamos ofrecendo cos horarios das persoas. Vale? Estas empezaban ás 8:30 e moitas veces, pois, ás 10 da noite ainda estábamos nas localidades e íbamos vindo de volta. Vale? Ademais, dentro desta campaña de actividades de difusión, actividades como a de hoxe, a que fixemos o ano pasado, que tes aí unha xornada, e o congreso no que estades a participar xa. Vale, congreso que se divide en sesión plenaria, que facemos neste espacio, e despois hai uns talleres, uns obradoiros, que os facemos na sala contigua. Vale? Aí, ao anotarvos, fostes dicindo que estabas interesados ou quenes non, e vai haber un momento que vamos a dividir o aforo para esta actividade. Vale, asesoramento e acompañamento. Asesoramento en todo o que necesitedes. Vale? En resumen, en todo o que necesitedes. De asesoramento técnico, asesoramento económico, asesoramento xurídico, vale? A aqueles grupos e tamén ese asesoramento de que hai un grupo de persoas que quere lanzar unha comunidade enerxética nun territorio e se ven solos. Como conecto cos meus veciños? Que mensaxe transmito? Como os animo a facer o grupo máis grande e que sea un grupo suficiente para poder participar? Aí tamén actuamos, que é o que nos chamamos asesoramento. E tamén hai asesoramento de consultoría técnica, o que vos decía, administrativa, económica, social, xurídica, para darlle forma, para montar esa actividade. Estes grupos, tanto eses grupos tratores como esos grupos xa máis avanzados que están en disposición de avanzar nas comunidades enerxéticas, eran os datos que expoñía o presidente. Vale? De todas as reunións hai un primer grupo de 14 que están distribuídos por todo o territorio, que estamos a traballar con eles, e avanzados dese grupo de 14 van 6, vale? Nos que xa estamos a traballar, xa están escriturando as súas entidades xurídicas, que é o vehículo necesario, e vamos a seguir acompañándoos ao largo do tempo. Vale? E queda esa outra siguiente remesa, que tamén apuntaba o presidente, que ese outro grupo promotores, a maior dos 14 que xa comentamos, que tamén estamos a traballar con eles e que nos próximos meses irán avanzando os proxectos na velocidade na que as persoas queiran. Vale? Aí tedes algunha reunión, en concreto creo que son de Moaña Solar, Anceu, Torrón e algunha máis que anda por aí. Vale? Eso é o que estivemos facendo durante este tempo. Todo este cambio que queremos lanzar non é posible se non nos capacitamos, se non nos formamos. E para eso temos tamén un abanico de actividades de formación que estivemos desplegando e que vamos a seguir desplegando durante todo este tempo. Vale? Formación para o personal propio da OTC, moitas das persoas que participaron necesitaban un avance nas últimas novedades en termos de comunidades enerxéticas e tamén prestamos esa formación a xestores de comunidades enerxéticas e a técnicos dos concellos. Vale? De todas as actividades vos traio unha mostra, a que vedes daqui foi en Expo Sanés. Participaron sobre todo secretarios e interventores municipais, un técnico municipal da área de medio ambiente, tamén concelleiros, e aí o que se falou con eles, o que se tratou deles, é de ver cale pode ser a implicación dunha entidade local e cales son as limitacións ou cales son as barreiras e como tirar para adiante para que os concellos se impliquen e poida ser de xeito máis favorable. E a outra é na Guarda, que tamén fixemos. E durante este ano temos planificada algunha actividade máis de formación e vos iremos dando conta, porque se é do vosso interés, tamén para que vayades participando. Comunicación, todo o que está alrededor do proxecto para dar a coñecer. Vale, en definitiva, é eso. Temos 40 estudios feitos do potencial enerxético de determinadas instalacións que nos fostes indicando os concellos, e nesa parte final desos estudios ten unha proposta de aproveitamento desa enerxía que se xeraría dentro desas instalacións a través dunha comunidade enerxética e os pasos tamén para dar esas comunidades enerxéticas. Entón, tamén estamos preparando, e iso o envolvamos de todas estas actividades tamén de comunicación. Aí vedes tamén a entrega de algún dos estudios e tanto aos concellos como a unha comunidade enerxética, e no próximos pasos a dar, como apuntaba o presidente, será facer extensivo a entrega de todos os traballos que temos lanzados, que temos feitos, que están por encima da trintena. Vale.
Que máis? Bueno, todo isto se fai, claro, con un equipo e co horario. Equipo, o que tedes aí, vale. Xente da Deputación, contamos co apoio dunha empresa externa que se chama Sertogal, que nos facilitou, ganou o concurso e nos facilita tamén os medios técnicos para lanzar isto. Vedes, perfiles especializados, moita enxeñería industrial, asesores enerxéticos, cuberta a rama xurídica e tamén un especialista en marketing que anda por aí para dar o tema do aspecto xurídico. Vale. Este equipo tamén se desplaza, desde aí unha furgoneta que está fora aparcada. Temos unha disponibilidade para acercarnos a calquer punto da provincia, vale? E facer as sesións en presencial cos veciños ou con quen poida necesitar un asesoramento en tempo real. Horarios estamos de 8 a 3 e moitas tardes, vale? De 8 a 3 aquí físicamente e moitas tardes que nos acercamos, falamos ca veciñanza ou con aqueles grupos que nos convoquen e que estén interesados nesta materia, alá nos vamos, vense a ca furgoneta con distintos medios, pero ali aparecemos seguro, vale? Canales de comunicación, a oficina que está aquí, aberta, de 8 a 3, disponibilidade absoluta, vide, asistide, mandade xente, vale, nos os atendemos a todos. Temos unha web que aí, a través desa web, tamén nos podes contactar e localizar, teléfono e correo electrónico, vale? Pola miña parte, como introdución e a espera de que despois poidades ou queirades lanzar algún tipo de pregunta, a miña exposición terminaría aquí. Moitas gracias. Moitas grazas, don Antonio Piñeiro Sineiro, por darnos estas claves que para comenzar, para introducirnos no eido das comunidades enerxéticas, a verdade que son moi importantes. Bueno, continuamos. Pontevedra, coa súa rica costa, as súas rías e o seu vibrante tecido industrial e rural, é un claro exemplo do potencial que temos para poñer en marcha estas comunidades enerxéticas e para a nosa transición enerxética. Neste contexto, imos presentar agora un traballo exhaustivo e pioneiro que asina a nosa seguinte invitada, o estudo sobre o aproveitamento de enerxías renovables na provincia de Pontevedra. Este estudo non é só un conxunto de datos, senón unha folla de ruta que mostra de que maneira podemos utilizar de forma intelixente e sostible os recursos que xa temos alrededor de nós. A través del descubriremos o verdadeiro potencial dos recursos na nosa provincia, identificando non só as oportunidades, senón tamén o camiño que temos que seguir para convertir ese potencial nunha realidade. Para guiarnos nesta análise, como dicía, contamos coa participación de dona Sonia Ramos Galdo, enxeñeira industrial pola Universidade de Vigo, con máster en enerxías renovables e doutorada no Instituto de Enerxía Solar da UPM. Aporta máis de 20 anos de experiencia en enerxía solar fotovoltaica, autoconsumo, transición sostible, descarbonización, planificación, eficiencia enerxética, ademais de ser docente en programas de posgrau. Participou en proxectos dos sectores residencial, terciario e industrial, colaborando con institucións públicas e privadas, universidades e organismos internacionais de desenvolvemento. Recentemente foi galardonada co Premio Alumni Uvigo 2025 na categoría de Impacto Social e na actualidade é asesora técnica en comunidades enerxéticas na Oficina de Transformación Comunitaria da Deputación de Pontevedra. Escoitamos agora a Sonia Ramos Galdo. Bueno, antes de nada, graciñas a todas e a todas por asistir hoxe aquí e por mostrar interés nesta temática, pois que para min leva sendo unha pasión e un objetivo profesional, como ben decía a presentadora nos últimos 20 anos, ainda que hai que decir que non son doctorada, son doctoranda, pero bueno, estamos a camiño. E nada, ademais de darvos as gracias, pois tamén quería pedirvos disculpas de antemán, porque me toca asumir o reto de presentar en apenas 30 minutos o traballo, unha parte moi importante do traballo dunha equipa completa durante meses, entonces, bueno, pois vou a ir moi rápido, aínda así, máis do que me gustaría para unha temática tan complexa, aínda así espero que vos quedades coas ideas máis importantes, ser suficientemente clara, e se non, pois estamos aquí, como ben decía José Antonio, na oficina para aclarar todo o que seña necesario. Así que nada, así máis,
Vou vos explicar cal é a estructura da presentación, vou empezar facendo unha introdución sobre o contexto no que se desenrola este estudo, os obxectivos e o seu contido, para despois a pasar a analizar brevemente a caracterización enerxética da provincia e logo xa entrar no grosso do estudio, que é o análisis dos recursos, dos distintos recursos renovables e tecnoloxías de aproveitamento que temos a nivel do noso territorio. Para iso, para cada unha delas, faremos un análisis DAFO, unhas pinceladas da metodoloxía que empregamos para avaliar o potencial renovable e os resultados, as conclusións dese análise. E, por último, unhas conclusións finais. Entonces, como xa tamén estuveron introducindo antes que min, a presentadora, estamos ante un contexto dunha emerxencia climática que ven, polo tanto, facendo que as nosas administracións veñan establecendo obxectivos de reducción de gases de efectos invernadeiro nos últimos anos, desde os obxectivos do Plan Nacional Integrado de Enerxía e Clima dun 32% de reducción para 2030 aos que ten a Lei Climática da Lei do Clima de Galiza, que son máis ambiciosos, dun 57%, cabe destacar os obxectivos a nivel municipal, xa que gran parte dos municipios da provincia se adheriron ao Pacto das Alcaldías, polo cual se comprometen a reducción das emisións nun 40%. Entón, dentro deste contexto, e tendo en consideración que a forma na que consumimos generamos enerxía xenera 2/3 dos gases de efecto invernadero, a transición enerxética é clave para poder alcanzar estes obxectivos. Esta transición enerxética supón pasar dun modelo descentralizado do que vimos, que se basa principalmente en consumir combustibles fósiles, gas e petróleo, que están concentrados en puntos específicos do planeta, a pasar a consumir recursos que están distribuídos, que os temos en todos os territorios. Polo tanto, é un cambio de modelo, non só de tecnoloxía, sino de modelo. Polo tanto, nese cambio de modelo, cobra máis sentido que nunca este papel das comunidades enerxéticas locais, que quere decir que a toma de decisións baixa ao nivel local. Entón, somos as persoas que estamos no territorio as que temos máis capacidade para decidir que tecnoloxías utilizamos e que impactos sociais, económicos e ambientais estamos dispostos a asumir. Entón, dentro deste contexto, vemos que a transición enerxética non empeza hoxe, leva unhas décadas con nós, empezou sobre todo na década dos 90 co desarrollo eólico, que sobre todo se expandiu nos principios dos 2000, e aí se foi incorporando a solar fotovoltaica, e vemos que hai tecnoloxías que van avanzando, que hai sectores de tecnoloxías que van avanzando a un ritmo máis rápido que outros, fundamentalmente polas existencias de recursos en cada territorio e pola madurez das propias tecnoloxías. Entón, este é un pouco o que vamos a entrar a analizar agora. Entón, dentro deste contexto, o obxectivo de estudo é axudar a facilitar esa toma de decisións ás comunidades enerxéticas e aos seus grupos promotores, en base aos datos e a evidencia científica. Entón, para iso, os obxectivos específicos que nos marcamos, e, polo tanto, que a partir dos cais a metodoloxía de traballo é, en primer lugar, facer un análisis cualitativo das fortalezas e debilidades intrínsecas de cada tecnoloxía, pero tamén das amenazas e oportunidades que o contexto lle brinda a esa tecnoloxía. A continuación, analizar a disponibilidade, a variabilidade e a predictibilidade do recurso no noso territorio e aqueles factores que condicionan o seu aproveitamento. E, por último, identificar cales son as zonas ou cales son as comarcas, os municipios que teñen máis ventaxas ou que son máis adecuadas para implementar cada tipoloxía de recurso ou de tecnoloxía. E estimar cuantitativamente cual é a cantidade de enerxía que podemos obter dese recurso, vale? Obviamente, facendo unha serie de hipótesis e simplificacións, porque é un estudo un pouco a nivel alto, non de detalle. Vale, entón vamos a empezar, cando temos un problema e queremos partir dun sitio para chegar a outro, temos que saber un pouco de onde partimos. Entón, onde partimos a nivel provincial, non? Perdón, me salteo do contido. Vale, todo isto que vos estou explicando o plasmamos en unha serie de documentos que xa falaba tamén antes José Antonio, que é, por un lado, o informe provincial cos seus anexos, que é un documento de unhas 270 páxinas, onde plasmamos toda tanto a metodoloxía de traballo como as conclusións, e, por outro lado, en apéndices municipais, que o que veñen é a traer esa información máis desglosada a nivel de cada un dos municipios e cada un dos territorios. Pois para cada grupo promotor poida irse o seu documento municipal e decir,
dicir, vale, por onde arranco no meu municipio ou que recursos teño, de que me poido beneficiar, non? Entón, vale, esta caracterización enerxética da que se vos vou falar agora a nivel provincial, en cada un dos apéndices municipais está elaborada a nivel municipio, non? Cos datos que tenemos. E aí entra un dos primeiros problemas, non? Que o primeiro problema que nos encontramos é que non temos datos desglosados de consumo enerxético global a nivel provincial. O que sí que encontramos son datos de consumo de electricidade exclusivamente, dun dos usos, a electricidade. E aí vemos que consumimos a nivel provincial en torno a 3.000 gigavatios hora, vale? En 2024. Pero non temos datos de outros usos, non? De enerxía térmica ou a de enerxía usada para o transporte. E o que sí que tamén temos é datos a través do Instituto Galego de Estadística, dos datos de do porcentaxe de enerxía eléctrica que consumimos na provincia, que é renovable, pois, bueno, que tecnoloxías entran, non? E vemos que a maior parte da tecnoloxía que entra é eólica, seguida un pouco de coxeneración, ainda que nos explican a partir de que recurso, e vale, e despois é hidráulica que falta se comeu o peso, vale? Vale, entón, como non temos datos a nivel provincial, o que vamos a facer é subir un pouco o foco e basarnos nos datos a nivel de comunidade autónoma, que gracias ao traballo do INEGA, que logo tamén estarán aquí, pois temos datos de como é as características do consumo e da produción de enerxía na nosa comunidade autónoma, que nos sirve para extrapolar e, bueno, pois asumir que a da provincia é similar, non? Entón, aí vemos como, por exemplo, en cuanto a sectores, o sector que máis consume, os sectores máis demandantes son a industria máis o transporte, a continuación o doméstico e os servicios. E a niveles de uso, vemos que a principal uso de enerxía é para transporte, seguido de calor e, por última, de electricidade. En cuanto a, sin embargo, víamos antes como donde estamos avanzando máis rápido é na generación de electricidade, e non tanto para outros usos, vale? Iso debe ser, como decía, para a madurez tecnolóxica, non? En cuanto ao orixe desos recursos, distinguimos entre enerxía primaria e secundaria e final. A enerxía primaria, digamos que é o recurso bruto antes de ser transformado, e a final é, unha vez que xa os transformamos, o transportamos ao sitio de uso, e xa chegarnos a casa, enchufamos, e esa sería a enerxía final que consumimos. Vemos que o 79% da enerxía primaria en Galicia é fósil importada, sobre todo porque importamos moito petróleo e moito gas para transporte e para a industria. Vemos que, sin embargo, na enerxía final é o 43% xa renovable. Iso ven, bueno, porque temos un gran peso da hidráulica, da eólica e da biomasa no sector eléctrico, vale? Entón, vemos como, efectivamente, non? Vamos como a distintas velocidades en función do uso de enerxía. Cales son un pouco os camiños para reducir a dependencia de combustibles fósiles importados e contaminantes? Algúnas claves poden ser, en primer lugar, unha maior electrificación da demanda, porque vemos que son as tecnoloxías que están máis maduras e onde somos capaces de ir máis rápido, e logo, actuacións específicas en cada un dos sectores, xa que non é o mismo generar calor a nivel doméstico que, por exemplo, que a nivel industrial, e, por último, ou en terceira clave, aumentar a capacidade de xeneración renovable con todos os recursos que teñamos a nosa disposición. E isto é o que vamos a intentar, bueno, abrir un pouco o foco de cuáles son as posibilidades que temos, non? Vale. Entonces, como vos decía, para cada un deles facemos un pouco a mesma dinámica. Análisis de DAFO, metodoloxía moi por enriba e conclusións do potencial, vale? Entón, bueno, a solar fotovoltaica xa conocemos todos, nos permite aproveitar a radiación solar a través do efecto fotovoltaico convertida directamente en electricidade, vale? Cales son as debilidades desta tecnoloxía? Por un lado, a intermitencia do recurso, o sea, que depende de se temos sol ou non temos sol nese momento, un uso do espacio, que necesitamos, bueno, colocar os paneles fotovoltaicos en algún lugar, e o impacto visual cando os colocamos sobre chan, vale? En cuanto ás amenazas, bueno, unhas potenciais restriccións legais cada vez maiores, sobre todo as instalacións en chan, por este impacto visual, e unha dependencia tecnolóxica do exterior, vale? En cuanto ás fortalezas, madurez tecnolóxica, é unha tecnoloxía que ven demostrando xa a súa madurez nas últimas décadas, a flexibilidade na instalación, xa que podemos facer instalacións desde moi pouquiños kilovatios a grandes megavatios, e un baixo coste, unha das tecnoloxías máis competitivas en canto a prezo. Para facer a comparativa de prezo, xa que non estamos facendo un análisis específico dunha instalación, basámonos nun indicador que, con as súas siglas en inglés, Leverage Cost of Energy, que é como o costo nivelado de enerxía, que o que ven a medir son
a suma de todos os costes, costos de inversión, operación e mantenimiento durante toda a vida útil dunha instalación dividido pola cantidad de enerxía que produce. Entón, temos un coste por kilovatio hora producido, vale? Eso, bueno, temos fontes bibliográficas a nivel internacional que nos dan un pouco as medias dese dato, é o que vamos a utilizar nesta comparativa máis a nivel macro, non? Máis oportunidades, o alto recurso que temos na nosa provincia e as sinerxías con outras tecnoloxías, como pode ser co vehículo eléctrico ou co almacenamento, así como sinerxías con outros usos, como, por exemplo, pode ser a agrovoltaica, que é utilizar un espazo non só para producir enerxía fotovoltaica, sino para tamén producir para unha produción agrícola, de maneira que estes dous usos se compatibilicen, sempre dándolle máis peso ou máis importancia á produción agrícola, non? Favorecendo a ela. E logo, outras oportunidades, por exemplo, a mellora da eficiencia, que continuamos a ter innovación e desenvolvemento de maneira que os paneis fotovoltaicos siguen mellorando a súa eficiencia. As últimas novedades con perovskita xa nos están poñendo no 33% de eficiencia de módulos e nos van a permitir nun futuro non moi leixano producir a baixo coste módulos flexibles e usar outras superficies para a xeneración e a creación de emprego, vale? Entón, con este análisis de DAFO, a partir de aquí, facemos a metodoloxía que empregamos para facer o análisis do potencial foi estimar a superficie disponible a partir de mapas de información xeorreferenciada, de mapas GIS, e estimar a produción específica en cada municipio en base a unha ferramenta online que é o PBGIS do Joint Research Center, sempre para unha extracción tipo, cunhas pérdidas dun 14%, unha inclinación e orientación óptimas, na parte de arriba, como decía, consideramos, a partir destes mapas, sacamos qual é a súa superficie de cubertas orientadas ao sur e añadimos un pérdida adicional, consideramos só o 50% destas, considerando que outro 50% pode ser estar sombreadas ou non estar correctamente orientadas, e añadimos unhas pérdidas adicionais dun 10% por inclinación ou por orientación. Entón, con esta metodoloxía, podemos sacar, por un lado, a produción específica, que vemos que é moi boa en toda a provincia, por encima dos 1.300 kWh por kilovatio e pico. E vemos como destacan as comarcas costeiras, e canto máis ao sur, pois máis produción, non? Entón, bueno, destaca a costa frente ao interior e o sur un pouco lixeiramente frente ao norte da provincia, vale? E isto sería un análisis a nivel máis municipal, non? Outro era por comarcas, e aquí vemos por municipio, isto falamos da produción específica, unha produción tipo. Logo, o que fixemos foi, isto sí que o nivel de detalle da parte fotovoltaico levamos máis nos apéndices municipais, pero aquí presentamos a suma, non? A sumatorio do total. É dicir, temos unha superficie considerada para instalación fotovoltaica de 23 millóns de metros cuadrados, que nos permitiría unha potencia instalable na totalidade da provincia de 4.700 megavatios pico, e isto permitiríanos generar 5.700 kilovatios hora ao ano, que ven a ser o 180% da demanda eléctrica da provincia. É dicir, con un único recurso, vemos que podemos cubrir máis, casi o doble da demanda eléctrica. Eso sí, solo de electricidade, vale? Ben, eólica. Bueno, a eólica tamén é unha gran coñecida para todos nós, a que a nosa comunidade, ten un gran desenrolo eólico desde fai décadas, e a eso sabemos que, utiliza a forza do vento para xenerar electricidade tamén, vale? Tamén electricidade. As súas debilidades son unha elevada inversión inicial, un elevado impacto visual e ambiental, emprazamentos limitados á existencia do recurso e outras tecnoloxías, como a mini eólica, poden ser máis coñecidas pola población en xeral. En cuanto ás ameazas, un crescente rexeitamento social polo seu impacto. En cuanto ás fortalezas, é un máis baixo coste a nivel terrestre, o sea, o levelized cost of energy a nivel terrestre é o máis baixo de todas as tecnoloxías, a marina sube un pouco máis, e temos un elevado recurso na nosa provincia e a xeración de emprego tamén. En cuanto a fortalezas, en cuanto a oportunidades, a mini eólica pode ser unha tecnoloxía complementaria, un alto potencial da nosa comunidade, da nosa provincia para a eólica mariña e a posibilidade de repotenciación, vale? Entón, aquí que fixemos? Seleccionamos zonas de estudio, excluindo, obviamente, todas as parques naturais, reservas naturais e zonas protegidas de aves, e considerando aquelas que incluídas no plan eólico de galego que están libres de proxectos eólicos xa executados ou en execución ou autorizados.
Seleccionamos dous aeroxeradores deste tipo, un para mini eólico de 100 kW e un para gran eólica de 4.200 kW, e estimamos o recurso eólico ao nivel do buxe, cruzando as curvas de velocidade de vento coa do potencia do aeroxerador, aplicando unhas pérdidas, sacamos o potencial renovable. Neste caso, vemos que, aínda que os mellores lugares xa están ocupados, siguen existindo algunhas zonas con alto potencial, especialmente nas comarcas arriba de Caldas ou abaixo do Baixo Miño, tamén no Salnés, pero vemos que as zonas xa son máis concretiñas. Neste caso, o que fixemos foi calcular ou estimar a potencia que pode generar un aerogenerador, por aerogenerador. E aí vemos, por exemplo, en Fontefecha, arriba na zona de Caldas, podemos ter 20 gigavatios hora solo con un generador. Vale. Biomasa e biogás. Este igual é un recurso que aínda non é tan coñecido ou tan usado. A biomasa é materia orgánica, originada en procesos biolóxicos, que, para que seña considerado un recurso renovable ten que estar xestionada de maneira sostenible. Entón, partimos desta premisa, de que só se debería considerar para ese recurso aquela que está xestionada en unhas condicións, sin desforestar, sin un uso masivo de fertilizantes, unha serie de condicionantes. E o biogás é o gas xerado a partir da descomposición anaeróbica da biomasa. Cales son os recursos máis comuns na provincia? Inclúen madeira, arbustos e restos de poda para a biomasa, ou tamén subprodutos agrícolas que se poden usar tanto como para a biomasa como para biogás, e logo, sobre todo para o biogás, o esterco e os purins das explotacións gandeiras, residuos da industria madeireira para a biomasa e da industria agroalimentaria e a quinta fracción da recollida selectiva do lixo para o biogás. Quales son as debilidades desta tecnoloxía? Un impacto ambiental relativo, que producen olores, ruidos e algunhas emisións, residuos finitos e limitados, se considera renovable sempre que a sostenamos sosteniblemente e facilitemos ese ciclo de renovación. Logo, temos un coste por kilovatio hora máis elevado, necesitamos sistemas de control, operación e mantenimento máis complexos para garantizar a súa sustentabilidade. As ameazas, a competencia do recurso con outra industria, como pode ser a madeireira, e as fortalezas, que reduce a despoblación rural, xa que son eminentemente proxectos que só se poden desenvolver no rural, crea emprego local, reduce residuos e a versatilidade do uso, é dicir, nos permite non só xenerar electricidade, sino tamén calor e frío. As oportunidades, o coste por kilovatio hora a nivel térmico é competitivo con outros recursos, a prevención nos axuda tamén a prevención de incendios forestales e o que estamos aproveitando, son arbustos ou estamos aproveitando para facer unha mellor xestión do monte e, está alineada con normativas ambientais de residuos que afectan aos nosos concellos. Neste caso, a metodoloxía, seleccionar aqueles recursos con maior potencial, é dicir, só estamos cuantificando e considerando no estudo para o caso da biomasa, a madeira forestal e os arbustos, e para o caso do biogás, o esterco de explotacións gandeiras. No caso da estimación da cantidade, para o biogás consideramos só o 25% da produción madeireira en base aos datos do inventario forestal galego, en datos de consulta ao sector, E para o biogás, consideramos as cabezas de gando das explotacións de gandeiros con datos do Instituto Nacional de Estadística. Para estimar o potencial, na biomasa temos en conta a densidade por calorífico superior de cada especie de forestal e para o biogás a produción de esterco por animal e de gas metano por tipo de esterco en base a fontes bibliográficas. Neste caso non consideramos o rendemento tecnolóxico, xa que hai moitas tecnoloxías disponibles, cada unha co seu rendemento e, non o estamos considerando dada a diversidade das mesmas. O resultado do análisis. Temos, por un lado, que a provincia conta cunha gran superficie forestal que podemos extraer en torno a 1,2 millóns de metros cúbicos ao ano de madeira, principalmente eucalipto e coníferas, ainda que tamén algunhas outras frondosas, e destacan principalmente as comarcas do Deza e de Vigo en canto a cantidade bruta e Baixo Miño en canto a cantidade específica por superficie, sobre todo, E, se vemos así, en forma de mapa municipal, vemos claramente as comarcas de arriba do Deza, Tabirós tamén,
e abaixo no Baixo Miño. Vale, en canto aos resultados do biogás, vemos que destaca en cuanto a proporción de gando vacún por comarcas claramente o Deza, tanto Deza e Tabairós son as máis prometedoras por a súa concentración gandeira, e se vemos xa en datos de generación, vemos que o biogás ofrece... me saltei antes, perdón. O aproveitamento da biomasa nos permitiría xererar en torno a 1000 gigavatios ano de enerxía. Adicionalmente, se sumamos os arbustos, podríamos chegar a uns 117, considerando que todo é toxo, que aí fixemos unha serie de simplificacións, vale? Un estudo un pouco amplo, porque tampouco temos datos moi claros. Bueno, entón, o que decía, no caso do biogás, podemos alcanzar no total da provincia 589 gigavatios ao ano, vale? Pasamos á xeotermia. A xeotermia tampouco é unha das grandes coñecidas, quizás xa entramos no ámbito das menos coñecidas. É a enerxía que se almacena no subsuelo en forma de calor, nas rochas, na auga subterránea. En Galicia, en Pontevedra, temos unhas condicións litográficas moi favorables para o seu desenvolvemento, sobre todo a xeotermia de baixa entalpía, que é de menor temperatura, e que podemos aproveitar de intercambiadores de calor e bombas de calor. Debilidades, ten un coste máis elevado, necesitan grandes movimentos de terra, un terreno adecuado para as perforacións. E tamén o descoñecemento, unha amenaza. En cuanto a fortalezas, xeración estable, continua, a versatilidade do uso, xa que non só nos permite xerar electricidade, que tamén podríamos, pero sobre todo nos permite xerar calor, e a oportunidade e a gran potencial de desenvolvemento e xa casos de éxito noutros territorios e noutros países. Vemos, neste caso, non temos un análisis tan exhaustivo, o que fixemos foi basarnos no análisis do IDAE dos anos 2020, que nos mostra como temos unha alta capacidade calorífica bastante uniforme en todo o territorio nos primeiros 500 metros, con 60 vatios por metro, e temos zonas específicas con maior conductividade térmica que nos permiten extraer mellor, de unha maneira máis técnicamente máis viable, económica máis viable, ese calor, que serían as zonas de Cuntis, Estrada, Crecente, Silla e da Cañiza. O potencial xeotérmico estimámoslo tendo en conta a densidade media e a capacidade calorífica da columna de roca, as temperaturas tanto na superficie como a profundidade de estudio, e un factor de recuperación do 30%, que é o que considera o IDAE, e con iso sacamos, un dato un pouco grande, que neste caso non somos tan capaces de desagregar por municipios, pero sí que vemos que a enerxía almacenada no solo é moi elevada, é bastante uniforme, ainda que destacan zonas máis específicas. Pero aquí temos un reto, temos a necesidade de conocer moito mellor as propiedades térmicas do suelo, ainda temos unhas grandes lagunas de coñecemento aí, e temos unha elevada inversión inicial, e necesitamos planificación e un marco regulatorio que fomente a súa implementación. Mini hidráulica, tamén, digamos que unha bastante desconocida, no sentido de que conocemos a gran hidráulica, pero a mini hidráulica nos permite xenerar enerxía aproveitando o caudal dos ríos e dos regatos e canles sen necesidade de grandes infraestructuras, é dicir, aproveitando infraestructuras que xa temos, que están obsoletas, sin ter un grande impacto. As debilidades, unha inversión inicial elevada tamén, e as ameazas, unha tramitación complexa, porque, afecta tamén temas de augas, etc., e un descoñecemento da tecnoloxía por parte da sociedade e das administracións. En canto ás fortalezas, ten moitas. Temos un recurso moi abundante, temos unha xeración estable continua, unha alta eficiencia, un moi baixo coste, sobre todo, que pode mellorar moito se aproveitamos infraestructuras existentes, e unha elevada vida útil. Oportunidades, un apoio institucional crecente, sobre todo a nivel europeo, e a posibilidade de rehabilitar muiños antigos e minicentrais en desuso para este uso. Sin embargo, dado unha ausencia, dado que non dispoñíamos dun inventario provincial de infraestructuras abandonadas, non podíamos considerar este recurso no noso estudio, lamentablemente. Undimotriz, está tamén outra das grandes descoñecidas, neste caso, tamén é a enerxía que podemos aproveitar do momento das olas, e as tecnoloxías de uso son distintas, columnas de auga oscilante, boias generadores, dispositivos flotantes articulados, como pode ser esta que está unha instalación piloto en Gibraltar,
Debilidades, pois unha inversión inicial elevada, limitadas experiencias previas, escasa estandarización da tecnoloxía e unha operación e mantenimento elevada, sobre todo se son instalacións mar adentro. Ameazas. As normativas mariñas, obviamente, son moi exixentes, dados os impactos que poden ter, e hai unhos importantes riscos ambientais de compatibilidade con outros usos que hai que analizar en cualquier caso antes de implementar esta tecnoloxía. Fortalezas, unha xeración constante, unha alta densidade enerxética e oportunidades, un avance tecnolóxico crecente e sinerxías con outras enerxías marinas. Neste caso, tampouco fixemos un estudo específico pola nosa parte, o que fixemos foi recopilar estudios de outras entidades. En particular, encontramos un estudo moi interesante de análisis de potencial, de análisis de tecnoloxía apropiada do Centro de Investigacións Mariñas da Universidade de Vigo. Este estudo o que nos permite ver é que, temos a costa sur de Pontevedra, non o interior das rías, sino a parte máis exterior, ten un alto potencial debido ás correntes atlánticas. Sin embargo, vemos que este estudo presenta o coste nivelado de producir enerxía con distintas tecnoloxías e vemos que o coste ainda está moi por encima das outras tecnoloxías. Entón, digamos que o desenvolvemento a gran escala non se considera todavía económicamente viable a curto plazo, pero que non podemos olvidarnos de que isto pode ser unha solución máis de medio ou largo. Conclusión, e con isto termino. Cada tecnoloxía de aproveitamento renovable presenta ventaxes e desafíos específicos. Como vimos, a fotovoltaica e a eólica terrestre son as máis maduras, económicas e de fácil implementación. A biomasa e a biogás e a mini hidráulica teñen custos máis elevados, pero ofrecen ventaxas adicionais, pois tanto nos permiten xestionar os residuos, no caso de biomasa e biogás principalmente, e a continuidade do suministro. Ademais, requiren un maior control ambiental e administrativo. Por último, a xeotermia e a enerxía ondimotriz vemos que teñen un gran potencial a medio e largo prazo, sin embargo, requiren de innovación, de desenvolvemento tecnolóxico e de apoio institucional para ser viables a gran escala. Resumen de grandes números do potencial renovable, un pouco xa que dixemos, solar fotovoltaica máis de 5.700 gigavatios hora ao ano, a eólica destacamos Caldas, Baixo Miño, esas zonas, ainda que hai outras tamén puntuais que poden ser interesantes para as comunidades enerxéticas locais. Biogás, destacamos DZ Beirós, con un total a nivel provincial de 589 gigavatios hora, biomasa, 1.000 gigavatios hora ano de potencial térmico total a nivel provincial. En a xeotermia destacamos Cuntis, a Estrada, Silleda e Cañiza, e non Dimotriz, a Costa Sur, ainda que non a corto. Como conclusión final, vemos que temos unha amplia diversidade de recursos, en que normalmente as comunidades enerxéticas empezan por a fotovoltaica, vemos que hai moitos outros recursos para aproveitar e que para descarbonizar outros usos necesitamos, incorporar outras tecnoloxías, non só a fotovoltaica eólica, se queremos descarbonizar o carbón ou o transporte, e necesitamos planificación e, sobre todo, unha implementación da tecnoloxía adecuada a cada uso e a cada territorio. Non nos valen solucións para todos, senón que temos, en función do territorio, ver cual é a tecnoloxía máis apropiada para a nosa comunidade enerxética. E nada máis. Moitas gracias pola vosa atención. Non sei... Non creo que haxa espazo para preguntas. Moitas grazas, Sonia. A verdade é que nos quedamos con ganas de escoitar máis e de facer preguntas, pero despois, na pausa do café, teremos oportunidade de seguir conversando con ela e se alguén quedou con algunha dúbida, pois de aclarala tamén. Imos a continuar, falamos agora de desafíos e oportunidades, é o momento de entrar na perspectiva institucional para saber como se están a traducir todas estas ideas en políticas e proxectos concretos na comunidade galega. Para iso contamos cunha voz autorizada que lidera as iniciativas enerxéticas da comunidade. É un placer presentar a continuación ao director do Instituto Enerxético de Galicia, o INEGA, don Javier Domínguez González, que nos ofrecerá unha perspectiva institucional e práctica sobre o papel do INEGA no impulso das comunidades enerxéticas. Cedo a palabra. Moitas grazas pola presentación. Moi bons días a todos. En primer lugar, permitirme, en representación do INEGA,
Agradecer a invitación tanto do Concello de Barro como a Diputación de Pontevedra, a Oficina de Transformación Comunitaria da Diputación de Pontevedra. E nada, nos próximos 20 minutos tentarei un pouco explicar o noso papel, o papel do INEGA no impulso das comunidades enerxéticas. A ver si... Aí... O índice da miña presentación, no primeiro bloque, basareime un pouco en explicar a nosa Axenda Enerxética de Galicia 2030, que é, como, por así decirlo, a nosa folla de ruta para acadar o obxectivo final da neutralidade climática no ano 2050. Temos unha serie de obxectivos intermedios a 2030, que os explicarei no segundo epígrafe, que son tanto obxectivos cualitativos como obxectivos cuantitativos. Despois, marcarei onde temos as líneas de acción e as medidas para impulsar o que hoxe nos ocupa, que é a figura das comunidades enerxéticas. O segundo bloque da miña presentación farei unha presentación moi áxil das distintas líneas de axudas divididas en tres bloques. O primeiro é aforro e eficiencia enerxética, onde está a liña de planificación enerxética de concellos e de comunidades enerxéticas. Parareime, lóxicamente, nesa liña. Despois temos unhas distintas líneas de ayudas de enerxías renovables e, por último, dous líneas de axudas en mobilidade sostible. Como digo, a Axenda Enerxética de Galicia, primeiro, para os que non nos coñezades, o INEGA é unha axenda pública autonómica adscrita á Consellería con competencias en materia de Industria e Enerxía, Consellería de Economía e Industria. Temos numerosas competencias e funcións, entre elas principalmente o fomento das actuaciones en materias de enerxías renovables e o impulso das actuacións en eficiencia enerxética. Como dicía anteriormente, a nosa axenda enerxética ven do orixen é o Plan Estratégico de Galicia 2022-2030, en concreto o seu eixe número 2, Medio Ambiente e Adaptación ao Cambio Climático, onde trátase de fomentar un pouco o que é as enerxías limpias, obtener unha economía baixa en carbono baseada en enerxías limpias e baseada tamén en potenciar os usos da eficiencia enerxética en todos os sectores industriais de Galicia. Además, tamén de, por suposto, non hai que olvidarse, garantizar unha mobilidade sostible. A xenda tedes aí os 5 obxectivos estratégicos. O primeiro é a neutralidade en carbono de nosa comunidade autónoma para 2050, disminuir a dependencia enerxética do exterior, descarbonizar todos os sectores económicos e todos os sectores industriais, que son, ao fin e ao cabo, os que máis producen emisións de efecto invernadoiro, e tamén posicionar a Galicia como un polo enerxético innovador. Además de todo eso, o fruto igual, quizás, de todos os 4 primeiros obxectivos estratégicos, nace el quinto, que es, ni más ni menos, que nuestro sector industrial gane competitividad al ser más sostenible, al ser más eficiente. Para conseguir estes 5 obxectivos estratégicos, hemos implementado unha serie de medidas, unha serie de accións divididas en 7 eixos. O primeiro eixo é o desenrolo das enerxías renovables, o segundo é a descarbonización de todos os sectores económicos de Galicia, o terceiro eixo é a economía circular, o cuarto é a mobilidade sostible, o quinto eixo é o desenrolo da innovación tecnolóxica e técnica, o sexto eixo é a transición enerxética, a transición xusta, e o sétimo eixo consiste en, ahora non recuerdo exactamente, pero bueno, ya me verá. Un segundito que tengo aquí la chuleta. Perdona, as palancas de financiación, as palancas de financiamento, como por exemplo os fondos Next Generation Galicia. Ben, continuamos cos obxectivos. Os adelantaba que temos unhos hitos intermedios no ano 2030,
Algunos son obxectivos cualitativos, outros obxectivos cuantitativos. Temos aí 3 dos obxectivos cuantitativos, que é acadar o 55% da reducción das emisiones de gases de efecto invernadeiro con respecto aos niveis totais do 1990, o 58% de renovables no consumo de enerxía final e, por último, o 84,8% de presencia de renovables no mix eléctrico. Decir que este último obxectivo está prácticamente xa acadado, posto que a día de hoxe temos o 84,6% de renovables no mix de xeneración eléctrica. Por lo tanto, xa conseguido un hito 5 años antes da fecha que tiñamos prevista. Isto indica que se están facendo as cousas ben e vamos polo camiño máis adecuado. O que os comentaba, onde temos implementado esta figura enerxética de comunidades enerxéticas nas accións e nas medidas da nosa axenda enerxética de Galicia. A primeira é no eixo 1, o desenrolo das enerxías renovables, en concreto na acción 1.3, impulso do autoconsumo eléctrico e da xeración distribuída. E na medida 4 temos implementada, además da fomento da xeración eléctrica a nivel industrial e residencial, a creación de comunidades enerxéticas locais e empresariais. No eixo 5, desenrolo tecnolóxico de innovación, en concreto na acción 5.4, temos o fomento dos polígonos empresariais e coeficientes, e se nos vamos á medida 48, podemos ver o impulso da creación de comunidades enerxéticas empresariais. E, por último, no eixo número 6, na transición xusta, temos na acción 6.1, plan de aforro enerxético dirixido ás familias, en concreto a medida 53, que é o fomento do autoconsumo enerxético nas familias, con especial atención ás comunidades enerxéticas locais. Bien, como vedes, o temos moi distribuído este impulso a esta figura en moitos eixos, moitas actuacións. Por tanto, isto indica que Galicia está a favor de impulsar esta figura enerxética, porque é fundamental, creemos que é fundamental para a descarbonización de todos os sectores de la economía, para a descarbonización de la industria, que, como digo, é a que ten máis emisións de efecto invernadeiro e está causando máis emisións, e tamén porque é un modelo colaborativo que fomenta o autoconsumo a partir de fontes limpas, fontes de enerxías renovables. Tamén é moi importante, estamos en consonancia ca Unión Europea no sentido que as comunidades enerxéticas é unha figura enerxética moi importante para a aceptación de proxectos enerxéticos, para a aceptación social, a aceptación pública de proxectos enerxéticos basados en enerxías limpas. Tamén é importante para atraer investimento a nivel local e tamén, en certa medida, proporciona unha dependencia ou unha flexibilidade, mellor dito, do mercado enerxético. O segundo bloque, entramos agora no segundo bloque, explicamos en primeiro lugar as liñas que temos en aforro e eficiencia enerxética. Primeiro, temos aí a eficiencia enerxética en empresas 2025-2026, con un orzamento de 7,5 millóns de euros. O prazo finaliza próximamente o próximo 15 de setembro. Unha previsión de investimentos mobilizados de máis de 130 millóns de euros e para empresas investimentos superiores a 15.000 euros. Accións subvencionables de proxectos de ahorro de eficiencia enerxética con distintos ratios de aforro e investimento. Non me vou a parar porque non teño moito tempo para a miña exposición, pero tedes a presentación a vosa disposición se queredes consultala máis polo miúdo. Logo tamén temos que as axudas varían, o porcentaxe de axudas varía entre un 35% e un 55%, dependendo do tipo de empresa, se é pequena empresa, mediana empresa ou gran empresa. Máximo 1 millón de euros por expediente, salvo empresas transformadoras de produtos de peixe, que neste caso o limitamos a 0,3 millóns de euros.
Logo temos a axuda Bono Enerxía PYME 2025, que é unha axuda, por así decirlo, xa clásica, porque temos já lanzado moitas anualidades este tipo de axuda, é unha axuda moi valorada e que ten moi boa acollida. Neste caso, neste ano, tiñamos previsto un orzamento de 2,5 millóns de euros, con unha previsión de inmovilizados de 3,5 millóns. Trátase dunha axuda para a mellora enerxética de pymes autónomos no sector servicios con investimentos superiores a 1.000 euros. Tipología de actuaciones subvencionales moi variadas, asesoramento enerxético, mellora de envolvente dos edificios, iluminación, climatización, sistemas inmóticos, etc. Axudas do 80% de investimento elexible, e con máximo de 6.000 euros por expediente, sen contar a axuda correspondente ao asesoramento enerxético que está limitada en función do consumo, e do centro de traballo e de distintos parámetros que figuran en la orden correspondiente. Centrámonos agora na axuda que hoxe nos ocupa, que é a planificación enerxética de concellos e comunidades enerxéticas. Este ano temos un orzamento de 0,8 millóns de euros, o prazo já finou en maio do presente ano. A previsión de investimentos mobilizados entendemos polos históricos das anualidades anteriores que este ano acadará máis dun millón de euros e está dirixido, como sabedes, a entidades locais e a comunidades enerxéticas constituídas ou sen constituir. A actuación subvencionables, por así decirlo, está dividido en dos caixóns. O primeiro é a planificación enerxética de concellos, ou agrupación de concellos, na que se subvenciona a contratación de servicios xurídicos, servicios técnicos, para mellorar a planificación enerxética e para a contratación de suministros enerxéticos. Todo elo debe de desembocar nun proceso de contratación centralizada. O segundo bloque é a planificación enerxética de comunidades enerxéticas, como digo, constituídas ou en fases de constitución, para asistencia técnica, asistencia xurídica, planificación da infraestructura e tamén para el estatuto, para la realización del estatuto de las comunidades enerxéticas, ampliación ou modificación. Axudas de un 30% ata un 10% do investimento elexible en función dos concellos. Isto non está correcto, debería estar en el epígrafe primero. La planificación enerxética de concellos varía dun 30 a un 100 en función de distintas variables, número de concellos de agrupación, número de habitantes e número de emprendedores, o veremos a continuación na seguinte diapositiva. Para a planificación enerxética de comunidades enerxéticas, 15.000 euros por concello ou comunidade enerxética ata 150.000 euros por expediente. Conceptos subvencionables. Planificación enerxética de concellos ou agrupación de concellos, como decía, servicios xurídicos e técnicos para mellorar a planificación enerxética dese concello, desa agrupación de concellos, e contratación de suministros enerxéticos dos concellos. De todo elo debe de dar como resultado, debe obterse, primeiro, un estudio estratégico para a suministración enerxética da entidade local, onde, isto é fundamental, se contempla a promoción do aforro enerxético. E despois tamén, se é o caso, ou cando legalmente proceda, a publicación no perfil do órgano de contratación dun proceso de contratación de suministración enerxética de tipo centralizado. Na planificación enerxética de comunidades enerxéticas constituídas ou en fase de constitución, financiase os servicios de asistencia técnica e xurídica para definir as infraestructuras enerxéticas necesarias que requiere ese tipo de proxecto e, como decía, a elaboración, ampliación ou modificación dos estatutos da comunidade enerxética. O resultado de todo eso, deste caixón dentro desta línea, no seu caso, os estatutos e a acta de constitución da comunidade enerxética, o anteproxecto das infraestructuras enerxéticas previstas, o estudio de viabilidade económica da comunidade enerxética e, cando proceda, a memoria descriptiva das actividades de comunicación e difusión.
Beneficiarios para a planificación enerxética dos concellos, pois todos os concellos, ou todas as entidades locais, mellor dito, que figuran na Lei de Bases de Réximen Local, ou a agrupación de as entidades anteriores que figuran en el artículo 3 concretamente, en donde se establezca ou se especifica un acordo en donde se determinen os porcentaxes de cada uno na asociación e se identifique unha persona exclusivamente a efectos de notificacións. Para a planificación enerxética de comunidades enerxéticas, pois temos que, como decía anteriormente, comunidades enerxéticas xa constituídas que teñan residencia en Galicia ou comunidades enerxéticas que están pensando xa a súa constitución co requisito de que a data de constitución deste proxecto debe ser anterior, lóxicamente, á data do período de xustificación da liña de subvención. Cuantía máxima de axuda para o bloque A, planificación enerxética de concellos ou agrupación de concellos, temos en agrupar 30%, de 2 a 5 concellos 50% e máis de 6 concellos 70%. Como decía anteriormente, estos porcentaxes se ven incrementados por distintas variables. Si a población é inferior a 5.000 habitantes, se incrementa a intensidade un 20% da axuda e se son concellos emprendedores un 10%, por tanto, pódese chegar, se cumplen todos os requisitos, un 100%. Logo existen máis temas de detalle que me los voy a saltar porque non me va a dar tiempo a hacer esta presentación en torno a los 20 minutos. Como digo, tedes aí a presentación a vosa disposición. Cuantía máxima para axuda da segunda liña de planificación enerxética de comunidades enerxéticas é unha axuda do 80% do custe elexible, con unha actuación máxima de 15.000 euros de axuda por solicitude. Conscientes de que uns dos principales obstáculos da constitución das comunidades enerxéticas é encontrar unha empresa, unha consultoría, unha enxerería que nos asesore tanto do punto de vista técnico, xurídico, que tamén nos asesore en el tema de financiación, importante, que se está encontrando bastante debilidad en eso, pues pusimos a disposición una aplicación en donde as empresas que están interesadas en dar estos servicios de planificación enerxética, tanto para concellos como para comunidades enerxéticas, presentaran a súa candidatura, se cumplen unha serie de requisitos, os incluímos noutra aplicación, aí tedes o pantallazo da aplicación e o link, en donde podes consultar as empresas interesadas que cumplen esos requisitos por distintos criterios de búsqueda, provincia, tipo de empresa e algún campo máis que non logro ler desde aquí. Bien. Balance de las convocatorias anteriores. En el 2023 presentáronse a concellos, agrupación de concellos, concellos sin agrupar, 15 solicitudes. Para comunidades enerxéticas, 20 solicitudes. Dato importante, desas 20 solicitudes, 16 comunidades enerxéticas sen constituir. Isto é unha mostra ou é un dato importante que mostra que é unha figura incipiente e que tamén hai un certo interés en sacar adelante esta figura. No ano 24, vamos cos números económicos, investimento asociado ás axudas concedidas ou propostas foron de 540.000 euros e a axuda finalmente concedida a proposta 280.000. No 24 presentáronse a concellos 10 e a comunidades enerxéticas 41. Desas 41, 36 en constituir, o que ratifica o que comentábamos no ano 2023, o interés por esta figura e tamén o incipiente que é el tema das comunidades enerxéticas. O investimento subiu notablemente, asociado a estas ayudas, cerca de 1 millón de euros,
e a axuda concedida final máis de 800.000 euros. Non? Todavía está pendente o balance do ano 2025. Non? Seguimos cas axudas na parte de aforro e eficiencia enerxética. Temos os proxectos singulares de mellora da sustentabilidade enerxética, que é unha liña de axuda asociada ao Fondo de Transición Justa, por tanto, é para proxectos de eficiencia enerxética no sector industrial, única e exclusivamente na provincia da Coruña. O plazo de orzamento, 12,5 millóns, o prazo finaliza o próximo 15 de setembro, distintas actuacións, como vedes aí, en función do ratio aforro-investimento, o porcentaxe de axudas tamén variable en función de tipo de empresa, entre 45% e 65%, axuda máxima de 3 millóns por expediente, e para grandes empresas limítase a 80.000 euros de axuda por emprego creado e mantido durante 5 anos. Rápidamente paso a describir as principales líneas de ayuda en renovables, que son os proxectos de descarbonización do sector da automoción, orzamento 7 millóns de euros, o prazo xa finou en abril do presente ano, investimentos mobilizados máis de 17,5 millóns de euros, unha axuda dirixida a empresas do sector da automoción con centro de traballo en Galicia, distintas actuaciones subvencionables dende proxectos de xeneración de enerxía eléctrica a partir de fontes de renovables para autoconsumo, proxectos de hidrógeno renovable, biocombustibles, almacenamiento eléctrico combinado con xeración renovable, etc. Tamén as distintas porcentaxes de axudas que van desde o 45% ao 50% en función dos investimentos que tedes aí, que están asociados ás actuacións subvencionables. Proxectos de enerxía fotovoltaica no sector residencial en ámbitos non urbanos. Hai un orzamento de casi 4 millóns de euros. Está próximamente el lanzamento desta ayuda. Eu estimo que na primeira quincena de outubro debería xa estar publicada a convocatoria. Vai sair nos mesmos términos ou parecidos do ano precedente, 2024, para persoas físicas, inmobles residenciais e comunidades e mancomunidades de propietarios de viviendas, actuacións subvencionables, xeración fotovoltaica con o seu almacenamento, excluímos, como sempre, as baterías chumbo ácido, e a axuda ata 50% do investimento para fotovoltaica ou almacenamento. De mobilidade sostible, temos principalmente dúas axudas, o Plan Renova o teu vehículo e o Plan Moves 3. O Plan Renova o teu vehículo é con fondos propios da Xunta de Galicia. Temos un investimento para este ano que finaliza xa o prazo de presentación o 30 de setembro para empresas, os fondos para particulares están xa agotados. Orzamento casi 3,2 millóns de euros, previsión de investimentos máis de 32 millóns, e para a axuda para a adquisición dun vehículo con un valor igual ou inferior a ata 42.000 euros. En función de si los vehículos que podense adquirir poden ser vehículos turismos ou vehículos furgonetas en función de distintos parámetros como son emisión e masas máximas técnicas autorizadas. O requisito é achatarrar un vehículo M1, es decir, un turismo con antigüedade mínima de 10 anos ou unha furgoneta N1 de 5 anos. E as axudas tramítanse a través das entidades colaboradoras, que son os concesionarios e os puntos de venta destes vehículos eléctricos que se adhieren al procedimento correspondente. É dicir, que esta axuda é moi valorada por o sector, ten moi boa cabida, en máis se cabe este ano, cos problemas que hubo co famoso Real Decreto Ómnibus, en donde suspendeuse o Plan Moves 3, por tanto, isto supuso unha salvavidas en ese sentido para as empresas do sector. Logo temos, por último, o Plan Moves 3, que ten uns fondos para a nosa comunidade de 20 millóns de euros. O plazo finaliza a finales deste ano. Previsión máis de 132 millóns de euros. E dous tipos de programa, adquisición de vehículos eléctricos ou infraestructuras de punto de recarga. Son de ayudas fijas, entre 700 e 9.000 euros en función do tipo de vehículo solicitante.
e a intensidade da axuda variable en función de distintos criterios entre o 20 e o 80%, máximo de 800 euros por proxecto, neste caso para proxectos de infraestructuras de recarga. E nada máis, hasta aquí a miña presentación. Deixo vos aí os datos de contacto da Dirección de Enerxía do INEGA, por se tedes calquer cuestión adicional. E nada máis, moitísimas gracias pola vosa atención. Atención e por toda esta información. Sen dúbida, as iniciativas do INEGA son un motor fundamental para impulsar esta transición enerxética que necesita Galicia. Chegados a este punto, vamos a facer unha pequena pausa para recargar enerxías, para tomar un café, que penso que todos nos apetece a estas horas da mañá, e podemos aproveitar non só para tomar ese café, sino para conversar entre nós, para intercambiar experiencias e, seguir tecendo esa rede de colaboración tan importante para a nosa transición enerxética. Vémonos, facemos unha pausa de 20 minutos máis ou menos e seguimos.
Hola. ¿Y tú qué haces aquí? Me estás vacilando yo este concepto.
sei se non se darían conta, xente, se podelle recordar o primeiro, que é en paralelo, e a xente que lles confirmaron abaixo que iban ao taller, se podían tal. Ahora, Que saían nas salas contiguas. que hai dúas personas... É o de emprendemento ahora, non? Non se deron conta. O taller de startups, de crear unha empresa do sector energético. Vale. Que é paralelo ahora. Pois benvidas e benvidos de novo, imos a continuar co Congreso. Antes de nada, a estas horas celebrase ao mesmo tempo o taller de Obradoiro de Emprendemento de Startups. As persoas que teñen confirmada a súa presencia, que saiban que se celebra ao mesmo tempo nunha sala contigua, así que, se hai alguén que non o sabía, que saiba que comeza agora tamén ao mesmo tempo que aquí continuamos coas nosas ponencias. Agardamos que recargaran todos esas enerxías no café. Falamos esta mañá xa de teoría, da visión institucional alrededor das comunidades enerxéticas e agora é o momento de pasar da teoría á práctica. Vimos a tratar de entender como se construen estas iniciativas e para iso pois imos escoitar algunhas das persoas que representan quen a fixo realidade. A continuación presentamos a nosa mesa de relatorios sobre experiencias de éxito en comunidades enerxéticas. Para iso están connosco esta mañá don Fernando Pereira García, asesor técnico da Comunidade Enerxética de Xermade, don Bruno Duto Acuña, asesor técnico da Comunidade de Montes Tameiga, don José Antonio Penaparga, presidente da Comunidade Enerxética Moaña Solar, don José Ulla Rocha, alcalde de Begonte, que nos falará tamén sobre a Comunidade Enerxética Begonte Xenera, do que é presidente, dona Encarni Molina Grande, presidenta da Comunidade Enerxética Arroyo Alumbra, que intervirá de xeito telemático nesta conversa, e tamén dona Susana Rodríguez, presidenta de Galeosol. Moitas grazas a todos por estar agora aquí e grazas por compartir connosco as vosas valiosas experiencias. En primeiro lugar, imos darlle a palabra a don Fernando Pereira García, asesor técnico da Comunidade Enerxética de Xermade, Xerando, a comunidade enerxética deste municipio da provincia de Lugo, que é todo un referente na transición enerxética no rural galego. Nacida no marco do proxecto interregional CEL Rural, promove o autoconsumo compartido e a participación cidadá con máis de 40 socios, entre eles o Concello e a propia FEGAMP. Contamos, ademais, que conta cunha planta fotovoltaica municipal con baterías e monitorización intelixente do consumo. O seu modelo foi premiado pola súa innovación tecnolóxica, polo impulso á economía local e polo labor realizado en educación e sensibilización, consolidando en Xermade como piloto en sustentabilidade enerxética en territorios rurais e transfronteirizos. Intervén a continuación Fernando Pereira García. Preparando as diapositivas, de seguida comenzamos e continuamos falando destas experiencias de éxito. Creo que xa estamos, non? Moi ben. Bueno, bons días a todos e a todas. Eu son Fernando Pereira, que son o asesor técnico da Comunidade Enerxética de Xermade, que denominamos Xerando, que é unha comunidade que se constitúe ca iniciativa, basicamente, do alcalde do Concello e da Secretaría do Concello, que son a palanca que fixo que isto fora factible. Constituímos un equipo de 5 persoas, basicamente xente do Concello, e un asesor técnico que tuve a honra de ser eu, ademais dun asesor legal, Carlos Samoedo, que hoxe non está con nosotros, e constituímos un equipo
que pretendeu darlle forma hai xa 2 anos a esta comunidade que hoxe conta xa no entorno de 70 familias. Esta comunidade nace inicialmente, vos aconsellaría empezar así, planificar o que temos que facer ou o que vamos a facer, non empezar a adoptar medidas sin ter unha planificación. Eu traballo bastante ca administración e vexo que ás veces, en función dunha liña de axuda, se fai unha actuación. E creo que non se debe de empezar por aí, creo que se debe de empezar por planificar que o que temos e que o que debemos de facer para posteriormente establecer un plan de acción, unhas datas e executar. Ben é certo que ás veces foi o noso caso, a FEGAMP nos concedeu unha axuda para facer unha implantación dunha instalación fotovoltaica, entón tuvemos que dar prioridade a esa actuación. Xa a finais do ano 24 se rematou esa instalación, aínda estamos hoxe pendentes de conectala. Ca colaboración do ITG, executamos unha instalación que podría decir que é unha instalación modelo pola calidad do que ali se executou. Ben é certo que a día de hoxe non a temos conectada e sería algo indispensable para que a veciñanza fora quen de ver que somos quen de facer as cousas. Aínda así, non nos vamos a quedar aí, non nos vamos a quedar con unha instalación de 40 kilovatios. O noso obxecto é facer 11 instalacións máis, 11 instalacións en pequenas cubertas do Concello de Xermade. A estrategia que nos plantexamos non son grandes actuacións, sino pequenas actuacións en edificios de titularidade municipal. Porque o Concello vai acceder á comunidade enerxética estas cubertas, e 2, é algo que vos digo que isto é clave, a dificultade de acceso que temos ás liñas. Hoxe é un dos problemas grandes en Galicia, a dificultade de acceso por falta de capacidade. Entón, a estrategia centrouse en facer pequenas instalacións en edificios públicos de titularidade municipal. Nacemos con 2 instalacións xa no ano 2010 no pabillón municipal e no centro de saúde e no colexio público. Son instalacións que levan 15 anos funcionando. E, agora, a proposta de actuación se avanza a páxina continuo, e se non tamén. Vaya. Unha vez feita esta instalación que foi financiada pola FEGAMP e coa colaboración do ITG, que é a que vedes aquí na esquina inferior esquerda, nos plantexamos en distintas escolas, en distintos campos de fútbol e outras pequenas edificacións que ten o Concello, facer 11 instalacións máis. Recurrimos a unha liña de axudas do IDAE, estamos pendentes de confirmación, da análise dos expedientes pinta que podemos ser obxecto destas axudas, que sería o ideal para motivar a que a veciñanza se incorporara en maior medida a incorporarse a esta comunidade enerxética. Se ben hoxe estamos en un entorno 66, 70 familias, o noso obxectivo é superar as 100. Si desde logo chegamos a desenrolar estas 11 instalacións que van desde 11 a 20 kilovatios, pequenas instalacións, desde logo que sería un éxito. Por que de pequenas instalacións? Por que non grandes instalacións? En primeiro lugar, pola dificultade na capacidade de acceso. Hoxe en día, as liñas de distribución, baixa tensión, sempre estou a falar, teñen unha capacidade moi limitada, estás implantando moita fotovoltaica de autoconsumo. Acordadevos que a comunidade galega, hai 2 anos, non teño noticias doxe, é a primeira comunidade autónoma española en autoconsumo. Eso xa demostra que somos quen. E, en segundo lugar, para este tipo de instalacións
que van a compensar os consumos da veciñanza, a día de hoxe teñen unha limitación dun radio de 2 kilómetros. Si concentramos toda a xeración en un punto, a mitad das parroquias que conforman o Concello non van a poder compensar os excedentes. Entonces, baseamos a estrategia en facer unha distribución por todo o ámbito territorial do Concello. Non nos vamos a quedar en xeración eléctrica. O obxectivo, a parte da xeración eléctrica a través de instalacións fotovoltaicas de autoconsumo, tamén pasaría por desarrollar unha red de district heating, é dicir, producir calor e repartilo á veciñanza. O casco urbano do Concello de Xermade se brinda para facer isto, é un proxecto máis ambicioso, estámoslo analizando, e en función das persoas que se incorporen á comunidade e da disponibilidade de fondos ou axudas, pois é un dos obxectivos, facer un pequeno district heating no que é o casco urbano de Xermade, que logo se podría estender ao resto do Concello. Outro dos aspectos que queremos tratar sería, apenas se ve na fotografía do marxen inferior dereito, puntos de recarga de vehículo eléctrico, que é algo que quizás non encaixe moi ben, non? Estamos instalando puntos de recarga de vehículo eléctrico e non hai vehículos eléctricos, porque isto é o que está pasando. Vos aquí tedes 2 puntos de carga de vehículo eléctrico. Aí enfrente hai unha estación de servizo que ten 2 puntos de recarga de vehículo eléctrico. Cantos vehículos eléctricos hai por aquí? Ningún. 2. 1, 2 e 3. Aí vou eu. O obxectivo é darse a ver. Porque hoxe o medo que ten a xente que non ten vehículo eléctrico é onde cargas o coche. Pois vamos a dispoñer puntos de carga para que iso non seña un aspecto que impida a implantación do vehículo eléctrico. Eu levo 3 anos de vehículo eléctrico, teño máis de 150.000 kilómetros. O vehículo eléctrico, cando teñades, porque o vades a ter a maioría dos que estades aquí, e son consciente do que digo, o vades a cargar na casa. Non o vades a cargar na vía pública. Pero hoxe o medo que ten a xente é onde cargo o coche. Pois vamos a poñelo, consensouse co alcalde, e co teniente alcalde, e vamos a poñer en puntos onde se vexa, cerca de vías públicas, onde haxe un equipo de medida de titularidade do Concello para non ter que facer unha nova infraestructura, pero que a veciñanza poda advertir que se non quere cargar na súa casa, que onde vai a cargar, hai a disponibilidade de puntos de recarga. Un dos obxectivos tamén de todo isto non é só facer infraestructuras ou instalacións, senón tamén é darlle a conocer isto á xente. Isto que estamos a facer hoxe aquí, xa o fixemos en moitas parroquias do Concello de Xermade, xa o fixemos na Universidade de Vigo. Creo que isto é clave. Darlle a coñecer á xente que en un pequeno concello do interior de Galicia somos quen de facer isto. E vamos a conseguir. Haberá máis ou menos axudas, pero vamos a conseguir, e yo temos que enseñar á xente. Isto que hai aquí, yo temos que enseñar á xente, que somos quen de facelo, que non ten que ser un concello de 20.000 habitantes para que se constitúa unha comunidade enerxética, e isto temos que publicitalo, que se vexa que se pode facer. Unha vez que se fai, unha vez que a xente se incorpora, e unha vez que se empeza a compensar a enerxía xerada nestas instalacións, motivará a veciñanza para que se incorpore ás comunidades enerxéticas. Non só o obxectivo vai a ser producir enerxía térmica ou eléctrica, senón que tamén a idea pasa por posibilitar tamén a aquelas persoas que non teñen acceso a enerxía, darlle acceso a esa enerxía. Todos na nosa vida, temos algún momento difícil, económico, a comunidade enerxética debe estar tamén aí para sacar esta xente do pozo. O que é clave aquí, pois, bueno, que cheguemos a ter unha implantación suficiente para dar servicio, compensar a enerxía consumida polos componentes da comunidade enerxética, polos socios e as socias, e tamén, repito, para axudar a esa xente que non ten acceso a enerxía. E para rematar, eu traballo no ámbito da xeración de enerxía,
Se eu vou a unha compañía eléctrica, e non vou mencionar ninguna, se tú vas a unha compañía eléctrica, ou se o alcalde de Xermade vai a unha compañía eléctrica, é difícil chegar a que te escoiten. En primeiro lugar, porque xa non te vai recibir naide. Eu traballo por toda España, é difícil que te reciban. Se vamos 2 persoas, non nos van a recibir. Se vamos 5 nun coche, veremos. Se vamos un autobús de persoas a unha compañía eléctrica, nos reciben. Se somos 2 autobuses, é o caso da nosa comunidade enerxética, que estamos en un entorno de 70 familias, as compañías eléctricas veñen a nos outros. Isto é clave. Produzcamos enerxía, pero é clave como xestionamos esa enerxía. Veredes todas e todos en facturas de vivendas unifamiliares que hai instalacións de autoconsumo. En Galicia temos moitísimo autoconsumo, moitísimo. Eu teño un dron e levanto o dron en un polígono industrial e vos asombraría desde o que temos feito. Entre outras, gracias ao Instituto Enerxético de Galicia. Que falla aquí en todo isto? Producimos, todas as instalacións de autoconsumo teñen un 50%, en un entorno de 50% de excedentes. Pois é clave esa xestión. É unha figura clave a comercializadora. Por tanto, a min solo non me vai escoitar naide. Nunha comunidade enerxética que señamos 50, 60, 100 familias, veñen a nós. A nosa porta están chamando comercializadoras que queren entrar aquí. E iso conseguímolo uníndonos. Por iso é outro dos aspectos claves das comunidades enerxéticas. Estou a disposición para calquer consulta, calquer dúda, tanto eu como o propio alcalde, a secretaria, o equipo que formamos a comunidade enerxética de Xermade, Xerando, estamos a vosa disposición para o que queirades. Moitas gracias. Pois despois deste relatorio, se nos queda tempo, faremos tamén algunhas preguntas por se alguén dos que estades aquí queredes facerlle algunha pregunta aos nosos convidados. Moitas grazas, Fernando Pereira, por esta experiencia, contarnos esta experiencia tan interesante no Concello de Xermade. En segundo lugar, vai compartir con nós tamén a súa experiencia don Bruno Duto Acuña, asesor técnico da Comunidade de Montes da Meiga, que nos vai expoñer, como decía, a experiencia das comunidades de montes como comunidades enerxéticas. Deixeme que lles conte un par de cousas desta comunidade de montes, de Tameiga. Xa foi unha comunidade enerxética moito antes, aínda de que existise unha definición desta figura, xa que hai décadas que realiza unha xestión comunal e democrática dun recurso renovable como é a leña dos seus montes. Na actualidade, ademais da xestión dos recursos forestais, tamén están a desenvolver un proxecto solar fotovoltaico do que se beneficiarán tamén os seus socios. Ten a palabra Bruno Duto Acuña. Moitas grazas. Houve por de pé. Moitas grazas á OTC da Deputación por convidarnos. Moitas grazas a todas as persoas asistentes hoxe aquí. Quería comentar, sempre que nos dan voz, pois queremos estar para contar o noso camiño, o noso devagar. Como ben dicía, nós xa levamos máis de 20 anos repartindo leña, sendo unha entidade asamblearia, pensando nos beneficios medioambientais, sociais, culturais da nosa parroquia e buscando xestionar os nosos propios recursos. Eso ven sendo a definición de comunidade enerxética. Por iso, levamos xa tamén, dende que saiu as directivas da Unión Europea no 2019, reivindicando que nós xa somos comunidade enerxética e non entendemos por que quedamos fora da normativa. Vou nomear un pouquiño, xa vos dixen que temos cousas en común. Ambos modelos comparten cousas en común, as comunidades de montes e as comunidades enerxéticas. Modelo asambleario, beneficios medioambientais, sociais e económicos e producir os nosos propios recursos. É unha pena que se deixe fora as comunidades de montes porque, habendo 2.900 en Galiza, xestionando 650.000 hectáreas, que son o 22% de Galicia, xa tendo a experiencia de gobernanza, de xestión,
non se nos ten en conta na normativa do Estado español. Moitos foron os nosos intentos para reivindicalo, estamos en todas as charlas que se nos chaman para pedilo, xa quedamos co IDAE, con Joan Groizard, xa falamos varias veces, pero claro, no Estado español non entenden este modelo de comunidades de montes que é propio da Galiza e do norte de Portugal. Entón, nós somos unha comunidade de montes que temos 450 familias comuneiras e a nosa intención, xa que hai algunhas que hai 150 familias que sí que consumen leña, que veñen a ser 1.500 metros cúbicos anuais de biomasa, hai outras persoas que, como non consumen leña, a nosa idea é complementala repartindo kilovatios eléctricos. Nós, dende xa o 2019, cando saliu, dende o 2020, empezouse a pensar en crear a nosa propia comunidade enerxética, inda que sempre sabendo que xa o somos, dende hai 20 anos. Non só temos a parte de enerxética, tamén xestionamos unha parte forestal, temos un centro cultural, social e deportivo moi amplio, onde temos actividades, pero, bueno, hoxe non vou a falar tanto desa parte. Quero ser rápido, nós temos un plan forestal a 10 anos, que se renova cada 10 anos, onde estamos intentando pechar a parte de eucalipto e non podemos... Antes pensábamos en desfacernos do eucalipto, de deseucaliptizar, non? Pero nos fomos dando conta de que a transición enerxética tamén non é só cara a un tipo de enerxía, hai que buscar un mix. Entón, nós estamos intentando acorralar ao eucalipto, pero non podemos eliminalo polo momento porque hai moitas familias que dependen del para quentar a auga na casa. O ciclo da biomasa que temos, pois non a plantamos, deixamos que creza, talamos, rachamos nós a leña e a levamos xa para o seu uso ás casas da nosa veciñanza. Como é un proceso, é un círculo pechado, este recurso é renovable. E o mesmo queremos facer coa parte eléctrica. Temos unha zona industrial, 40 hectáreas de polígono industrial que foi recuperado pola veciñanza no 2016 e da que nos demos conta de que temos un montón de cubertas que son susceptibles de colocarlle paneis solares. Por que pensamos en paneis solares e non eólica, hidráulica? Bueno, a fotovoltaica é o recurso renovable máis barato que hai agora mesmo no mercado. Entón, o primeiro sería encher todas as cubertas e despois seguir pensando en quizáis outros tipos de enerxía. No noso territorio xa temos colocados 230 kilovatios de potencia. A nosa intención é repartirlle 1 kilovatio a cada familia para ir empezando. Aínda estamos un pouco lonxe, pero estamos no camiño. Bueno, aí hai uns números que falan de que a capacidade máis ou menos sería de 5.000 kilovatios pico de capacidade que serían suficientes para alimentar a todas as nosas familias comuneiras. O financiamento, que é unha pata deste tipo de proxectos, unha pata moi importante e moi dificultosa, nós solventámola aparte con recursos propios, porque temos capacidade, tamén coa axuda do INEGA e coa axuda de unha entidade financiera ética, que ofrece intereses moi baixos a proxectos que sexan socialmente ou medioambientalmente bons para as comunidades locais. Sempre con empresas do noso entorno ou da nosa comunidade, creando economía local, que tamén é moi importante pensar niso, en que todas as empresas ou todas as persoas que se vexan involucradas nestes proxectos creen riqueza local. E cal foi a nosa cronoloxía? Por explicarlo un pouquiño. Al ano 2003 foi cando empezamos a obter financiación FEDER, dos fondos FEDER, adquirimos maquinaria de traballo forestal e contratamos os nosos propios traballadores. Na comunidade de Montes de Tameiga somos
30 traballadores e en verán chegamos a 35 traballadores. Ou seja, tamén creamos economía local con empregos que son bons para a nosa parroquia. No 2006 recuperouse en parte o Monte Faquiña, que é o polígono do que vos falaba. No 2016 recuperouse as naves, porque o primeiro a sentencia deunos o CHAM, pero despois, 10 anos despois, a sentencia deunos as naves. No 2019 acabouse co imposto ao sol, que foi unha traba moi importante para todo este desenvolvemento. Onde estaríamos se non estivese iso? Pero co Real Decreto 244/2019 empezouse a falar do autoconsumo, empezouse a permitir e a fomentar todas estas ideas. Foi cando nos fixemos eco da directiva da Unión Europea e foi cando o grupo motor da directiva da Comunidade de Montes de Tameiga empezou a puxar por este tema, porque esa é outra pata destes proxectos. Os grupos motores, a mobilización social. É un pouco complicado, ás veces, convencer as persoas a dar por entender que é beneficioso para todos e todas, e xera aínda, nós que somos 450 persoas, familias comuneiras, pois actualmente, despois de explicarlo varias veces e de falar do tema e nas asambleas comentarlo, aínda son poucas, son 60, entre 50 e 60 as que están inscritas. Aínda queda moito por convencer, pero como dicía o compañeiro, hai que funcionar, hai que dar a ver para atraer a máis xente a estes proxectos. E, sobre todo, tamén pensar na veciñanza, nas capas máis profundas. Eu escuitaba antes, pouco escuitei de falar da poboación, dos que se chaman prosumidores, converter a xente en productora e consumidora, escapando un pouco do oligopolio enerxético o que nos enfrentamos e que estamos desamparados cando pasa algo como en Ucraína, hai unha guerra e nos vemos afectadas as usuarias. Entón, este tipo de proxectos axudan a ter un pouco de independenza con respecto ao oligopolio enerxético. Pois, seguindo co relato, o grupo motor empezou a estudar a viabilidade e despois de aprobarse a instalación en asamblea, solicitouse a axuda do INEGA. Creo lembrar que foi no 2020, e se concederon no 2021. Pois como houve poucas persoas, imaginade, hai 5 anos, agora falase moito das renovables, pero hai 5 anos quedaron desamparados varios centos de euros, centos miles de euros. Entón nos concederon 3 instalacións. Pois instalámolas o malo das subvencións é que ti tes que aportar primeiro os cartos e despois devolvenchos. E aí é o problema que teñen algúns proxectos deste estilo, que empézase con moi poucos recursos e despois trábanse neste sentido. Nós tivemos sorte de contar con COP57, que nos axudou, e xunto coas axudas do INEGA pudemos instalar case 600 paneis fotovoltaicos. Apareceron no 2022 as axudas do CE Implementa, que son interesantes para as comunidades enerxéticas, pero nós aí empezamos a chocar contra a normativa. Quedamos excluídas das axudas por non ter personalidade xurídica. Non quero profundizar moito, pero as comunidades de montes rexímonos pola lei xermánica, unha da parte da defensa de que non nos podan embargar, non nos podan dividir o terreo, pois é grazas a esta lei. Pero, por non ter personalidade xurídica, non nos meten nas axudas. Entendemos que no Estado español non entendan que tipo de entidades somos, pero pedimos ao INEGA ou á Deputación de Pontevedra ou a todas as entidades, administracións que nos escoiten, que nos axuden, como dicía él, se fósemos máis, se fósemos un autobús, 5 autobuses, se somos moita xente reclamando, pois o mellor sí que nos terían en conta. E daríamos cabida a esas 2.900 comunidades de montes, que non serían todas, pero unha gran maioría xa podería ter acceso a esta financiación, ás axudas das administracións en canto a definición dos proxectos e a axuda técnica,
poderíamos abrirlle a porta a moitísimas máis persoas, que, repito, sí que hai que pensar nas empresas, sí que hai que pensar nos concellos, pero o importante son as persoas. Esta idea ven para axudar a poboación. Entón, facemos sempre esa reclamación. Quedamos con Joar Goizar no 2022, un dos problemas que había antes, e por eso a reivindicación é boa, porque antes só se podía repartir a 500 metros. E iso era non sair do noso polígono, non saía do noso polígono o reparto. Buscamos axuda en Europa, déronnos unha axuda polo programa Energy Communities, e en outubro ampliouse a 2 kilómetros. Con 2 kilómetros xa chegamos a casi todo a parroquia, pero non é completa. Seguimos sin entrar nas axudas, pero seguimos presentando alegacións. De feito, aínda está aberto, pecha mañán, un call da Unión Europea onde preguntan ás comunidades enerxéticas como vai, que solución buscar, e se vai debatir na Unión Europea outra vez este tema. Bueno, a partir de aquí e de que nos axudaron técnicamente, nos dixeron, vos xa sodes comunidade enerxética, aparcade un pouco a reivindicación, seguide reivindicando, pero buscade seguir avanzando. Entón, agora mesmo, somos un autoconsumo colectivo, que as comunidades enerxéticas, unha das partes é o autoconsumo colectivo, pois nós tiramos por aí. Xa temos o regulamento interno feito, o acordo de reparto cos nosos comuneiros e comuneiras, e empezamos a facer os cambios técnicos en todas as nosas instalacións. Levamos máis de 20 xornadas de difusión sobre as comunidades enerxéticas porque queremos que se fagan, creemos neste tipo de proxectos e temos colaboración coa OTC de Pontevedra, coa do Rosal, con unha de Asturias. Creamos unha oficina de enerxía, esta é outra cosa interesante que vos solto para que le vedes a onde podas, que se creas unha oficina de enerxía onde podas axudar a xente a entender as facturas, a entender como funciona o sector eléctrico, a entender como funcionan as tarifas, ou incluso buscarlle tarifas novas e axudar a forrarlles, sempre é de agradecer. E ata aquí. Hoxe en día estamos xa con 50 personas inscritas e a piques de empezar a repartir. Estas son as nosas vías de contactos, disculpade o tempo, e moitas grazas pola vosa atención. Non sei a quen dirá. Moitas grazas a Bruno Duto. A verdade é que non hai que desculpar o tempo, que de momento vamos moi ben, vamos teñéndonos os tempos que establecidos. E a quenda agora de coñecer a experiencia de Moaña Solar, tamén moi interesante, cimentada sobre os sólidos valores de transparencia na toma de decisións, participación de todos os socios, independencia de calquera entidade pública ou privada e coa procura da reducción da pobreza enerxética como seu obxectivo. Esta comunidade conseguiu acadar un número de máis de 200 socios. Para detallarnos o seu proxecto, temos con nós a do José Antonio Pena Parra. Bos días a todas e a todos. Bueno, un placer estar aquí para ter a oportunidade de trasladar o que é a nosa experiencia ata este intre. Vou intentar ser moi disruptivo para salir o máis animados posible deste debate, non? Ou deste diálogo. A ver, Moaña Solar, cando arranxamos, éramos un grupo de 10 veciños en un entorno que se data antes da pandemia. A todo isto, decir que eu son oriundo de Lugo, levo exiliado en Moaña 20 anos, o cal me conferiu certo pasaporte diplomático, no sentido de que non teño unha trayectoria en Moaña onde se me poda encasillar, e a orquesta que teño detrás, en Moaña Solar, me nombrou o vocalista do proxecto. Bueno, dito isto, arranxamos antes da pandemia, éramos un grupo de veciños pequeno, pero moi compacto desde o punto de vista técnico. Tuvemos e temos o placer de contar con xente cualificadísima, personas que teñen uns perfiles profesionales que nos veu como anillo ao dedo, xente con 2 inxeñerías, xente que traballou na Comisión Europea, xente que axudou a redactar a normativa sobre eólica marina,
doctorados en renovables, é dicir, xente moi cualificada, e iso sempre trascende no pobo, non? A xente sempre percibe que o proxecto ten uns bons cimentos. Dito isto, o segundo ingrediente que ten este proxecto é a cidadanía de Moaña, que ten unhas cualidades propias moi concretas que só se dan en moi poucos sitios. Por iso, anteriormente dixen que era de Lugo, porque eu puden percibir perfectamente cales son estas cualidades. En Moaña hai un carácter asociativo, con antecedentes claros no ámbito do mar, se fixeron xa cooperativas anteriormente, no siglo pasado, para comercializar o mesilón, é dicir, hai un antecedente na sociedade relativamente recente. Ao mesmo tempo, se fixeron traídas de augas veciñais. Como sabedes, o Morrazo non ten ríos de gran caudal e houve épocas no que o estrés hídrico se manifestaba no racionamento. Entón, empezamos por contar xa con ese segundo ingrediente que é fundamental. Despois, a pedagogía para trasladar o proxecto á cidadanía tamén era un elemento a considerar. Por qué? Bueno, porque non todo o mundo se senta na primeira fila, hai moita xente que está situada sempre nos últimos lugares da clase, xente que non está digitalizada. Queríamos chegar a todas as capas da población. E como vas a trasladar un proxecto de xeneración fotovoltaica, transición enerxética, cando hai xente que non está en esta onda asociativa, etc. Entonces, bautizamos o proxecto como a traída da luz. Isto foi fundamental. É dicir, a xente percibiu que a traída da luz era o símil da traída de augas, das varias traídas de augas que están funcionando en Moaña con un precio irrisorio con respecto ás iniciativas privadas, con unha calidade superior, etc. Entonces, con estes ingredientes, o grupo que forma a asociación, a xunta directiva, máis a sociedade, pois empezamos a facer un diálogo no pobo, a intercambiar a nosa iniciativa ca xente e descubrimos a resposta. A resposta foi bestial. A todo isto, o digo como anécdota ilustrativo, eu, este servidor que vos fala, estuve en dúas eucaristías en respectivos domingos falando do proxecto, auspiciado polo cura párroco de Moaña. É dicir, chegamos incluso a falar na misa do proxecto. Isto nos levou a chegar a xente de todo tipo, xente maior, xente que non está, como decía, no ámbito asociativo, e xente que entendía que isto podía ser bon para o pobo. Así, en este statu quo, empezamos a facer o que é a asociación, empezamos a ter intercambios con outros proxectos como o de Uchabade, en Ponte Caldelas, empezamos a movernos, estuvemos tamén en Tameia, e vimos que necesitábamos asesoramento. Tamén vimos que a terceira pata do proxecto, quizá a fundamental, era conseguir o apoio da administración local, do Concello, porque un proxecto deste tipo necesita ter que se recoñeza con visos de legalidade, que non se vexa un proxecto, digamos, veciñal, pero que non ten, digamos, a tutela nin a verificación oficial que pode aportar unha administración local, un equipo de goberno. Tuvemos sempre o apoio do equipo de goberno de Moaña, ata a fecha. Se nos axudou, se nos financiou o asesoramento do proxecto, os estudios que se fixeron de viabilidade da comunidade enerxética foron financiados polo Concello. Sempre tuvemos o apoio do Concello e a cidadanía identificaba ese apoio o cal nos beneficiaba, é dicir, dábanos visos de asociación sin ánimo de lucro, é dicir, que non había outro tipo de expectativa que o interés xeral. Así, chegamos ao día de hoxe que temos casi 300
familias asociadas que están todos os días, os que van a misa rezan, os que non, pero deseando avanzar. Levamos, digamos, nun estado estático 2 anos porque necesitamos que as administracións fagan o seu traballo. Nos fixemos o noso. O noso, desde o punto de vista cidadán, estaba feito, que era esbozar un proxecto, demostrar que era viable, leválo á sociedade, conseguir a resposta da sociedade e a partir de aí nós non podemos mover a burocracia. Quero facer un inciso que creo que non se fixo aquí, e o escoito moi poucas veces, que eu quero negar a maior. É dicir, eu non creo en que... A mí non me gusta que a cidadanía se teña que organizar e teña que vencer todos os obstáculos técnicos, xurídicos, para poñer en marcha un proxecto deste tipo con obxectivo do interés xeral e sin ánimo de lucro. E da mesma forma que cando se fai... Eu sou un especialista en mobiliario urbano, sei do que falo. Entón, se eu fago un parque infantil de 300.000 euros, que é un parque, bueno, casi diríamos cutre hoxe, vale? Non fai falta facer unha cooperativa. Eu son a administración, implanto un parque infantil de 300.000 euros e hasta aquí. O noso proxecto require arrancar con 180.000 euros para abastecer a todo o concello. Co radio de 2 kilómetros, plantexamos 3 puntos de xeneración de menos de 100 kilovatios para non entrar en problemas ca distribuidora. Entón, estamos a falar de 180.000 euros. Estamos a falar de eso, para arranxar un proxecto que ten unha trascendencia importantísima para as xeneracións vindeiras, porque isto é moi trascendente, non é algo que repercuta na factura únicamente, é descarbonizar o coste social deste tipo de proxecto, deste tipo de proxectos é superbarato, porque o carbono mata, vale? Entón, isto ten moitas derivadas. Entón, estamos a falar de que nos temos que constituir os veciños, temos que facer alambicadas fórmulas de persoas xurídicas, gestionar, pero se o pode facer a administración. Eu sou un usuario, o falaba antes ca concelleira de Moaña de Medio Ambiente que nos acompaña, con Dolores. Eu sou un usuario de un lujo que temos en Moaña. En Moaña temos unha piscina pública, se me permitides a expresión, acojonante, cunhas instalacións deportivas. Eu pago a miña cuota, non hai ánimo de lucro, é unha instalación pública a beneficio do povo. Hai que inscribirse e pagar a cuota que che corresponde en función dos servizos que contratas. Por que non se pode concebir unha instalación fotovoltaica co mesmo criterio? É dicir, por que teño que facer eu como veciño o traballo que debera de ser da administración pública? E máis, aquí o deixo, porque se eu fora un político, se eu me presento mañá como candidato independiente nun concello, o poño encima da mesa no meu programa electoral, Digo, se son alcalde, vos vou a facer isto. Como se fora unha piscina pública. É dicir, se que estamos tendo diferentes visións xurídicas por parte dos interventores e secretarios municipales, que iso é unha burocracia todavía previa a que comentabas de loitar cas empresas suministradoras. Antes de chegar a pelearte con Fenosa, te tes que pelear cos encargados de velar pola legalidade municipal, cando eso está resolto. A mí non me vale que me digan, es que non lo ve. Como que non lo ve? Si es que ya lo vieron outros. É dicir, o dereito avanza según diferentes fontes xurídicas. A jurisprudencia é unha fonte de avance do dereito. Desde o momento que estes proxectos están funcionando no Estado español, tutelados por unha legalidade que están conferindo os teus propios colegas, como me podes decir, no, es que yo non lo veo? No, es que tú deberes verlo. Si non lo ves, tienes un problema de visión tú. É dicir, non podemos estar con proxectos de tanta trascendencia encima dunha mesa esperando a que el jurídico tenga la inspiración de verlo. É dicir, non, nós ahora estamos nunha fase na que necesitamos que se lle dé o visto bueno xurídico a incorporación do Concello no proxecto,
A partir de aí se nos cedan os tellados públicos e a partir de aí poñer en marcha este embrión, que non é máis que un embrión, porque, como decíades, despois están as diferentes tecnoloxías que se poden ir implementando para o futuro. Pero o feito de que eu esteña en este proxecto, ten unha motivación que é levar enerxía a xente que pasa frío no inverno, que non todos temos bomba de calor en casa. É dicir, que hai moita xente que pasa frío no inverno porque non pode encender a calefacción. Estamos a falar dunha zona que non é a máis deprimida de Galicia, que é a vertente atlántica, área metropolitana de Vigo. Eu vou a moitas casas onde por educación non me quito o abrigo, por educación. O sea, me quito o abrigo por educación, perdón. Entón, que ocorre? Isto ten unhas derivadas que van máis alá de, bueno, transición, non. É que hai xente que pasa frío. Entón, este tipo de instalacións son necesarias. A política lle ten que dar unha volta a isto. Eu creo que é necesario reflexionar sobre isto, sobre a viabilidade de que se podan facer de oficio por parte dos equipos de goberno ou da administración incluso supramunicipal, provincial, ou igual que as diferentes administracións fan diferentes intervencións, por que non se poden facer este tipo de intervencións co mesmo carácter que se fai unha piscina pública? Entón, bueno, esa é a nosa experiencia. Estamos con 300, somos, creo, en número de asociados, o proxecto máis grande de Galicia, ata a fecha. Estamos á espera de que superemos, penso que en breve superaremos a parte xurídica do ámbito local e despois nos teremos que pelear cas compañías. Un inciso. Estes proxectos son moi disruptivos porque hai un statu quo, hai un establishment. Vale? Entón, nada é casualidade. Que ocorre? A ver, eu creo que hai, para visibilizar e para chegar a vencer ese establishment, isto é como no exército. Hai intendencia, hai aviación, por desgracia, é dicir, hai diferentes especialidades. En este tipo de proxectos ten que haber xente ou individuos dispostos a sacrificarse como arietes, vale, en ese ámbito, vale? Porque eu sempre poño o exemplo das Femen, non? Que se visibilizan dunha forma moi concreta, pero salen nas noticias, vale? Salen nas primeiras páxinas. Entón, claro, si tú estás en un ámbito moi confortable llevando este proxecto e non estás disposto a dar un paso máis allá e ponerte en primeira fila como un buen militar, te pones por delante de la tropa y estás dispuesto a ser agresivo defendiendo, entre comillas, defendiendo tu proyecto e intentando vencer esas resistencias, pues eso es una carencia, ¿vale? Entonces, estos proyectos necesitan también esta cota de disidencia, esta cota de beligerancia, porque si no te mueres de elegante, te mueres de éxito. Te quedas con instalaciones hechas mirando para el techo porque no te las engancho. Digo, que no me las enganchas. ¿Cómo que non me las enganchas? É que no Morrazo vencimos un peaxe, Ojo, como que me pones un peaje? É dicir, ¿qué me estás diciendo? Entonces, busquemos la solución, porque dinero hay. Bueno, y hasta aquí mi intervención. Muchas gracias. Moitas grazas, José Antonio Pena. E agora a quenda de presentar outra iniciativa máis, nesta ocasión Begonte Xenera, unha comunidade local de enerxías renovables promovida polo Concello de Begonte, tamén na provincia de Lugo, xunto con Más Inteligencia, co obxectivo de acadar a soberanía enerxética do municipio. Baseada nun modelo de xeración distribuída en xestión intelixente, integra instalacións fotovoltaicas, sistemas de aerotermia e almacenamento enerxético nunha microrrede gobernada de forma cooperativa por veciñanza, empresas e administracións. O proxecto, cun investimento de 3 millóns de euros, foi finalista nos premios Redman
2025 pola súa innovación en almacenamento e destaca tamén polo seu enfoque público-privado sustentable e inclusivo. Para explicárnolo, toma a palabra agora o alcalde de Begonte e presidente desta comunidade enerxética, José Ulla Rocha. Moi ben, moi bons días a todos, aos que nos acompañan, compañeros relatores, membros da OTC, aos que felicito por este tipo de iniciativas e polo traballo. Oxalá, cando Begonte Xenera empezou, pois houvésemos tido un OTC que nos axudara e nos asesorara. Eu creo que eso debería ser un paso previo e non todo o traballo que tivemos que facer nós sin o traballo das OTCs que é fundamental, non? Ben, veño aquí hoxe na miña doble calidade de alcalde do Concello de Begonte e ao mesmo tempo presidente do Mercado Local de Enerxía e a Asociación Begonte Xenera. Para empezar a miña intervención, gustaríame pasarvos un pequeno vídeo que fixemos explicativo do que é o noso proxecto e o resultado daquela iniciativa que empezamos a facer no ano 2021. Begonte es un municipio de la comarca da Terra Cha, en la provincia de Lugo. Con una población de alrededor de 3.000 habitantes, Begonte se organiza en 19 parroquias y 2 centros urbanos, y cuenta con 3 polígonos industriales que impulsan su economía local y son un soporte fundamental para las empresas y trabajadores de la zona. En 2021, frente al aumento imparable de los costes de la energía, el Concello de Begonte decide impulsar una de sus iniciativas más ambiciosas, la creación de Begonte Xenera, una comunidad local de energías renovables. Este proyecto pionero, basado en generación eléctrica distribuida, establece un modelo de sostenibilidad de referencia en España y alberga la microrred eléctrica inteligente de mayor potencia desarrollada en el país, posicionando a Begonte en la vanguardia de la transición energética en Galicia. La colaboración público-privada ha sido clave en este proyecto. La participación de Más Inteligencia como desarrollador experto en el diseño y ejecución de este modelo innovador, junto con la financiación pública a través de fondos europeos, ha permitido superar los numerosos retos técnicos y financieros. El proyecto cuenta con una inversión total superior a los 3 millones de euros, una cifra equiparable al presupuesto anual del Ayuntamiento de Begonte, que ha sido financiado al 100%, sin requerir aportaciones económicas ni de los participantes ni del propio Concello de Begonte. Para la financiación se ha conseguido la concesión de una subvención de casi 2,5 millones de euros del programa CE Implementa 2 del IDAE, logrando ser el segundo proyecto mejor valorado. La diferencia se amortiza con la propia producción energética, sin comprometer el presupuesto público ni aportaciones de los socios. Begonte Xenera reúne a vecinos, empresas y al propio ayuntamiento en una de las cooperativas energéticas más destacadas del país. El proyecto ofrece grandes ventajas para sus usuarios y socios, reduce y estabiliza sus facturas de energía, desvinculándolos del mercado mayorista y de su volatilidad. Además, optimiza el autoconsumo, minimiza las pérdidas de la red y democratiza el acceso a la energía solar, permitiendo que todos los habitantes, y especialmente aquellos que puedan estar en situación de vulnerabilidad energética, se beneficien de una energía barata, limpia y de proximidad. Me gusta recordar unha frase ou unha cita que a recordaba fai 12 anos cando fui elexido alcalde, que unhas palabras de Víctor Hugo que decía que é o futuro, non? O futuro para os débiles é algo inalcanzable, para os medosos é o desconocido e para os valentes é unha oportunidade. O algunha valente me dé a opinión do que viu, do vídeo e do proxecto. Alguén? Sí?
Ben, creo que se escoitou perfectamente, agradezco as palabras e eu gustaríame comenzar a miña intervención decir pois que este traballo que empezamos alá polo 2021 foi un camiño de rosas, unha balsa de aceite, todo saiu fenomenal, está funcionando, estamos producindo enerxía, os veciños estánse beneficiando, pero a realidade é outra totalmente distinta. Non veño aquí a engañar a xente, veño a tratar de mostrar a nosa experiencia, o noso traballo, as nosas vivencias, para aprender. Oxalá no 2021 pois nós tuvésemos a experiencia de xente que nos contara as vicisitudes, os atrancos, as dificultades que hai, porque son de todo tipo, técnico, administrativo, burocrático, financiero, xurídico, de todo o que vos poidades pensar. Vamos a retrotraernos a ese 2021. Por que nace este proxecto? Pois, como decía no vídeo, quero pensar que a veces iniciar este tipo de proxectos hai que ser valentes, sí, pero a veces todos sabemos que os camposantos están cheos de valentes. E a valentía e a temeridade ou a inconsciencia están rayando aí moito, non? E eu creo que naquele momento, se soupésemos todo o que agora sabemos e todas as dificultades que nos íbamos a topar e todo o que iba a levar, a ver, o resultado hoxe sínteste orgulloso, pero mellor naquele momento non houbésemos sido tan valentes, non? Decía o meu tenente de alcalde, que a veces eu son o máis votado para diante, e ele é o que pon o sentido común moitas veces. Decía, alcalde, non sei, eu vexo este proxecto usando un símil torero ou é para sair pola porta grande ou directamente á enfermería. Quero pensar que vamos a sair pola porta grande, ou polo menos estamos no camiño deso, non? Pero tuvo moitísimas dificultades. Viñamos dunha época que os custes eléctricos aumentaran moitísimo e os concellos víamonos desbordados. Asumimos competencias e comentaba con outro alcalde de Lugo que nos acompaña aquí que cada vez estamos máis afogados económicamente os concellos por soportar competencias que non son nosas. Entón, e unha das competencias nosas, pois, lóxicamente, é o mantemento da rede viaria, o alumeado público, o abastecemento de auga e o consumo eléctrico, no caso do noso concello, era un coste moi elevado, non? Xa fixéramos parte do traballo, cambiando todo o alumeado que tiñamos de lámpadas de vapor de sodio, de vapor de mercurio, a LED, a tecnoloxía LED, co cal conseguimos un aforro, pero queríamos dar un paso máis, porque se nos acababa de multiplicar a factura eléctrica por 4 e por 5, incluso, no mensual, co cual era inasumible. E parte dese proxecto fixémolo a través dunha ESE, unha empresa de servicios eléctricos, que fixemos ese cambio, non? E foron eles os que nos propuxeron este tipo de iniciativa. Lóxicamente, nunca íramos falar dos mercados eléctricos, ni das comunidades locales de enerxía. Sabíamos que se colocaban placas solares para producir enerxía, abaratar costes, pero non tiñamos nin idea do que era isto. E en menos de un mes tivemos que elaborar un proxecto e presentalo a IDAE, porque era por concurrencia competitiva. E aí, a verdade é que máis intelixencia, o noso socio tecnolóxico e que nos asesorou desde o primeiro momento, igual que a empresa Aliseo, pois foron fundamentais. E naquele momento, pois, incluso fomos demasiado ambiciosos. Foi o segundo proxecto mellor valorado, porque era un proxecto no que plantexábamos un mix enerxético, xeración de enerxía fotovoltaica, mini eólica, hidráulica e biogás. Cal, xa digo, fomos rozando, pasando xa a valentía e rozando a temeridade, non? Porque despois veñen todos os atrancos. O proxecto presentámoslo moi ben, moi bonito, moi fermoso, o IDAE valora e danos unha axuda de 2,5 millóns de euros. Pero claro, agora ven a seguinte parte, que é leválo a cabo. E aí empezan todos os atrancos. Dicía moi ben, pois, aquí o compañeiro de Moaña, convencer o secretario non é doado, e teño que dicir, non sei se hai algún secretario máis na sala, pero teño que dicir que o secretario do Concello de Begonte desde o primeiro momento creu no proxecto e lonxe de poñer trabas puxo toda a súa vontade para que saíra. A pesar de que moitas veces, pois, xa en plan coloquial, me dice o secretario me dice, alcalde, non penses, porque cada vez que pensas dóeme a cabeza. Digo, pero, ao final, se un alcalde eu creo que ten que facer as cousas para os veciños, e aí coincido tamén que temos a oportunidade de transformar o Concello. E eu creo que o reto, e sobre todo a Xenda 2030, obríganos a facer este tipo de cousas. Ben, se as trabas empezaban tamén a nivel local tamén, porque na convocatoria do C Implementa 2 pois era obrigatorio que participase o Concello, que participasen pequenas e medianas empresas e particulares, co cal xa nos obrigaba as tres.
Eu creo que iso foi unha vantaxe porque que o Concello lidere ou forme parte foi moito máis doado ou moito máis sinxelo para que a veciñanza decidise implicarse. Ao final, dá unha seguridade, non? Tanto xurídica, como técnica, como administrativa. Convencer aos veciños non foi nada complicado, presentando as vontades e o resultado que se podía conseguir, aínda que, en algún caso, non é doado tamén porque tendemos a pensar que había moitos veciños que viñan, vale, eu vou acceder á miña cuberta e canto vou gañar, canto vou a ingresar. Non, isto é outra cousa. Nos plantexamos outro tipo de proxecto, é un modelo global para todos, con un triple obxectivo económico, lóxicamente. Vamos a tratar de conseguir un aforro. O aforro vai ser directo ou indirecto. Os propios veciños que participan e ceden as súas cubertas van a conseguir un aforro. O Concello vai a conseguir un aforro. O aforro que consiga o Concello directamente é trasladado a toda a veciñanza, porque dispoñemos de máis recursos para abordar outro tipo de servicios, tanto o mantemento como a mellora, como a creación, non? É un obxectivo medioambiental que non é discutible, lóxicamente, pois reducimos a pegada de carbono, contribuímos a mitigar os gases de efecto invernadoiro, o sea, melloramos o noso Concello. Se queremos atraer población ao rural, pois lóxicamente, pois se nos vendemos co noso Concello, pois é un Concello que produza a súa enerxía, por unha enerxía de kilómetro cero, enerxía completamente renovable, e temos unha economía circular, pois se estou escollendo un Concello para onde vivir, na miña opinión, eu de logo, pois elixiría un Concello como de Begonte, non? E, dende logo, un obxectivo social tamén, lóxicamente, pois empoderar a veciñanza, pois que chegar a conseguir esa soberanía enerxética, esa independencia que nos fixera pois non depender do oligopolio e da oligarquía eléctrica, non? Entón, eses tres obxectivos é bastante fácil conseguir que os veciños se sumaran. E teño que decir que en un curto espacio de tempo, pois os veciños sumáronse ao proxecto, non? Incluso, nesa primeira etapa, pois houve tamén unha comunidade veciñal, unha comunidade de veciños que tamén decidiu, porque as comunidades veciñales teñen moitos terreos que usan para explotacións forestais, e tamén outros terreos que non veñen un aproveitamento forestal, pero esta comunidade veciñal tiña 20 hectáreas de terrenos en campas que eran perfectamente idóneas para colocar paneis fotovoltaicos. Posteriormente veñen as dificultades porque a Comunidade de Montes tuvo que caerse do proxecto porque a legislación, tal como temos hoxe en España, colocando placas fotovoltaicas no suelo, en chan, en suelo rústico, que a lei do suelo permite, totalmente legal, limita polos 500 metros o radio de entre a produción e o suministro e o consumo desa enerxía eléctrica. Co cal, o que pensábamos que a Comunidade de Montes, todos os veciños desa parroquia se iban a beneficiar e tener enerxía completamente de balde, pois non puido ser, porque non é posible mentras non modifiquemos a legislación en España e aumentemos tanto o radio en solo rústico como nos teitos que sí son de 2 kilómetros. Co cal, que nos obriga? Nos obligou o Concello de Begonte a colocar esas placas solares, eses paneis fotovoltaicos que queríamos colocar tanto nas cubertas como no chan, en ter que irnos a parcelas de solo industrial, que non ten sentido ningún ocupar parcelas de solo industrial con este tipo de instalacións cando temos solo rústico a moi baixo costo, incluso de balde por parte das comunidades, e que a día de hoxe non se pode utilizar por esa limitación. Cual, ese foi un atranco a maiores. En canto a dificultades técnicas a maiores que nos atopamos tamén, porque decidimos usar todas as cubertas municipais, usar as cubertas das industrias do polígono, como se viu no vídeo. Que problemática atopamos aí tamén? Que son cubertas, lóxicamente, as que son de fibrocemento, uralita, pois é moi complicado, tens que irte a cubertas donde é panel sándwich, pero claro, dependendo da actividade que teña esa nave, había moitas empresas que tuvemos que dicirlle que non podía ser ou tuveron que desestimalo porque despois non atopaban ni unha sola compañía aseguradora que asegurara a súa actividade tendo os paneis fotovoltaicos na cuberta da súa nave. É que non ten sentido. Por un lado, favorecemos, promovemos este tipo de iniciativas e, por outro lado, pues, estamos poñendo pedras e paus nas rodas para que non saian adiante.
E se todo eso xa era complicado de por sí, e, bueno, e todo a trámite legislativo para poñer en marcha, comunidade de veciños, legais e todo, pois despois ven a outra parte. Nós, que fomos privilexiados e temos unha subvención do IDAE do 50%, pero hai que poñer o outro 50% desa cantidade. Co cal, pois, empezas, claro, o Concello nin ten capacidade económica e dificilmente sería xustificable poñer esa cantidade tamén, e non había un solo banco que estivera disposto a poñer esa cantidade de diñeiro. E non estamos falando de 30, 40 ou 50.000 euros que o mellor os propios veciños pois podían ser capaces o Concello poñer esa parte. Estamos falando de poñer 1 millón, 2 millóns de euros e iso é prácticamente inviable. Cando nos presentamos o proxecto e a nosa idea era non ter que aportar ni un solo euro. Eso, ao final, conseguímoslo con financiación privada e, bueno, o que conseguimos é que o veciño pois, e o Concello non teña que aportar, lóxicamente, ninguén regala nada. Eso hai que amortizalo, a inversión hai que amortizala. E con que se vai a amortizar? Co aforro. Co aforro que se vai a producir. Lóxicamente, ata que se amortice esas instalacións, o aforro non vai ser do 80 ou 90% da facturación eléctrica. En 10 anos que pensamos que se vai amortizar esa inversión, lóxicamente, desde o primeiro día hai un aforro xa, porque non temos que pagar peaxes, non hai que pagar transporte nin impostos, pero o aforro vai incrementándose paulatinamente. Pero é o único xeito, desde o meu punto de vista, de proxectos xa, falamos xa de proxectos xa de unha entidade económica importante de que poidan sair adiante. Pero, dende logo, ten que haber entidades financeiras que aposten por eso. E polo que, a miña experiencia, solo coñezo 1, 2 bancos que agora están empezando a apostar por este tipo de iniciativas e financiar este tipo de proxectos. Ata de agora, como non fose financiación privada, era imposible leválo a cabo. E por si todo eso era pouco e non é abondo, pois chegamos ao final do proceso, cando xa temos montadas todas as instalacións en cubertas municipais, todas as instalacións de aerotermia, porque, bueno, non o dixen, que ao final se me van quedar cosas no tinteiro, tivemos que prescindir da planta de biogás porque é imposible. O sea, en canto pedimos autorizacións, e todos sabemos o que pasa coa burocratización, as autorizacións sectoriais, é imposible poñer unha primeira pedra sin que teñas todas as autorizacións, pasas 1 ano ou 2 anos. E iso é totalmente inviable. Co cual, tuvemos que centrarnos única e exclusivamente en enerxía fotovoltaica e aerotermia. O cambio é sustancial tamén. Todas as caldeiras que tiñamos no Concello, nos edificios públicos, pasaron de ser de gasoil a ser transformar en aerotermia, co cal tamén reducimos a pegada de carbono, melloramos moito o confort e aforramos tamén. Xa estamos aforrando agora que aínda non estamos producindo, co cal, no momento en que as instalacións cheguen a funcionar, o aforro vai ser moito máis considerable. Pero aínda así, con todo montado e instalado, levamos prácticamente 8 meses en que aínda non se está producindo ni un solo vatio de enerxía fotovoltaica. Por qué? É difícil explicarlo. Chocamos contra a Administración porque para todo o mundo é novidoso. E dende a Xunta de Galicia e a Consellería de Industria non saben por onde ir, non hai experiencia ninguna, entre que un técnico non está, outro está de vacacións, outro é que non sabe, que temos que consultar. Pois acabamos agora, despois de moitas reunións, sobre todo con técnicos de máis intelixencia, en tratar, en conseguir que puidesen entender o que se trataba, de que se trataba a nosa comunidade enerxética, o obxectivo que perseguía e como pretendíamos funcionar. Aínda así, solventando eso, queda o tema de a conexión e evacuación coas compañía eléctrica e distribuidora, que aí seguimos tamén. Algo tan sinxelo como podía ser colocar equipos de medida para instalar e poder conectarnos, pois seguimos agardando. En algunhas das instalacións sí que os temos xa colocados, pero en outras non. E mentras non teñamos todo, pois non podemos funcionar como mercado local e empezar a producir coas nosas placas. Comentaba antes cos compañeros a Petit Comité que se nos vai acabar o pedido de garantía e cando queiramos poñer en marcha as placas solares, o mellor xa non funciona porque levamos tempo agardando e é algo que é inviable totalmente, non? Entón, desde aquí, xa digo, en todos os foros nos que poiden debatir, expoñer a nosa experiencia, sigo incidindo no mesmo. Tratar de facer moito máis sinxelo e que
favorezan este tipo de iniciativas, tanto de administracións como das empresas eléctricas. Eu entendo que eles ven perxudicado o seu negocio, pero, de algún xeito, alguén terá que meter en cintura a esta xente para poder levar a cabo. Por iso digo que, oxalá, eu puidese vir aquí e dar outro mensaxe e decir que todo foi moi sinxelo e moi doado. A experiencia nos di que se ao final lo logramos, eu creo que sí, estamos a un corto espazo de tempo para poder logralo, que é beneficioso e hai que seguir traballando, aínda que sexa unha pelexa contra muiños de vento, pero hai que ter moi claro que o camiño non é doado. Pero, ao final, eu penso que merece a pena todo o esforzo, non? E, sobre todo, eso, acompañando a administración os particulares. Proxecto, neste caso, imos a conectar de xeito telemático coa nosa seguinte convidada, que é a presidenta da Comunidade Enerxética Arroyo Alumbra, que fará, pois, eso, que entrará nesta conversa de xeito telemático. Xa temos aí dona Encarni Molina Grande. Moi boa tarde. Moi bo día, perdón. Déixame que primeiro faga unha pequena introdución sobre este proxecto do que vamos a falar a continuación. Arroyo Alumbra nace no ano 2022 en Arroyomolinos de León, en Huelva, poñendo a enerxía ao servizo do arraigamento rural e da xustiza social. Constituída como cooperativa de consumo, está formada e xestionada polos propios veciños. O seu proxecto emblemático chamase A Enerxía do Cole. Instala paneis solares no colexio local e abastece a unhas 25 familias e negocios, promovendo o aforro e educando tamén a cidadanía en sustentabilidade. O seu enfoque combina enerxía renovable, soberanía local e apoio a persoas vulnerables, como os maiores, demostrando que a enerxía pode ser tamén un motor de desenvolvemento local, cohesión social e loita contra o despoboamento no eido rural. Deixo-vos agora con dona Encarni Molina Grande. Gracias. ¿Me escucháis? Sí. Vale, gracias. Buenas tardes a todos y a todas. En primer lugar, daros las gracias por invitar a Arroyo Alumbra a este congreso, gracias a la OTC de Pontevedra. Nos hubiera gustado estar ahí presentes, pero bueno, la distancia, el trabajo, etcétera, pues nos obliga a hacerlo de esta manera. Pero bueno, pues empiezo a explicar que Arroyo Alumbra es una cooperativa energética creada en un pequeño pueblo de la provincia de Huelva, en Arroyomolinos de León. Estamos en la sierra de Aracena y Picos de Aroche. Somos poco más de 900 habitantes y en su mayoría pues aquí se vive pues de lo que da el campo, la agricultura y la ganadería. Como habéis dicho, desde el 2022 somos ya cooperativa, nos hemos convertido en la primera cooperativa energética de la provincia de Huelva, lo cual nos hace sentirnos muy orgullosas. Somos actualmente 41 personas socias y hace un par de meses hemos recibido la noticia, después de 6 meses de espera, pues que la distribuidora nos ha concedido el punto de conexión. Como ya habéis estado comentando, pues la verdad que todas las cosas se alargan mucho en el tiempo y la verdad que no es fácil dar pasos. Empiezo contando cómo empezó todo esto. Bueno, esto fue un proyecto impulsado por la Asociación MUTI con el propósito de trabajar por el desarrollo rural del pueblo mediante la participación ciudadana. Al principio se hizo un acercamiento hacia el mundo de la energía, porque es verdad que no es un mundo que resulte fácil comprender y entender, y entonces los primeros pasos que se dieron fueron por el 2019 con una oficina itinerante de la energía llamada La Alterna, financiada por Son Energía y por Fundación Unicaja. Esta oficina itinerante fue por los diversos pueblos de la comarca, informando y asesorando a las personas que quisieran acudir sobre la factura de la luz, sobre eficiencia energética, cómo poder ahorrar en su factura. Esto sirvió para hacer un estudio global de las necesidades reales de la población. Donde más participación hubo fue aquí en Arroyomolinos de León. En ese mismo año también se presentó el proyecto
a el concurso del germinador social de Son Energía y COP57. Resultó ganador el proyecto de Arroyo Alumbra. Además, en ese año se organizaron unas jornadas sobre energía llamadas Alumbra Energía desde lo Rural, que también permitió pues conocer proyectos de otros lugares en los que se hablaba de soberanía energética, soberanía alimentaria, de movilidad. En fin, ahí conocimos muchas cosas y muchas maneras de trabajar en otros lugares y pensamos que por qué aquí no se iban a poder hacer. Pero el año clave fue el 2021, cuando Muti presenta el proyecto La energía del cole a un concurso de Greenpeace y resulta que lo ganó. Este proyecto consistía en que tanto el AMPA como la Asociación Muti llevaron a cabo un trabajo con la comunidad educativa del colegio, de manera que se crearon patrullas medioambientales en las que los alumnos y alumnas trabajaban la eficiencia energética, estaban pendientes de que las luces, si no se estaba usando las aulas, estuviesen apagadas, de que los grifos se mantuviesen cerrados si no se usaban. En fin, hay que tener en cuenta que el colegio público de aquí es una ecoescuela desde hace bastantes años y además tiene como 3 banderas verdes. Entonces, el hecho de empezar este proyecto desde el colegio, pues produce un efecto multiplicador porque se implica a alumnos y alumnas, al profesorado, a la AMPA, familias, en fin, abarca casi prácticamente a toda la población. El objetivo final de la energía del cole era instalar unos paneles fotovoltaicos en la cubierta del colegio público. Para ello se hizo una cesión de la cubierta por parte del ayuntamiento por 4 años. Sí que es verdad que es muy poco tiempo porque casi que es el tiempo que llevamos en todo este proceso, pero bueno, en aquel momento había muy buena relación con el ayuntamiento y pudo hacerse sin mucho tiempo, sin muchos problemas. La finalidad es producir energía limpia para destinarla al autoconsumo de las familias que quieran ser socias de la cooperativa e intentar que ayude a ahorrar la factura de la luz y también pues que todas las personas que padezcan pobreza energética pues tengan acceso a esta energía. Pero claro, el proyecto no se podía quedar solo en el colegio, entonces hubo que ampliarlo a más ciudadanos. Y para ello se creó un grupo motor formado por personas de la Asociación Muti y por ciudadanos que vivían aquí en el pueblo. Y se presentó el proyecto a Fides Emprende de la Escuela de Economía Social de Osuna. En este proyecto, estas personas del grupo motor iban desarrollando temas en la escuela que a su vez luego nos iban trasladando a nosotros aquí, a las personas que habíamos estado interesadas en este proyecto. Fueron unos 8 talleres en los que participó gente de distintos perfiles y de distintas edades. Había personas pues que les motivaba lo social, otras el cuidado del medio ambiente. También había varias personas de la hostelería que en esos momentos veían cómo las facturas de la luz eran desorbitadas. Entonces sirvió de una toma de contacto para ver cuáles eran las necesidades reales del pueblo. En estos talleres se informó de lo que iba a ser el proyecto y pues se explicó en qué consistía y se vio que era necesario una implicación y un compromiso para poder llevar a cabo este proyecto. Se desarrollaron los arquetipos de clientes y además también al final ya de los talleres pues se elaboraron los estatutos, se decidió quién iba a ser el consejo rector y se decidió que la forma jurídica más adecuada a
a la manera de trabajar de la cooperativa, perdón, de la asociación y todo, era la cooperativa. Entonces nos constituimos como cooperativa. Sí que es verdad que Arroyo Alumbra es un caso especial porque en los momentos en que todo esto iba sucediendo, se dieron unas condiciones favorables para ello. Había, como ya he dicho, buena sintonía con el ayuntamiento del momento. Las personas que somos socias no hemos tenido que hacer grandes inversiones porque se consiguió la financiación de las placas mediante un crowdfunding en el que participaron tanto el alumnado, la AMPA, pequeñas empresas, vecinas y vecinos del pueblo. También contamos con el apoyo de Greenpeace, de empresas como Elmia, que nos puso mano de obra para instalarla, o de Longi, que donó placas. Entonces, la verdad que es un caso un poco así especial. Sí que es verdad que no hubiera sido a lo mejor posible hacerlo de otra manera porque las personas que estábamos motivadas y que teníamos ilusión en este proyecto, la mayoría no podíamos hacer grandes inversiones. Y a su vez, las personas que a lo mejor sí podían hacerlo, pues no estaban motivadas en este proyecto. Entonces, como ya habéis señalado vosotros también, los compañeros, ha sido un camino largo, de mucho trabajo, de mucho esfuerzo, porque no nos ponen fácil las cosas a las comunidades energéticas, pero bueno, a la misma vez, pues es satisfactorio. Mm, Nuestros retos han sido, el primero, conseguir la cesión de la cubierta, que, bueno, no costó demasiado. Luego, lo que sí se llevó 6 meses es hacer una regola desde donde estaban instaladas las placas hasta un monolito que es donde va a ir la conexión. Pues eso se hizo en cuestión de un par de horas con 2 operarios y tardaron 6 meses en hacerlo el ayuntamiento. Pero bueno, se consiguió también. Un reto también muy importante aquí es que aquí se piensa que en el pueblo se han creado varias cooperativas y ninguna funcionaba, entonces tenías que romper un poco ese prejuicio de que aquí no, si pones la palabra cooperativa ya no va a salir bien. Pues no, hay que intentar hacer las cosas lo mejor posible y que bueno, que se consiga y lo estamos consiguiendo. Eh, Uno de los retos más grandes ha sido el conseguir también el sí de la distribuidora. Pero gracias a que es una pequeña distribuidora comarcal, pues la verdad que en cuestión de 6 meses, pues tenemos el sí para concedernos ese punto de conexión y estamos a la espera de que haga una pequeña obra para conectarlo a la red. Otro reto importante será cuando haya que gestionar con las comercializadoras, porque hay socios pues, y socias que estamos en distintas comercializadoras, no estamos en una única, entonces eso va a ser una batalla también, que para ello tenemos a nuestro gestor de consumo, que es Megara, al cual está haciendo todas estas gestiones. Además, habría que sumar a los retos que he señalado el de las circunstancias personales de cada uno, porque resulta que ahora mismo secretaria, vicepresidente y presidenta estamos en distintas zonas de, de Andalucía y de España, porque, bueno, por cuestiones personales, pues no nos encontramos en el mismo pueblo. Yo sí que estoy aquí, pero bueno, eso también conlleva un esfuerzo y más trabajo. Pero aún así, pues el compromiso por parte de los compañeros sigue siendo el mismo y bueno, y seguimos adelante. Eh, ¿qué resultado después de todo este esfuerzo hemos conseguido? Pues hemos conseguido ser la primera cooperativa energética en la provincia de Huelva. Somos 41 personas socias que en un pueblo de poco más de 900 habitantes, sin estar aún produciendo energía, pues la verdad que nos sentimos satisfechas. Y luego también señalar que el 2024 ha sido un año muy, muy bueno para Arroyo Alumbra porque hemos recibido varios reconocimientos y premios. En primer lugar, uno concedido por FAESTA a la Comunidad Energética de Nueva Creación. Otro premio valorado en 15.000 euros
y organizado por Green Community por ECODES, el grupo MED, que era el premio Green Community, destinado a comunidades energéticas con impacto socioambiental y social positivo. Y por último, el de uno otorgado por La Corriente, el premio Inclusive, por ser una comunidad energética inclusiva. En este año 2025 también nos han concedido un préstamo de 1.000 euros, la banca ética FIARE, que va a ir destinado a un préstamo rotatorio dentro de la cooperativa. Queremos añadir además otros 1.000 euros para que con este dinero las personas socias que necesiten mejorar su eficiencia energética en los hogares pues puedan tener acceso a este préstamo. Para ello tendremos que elaborar un reglamento interno, etcétera. Tenemos que estudiarlo. También es un logro de la Comunidad Energética de Arroyo Alumbra es que somos mayoría de mujeres en el Consejo Rector. Y la presidencia y la secretaría pues la ostentamos 2 mujeres y hay además dos vocales. En estos momentos, pues como ya hemos dicho, estamos esperando ese momento ya importantísimo para la comunidad energética, que es la conexión a la red. Queremos seguir trabajando con la comunidad educativa, tanto el colegio público como la escuela de adultos, sobre eficiencia energética, sobre información de la factura de la luz, el ahorro de energía, reciclaje. Hemos hecho una compra colectiva gracias a uno de los premios que nos concedieron para luchar, para mejorar la eficiencia energética de los hogares. De hecho, ya se han instalado unos medidores en los socios que los han pedido por parte de una empresa colaboradora que se llama Voltaire. Estamos a la espera de que nos lleguen bombillas LED, aireadores de agua para los grifos, burletes para puertas y ventanas, todo ello para mejorar la eficiencia energética de los hogares, porque esto no se trata de, ahora que están produciendo las placas, vamos a consumir sin tener un control ni un cuidado. No, esto se trata de un compromiso para ser más eficientes y para mejorar nuestra consumo de energía. De hecho, uno de los requisitos principales para ser persona socia consumidora de la energía es pasar por unos talleres de formación, tanto en saber qué es una factura de la luz, entenderla, en eficiencia energética y también en principios cooperativos. Ese es un requisito indispensable. Quien supere esos 3 talleres pues puede acceder al autoconsumo. ¿Qué más tenemos a la vista? Pues queremos también comprar una cocina solar para desarrollar unos talleres en el colegio público este otoño. ¿Qué más? ¿Qué más? Con FIARE estamos ya también en conversaciones de hecho ya hemos entregado parte de la documentación para hacernos socios de FIARE y también de COP57, porque consideramos que debemos devolver a la sociedad, devolver ese apoyo que hemos recibido a través del crowdfunding, de las empresas que han colaborado, de distintas entidades, una manera de apoyar ese tipo de proyectos y de cooperativas que ayudan a su vez a llevar a cabo y a apoyar otros proyectos que tienen carácter social. Y queríamos eso, pues como devolver un poco a la sociedad pues ese apoyo que hemos recibido. Y ya por último, es un tema que estamos ahora estudiando, que todavía está en los inicios, no quedarnos solo en la producción de energía fotovoltaica, sino queremos también, atendiendo a una problemática que tenemos en el pueblo, de problema de vivienda para alquilar, pues queremos empezar la línea de estudio con la vivienda de cooperativa. Pero ahí estamos todavía todavía estamos en fase de estudio. Y bueno, pues eso es lo que os puedo contar. Muchas gracias. Muchas gracias, Encarni Molina, presidenta de la Comunidad Energética Arroyo Alumbra, por esta intervención.
Imos a continuar. Por último, coñecemos a experiencia de Galeosol, cooperativa enerxética galega que promove un modelo enerxético tamén máis sustentable, económicamente viable e democrático mediante a creación e xestión de comunidades enerxéticas locais. A súa misión é democratizar o acceso á enerxía, facilitando que persoas, comunidades, concellos e empresas produzan e consuman a súa propia enerxía limpia e local, principalmente mediante instalacións de autoconsumo eléctrico. Galeosol deseña, executa e xestiona proxectos de autoconsumo colectivo acompañando os seus membros en todo o proceso para ofrecer solucións personalizadas segundo as súas necesidades e obxectivos. Deixo-vos coa súa presidenta, dona Susana Rodríguez Rodríguez. Bueno, moi bons días a todas e todos, casi mediodías. Bueno, en primeiro lugar, moitas gracias á Diputación de Pontevedra por ofrecernos esta oportunidade para dar a coñecer o noso proxecto e compartir con vos a nosa experiencia. Como ben dixemos, Galeosol é unha cooperativa enerxética que naceu fai 4 anos e traballamos para promover un modelo enerxético máis xusto, sustentable e de participación cidadana. Galeosol traballamos na promoción, diseño, dinamización, asesoramento e xurídico e acompañamos as comunidades enerxéticas creadas en todo o seu proceso. Hai 4 anos, falar deste tipo de iniciativas non era para nada sinxelo. Explicar en que consistían os proxectos de enerxía comunitaria e transmitir a idea de poñer en man a enerxía en mar da xente foi todo un reto. Sin embargo, fomos quen de chegar a todo punto que nos atopamos hoxe. A día de hoxe temos constituídas vedes aí máis de 14 comunidades enerxéticas, a maior parte na provincia de Ourense. O máis importante que consideramos nós, en concellos de ámbito rural. É certo que un dos factores, e se falou aquí, quero incidir isto, un dos factores é a implicación das administracións locais. Consideramos primordial que os concellos se sumen a este tipo de iniciativas e que sexan un motor tractor, sobre todo, no inicio da iniciativa. Os concellos son as administracións, temos que entender que os concellos son as administracións máis próximas á cidadanía e xogan un papel fundamental neste tipo de proxectos, non só pola disponibilidade de cesión de espazos, sino tamén pola confianza que xeneran e transmiten esa confianza. Antes he dicho, teñemos que incidir neste tema, porque sin os concellos, sí que salen proxectos adiante, pero é unha figura importante que os concellos veñan da man de crear este tipo de proxectos. Neste momento, non só estamos satisfeitas polas comunidades que xa temos creadas, sino tamén polos logros acadados no ámbito financeiro público. Na terceira convocatoria do IDAE presentamos varios proxectos. Os 3 que conseguiron fondos en Galicia foron 3 proxectos nosos, ademais de varias solicitudes que foron admitidas técnicamente, pero que non podemos levar a cabo porque non tuveron financiamento por parte do IDAE. Se quedaron sin fondos. 2 destes proxectos financiados son os que vos vou a presentar agora. O primeiro, Comunidade Enerxética da Peroxa. Antes de nada, vos vou poñer en contexto. A Peroxa, pois se non coñecemos moitos, é un concello do rural da provincia de Ourense. Apenas 1.800 habitantes, cunha considerada dispersión e cunha poboación envellecida. Impulsar este tipo de proxecto do que partimos non foi nada sinxelo. Ademais de organizar xuntanzas informativas, houve un traballo moi intenso, casi foi un porta a porta. Fixemos, para que vos dades unha conta, tivemos varias xornadas que fixemos estudios pormenorizados de facturas de cada veciño e veciña. De todos que entraban na porta, fixemos estudios. Sábados e domingos, non chegamos a misa, eso sí que non chegamos, pero sábados e domingos nos pasamos en instalacións municipais facendo estudios pormenorizados de cada unha das persoas que entraba pola porta. Todo isto tamén vou a destacar que un contexto, a luz non estaba disparada. O que pagábamos cada un fai uns anos estaba disparada, polo cal a xente se sumaba a este tipo de proxectos de forma moi sinxela e moi rápida. Neste momento a luz non estaba disparada, polo cal logramos, como din aí, sumar o proxecto 58 familias, así como varias empresas do contorno. Un total temos nesta comunidade enerxética 76 membros e logramos, con os kilovatios que nos sobraban, tamén implicar a concellos da contorna, como son Amoeiro, Nogueira de Ramuín e o Consorcio dos Peares, que veron nesto unha oportunidade. Sí que é verdade que foi un arduo traballo a nivel xurídico. Logramos convencer a 4 secretarias, neste caso, 4 secretarias municipais.
E, como digo, un arduo traballo de moitos e moitas que estuvemos aí no proxecto. Tamén decir que estes concellos tiñan sensibilidade, estaban dispostos a colaborar no tema. Actualmente, esta comunidade enerxética temos 9 instalacións repartidas en A Peroxa, Ourense, Amoeiro e Nogueira de Ramuín. Sempre temos a premisa de, que antes tamén o comentábamos, e creo que é moi importante decir, contratación de empresas locais para a execución das obras, contribuindo a que o territorio xeren impacto positivo no mesmo. Un punto que teño que decir que antes se falaba de financiamento, aquí neste caso a comunidade enerxética conseguiu, como dixen, unha subvención do IDAI, pero un porcentaxe máis do 50% o aportou cada socio e socia. É dicir, estas 58 familias de que falábamos, ademais de concellos, ademais de organismos de consorcio, e ademais de empresas, tuveron que pagar por cada kilovatio que compraron. Non foi gratis. Iso é importante tamén decilo, que por o hándicap do proxecto, é dicir, se sumaron persoas que tuveron que pagar por esos kilovatios. Outro proxecto que temos agora en marcha, que xa fixemos instalación, é o proxecto, como vedes aí, da Comunidade Enerxética de Puga. Esta Comunidade Enerxética de Puga naceu impulsada por unha comunidade de montes de Puga. Como falaban antes, unha comunidade enerxética non podía sumarse, non podía ir a fondos se implementa, polo que era necesario facer unha transformación a outra personalidade xurídica. Neste caso, teña que ser comunidade enerxética para poder beneficiarse. A Comunidade de Montes é un exemplo máis, como antes vimos aquí, como as asociacións do rural poden cambiar o uso da enerxía. E creemos que é importante, porque xa son un motor tractor que están constituídas como entidade, polo cal valoriza os seus recursos. É un punto máis. Neste momento, nesta comunidade enerxética, temos 3 instalacións construídas. 2 de pequenas dimensións, e digo en locales sociais, digo de moi pequenas dimensións, pero creemos que son estratégicas. E digo isto porque así podemos garantir que chegara a maioría dos veciños e veciñas, xente que non estaba no entorno de 2 kilómetros, pero que quería formar parte, non podíamos deixar a ninguén fora. E unha terceira instalación, que vedes aí, con máis capacidade. Está ubicada sobre unhas marquesinas, e digo unhas marquesinas porque así podemos chegar aos 2 kilómetros de radio de acción. Todos os espacios da Comunidade de Montes. Temos un total nesta comunidade enerxética de 46 socios e socias. Non todos da Comunidade de Montes que pertencen á comunidade enerxética, pero sí que é verdade que un hándicap moi importante pertencen. Estos son 2 exemplos pequenos que temos nos aquí, que das comunidades enerxéticas é unha realidade. Como dicían antes, o camiño non é de rosas, pero creo que se conseguimos seguir traballando así, cando se vexa unha realidade, hai algúns aquí que están na sala que é unha realidade, cando os veciños e veciñas vexan que isto é unha realidade, eu creo que moitos máis se van a sumar. Nada, a miña explicar, bueno, vamos a deixalo aquí porque eu creo importante este tipo de actos, que fagamos unha reflexión entre todos e que nos preguntedes e nos tamén, bueno, sempre estamos abertos a expectativa. Moi ben, moitas grazas. Abrir unha quenda de preguntas, pero creo que vamos mal de tempo. Non sei se temos opción de facer unha pregunta. Si, nos deixan facer unha pregunta. Se hai alguén que queira dirixirse aos nosos convidados e tamén a que está telemáticamente desde Huelva. Non sei se tedes algunha pregunta. Si, ali, por favor. Sí, que tal? Moitas gracias. Estaba atendendo un pouco o último dos modelos que nos comentaba Galeosol, referidos a Mamede. Mencionabas a participación de varios comuneiros, non? Da Comunidade de Montes, o cal fíxome pensar no contraste que mencionaban antes tanto o alcalde de Begonte como o asesor técnico de Tameiga, non? Que había certas dificultades para inmiscuir neste tipo de proxectos ás Comunidade de Montes. Se nos podías explicar un pouco como puidechedes traballar cos comuneiros sen ter que, digamos, que ser bloqueados por este tipo de plantexamentos legais? Sí, como se dixen antes, para poder esta Comunidade de Montes quería optar a subvención do Se Implementa, a terceira convocatoria, que se presentaron e se gañou.
Pero para poder presentarse esas subvencións tiñan que ser constituídas como comunidade enerxética. Senón, como comentaban antes os meus compañeiros, non podían acollerse ese tipo de subvencións. Polo cal, o que fixeron foi crear membros da comunidade de Montes, foi crear un modelo tractor, que foi unha comunidade enerxética, e conseguiron os fondos. Ora, o que se desarrollou e que construímos esas 3 instalacións son, o que te decía, son da comunidade enerxética, financiada unha parte por a Comunidade de Montes, pero non todos os que forman parte da Comunidade de Montes forman parte da comunidade enerxética. Veciños que decidiron non entrar, porque tiñan que facer unha aportación económica, que decidiron non entrar, pero hai veciños que, xa te digo, 46 familias decidiron entrar na comunidade, non o 100% da comunidade, pero tuvemos que facer a comunidade, si outra figura para poder acollerse a se implementa. Si ao mellor o fan eles unilateralmente, sin pedir subvencións, o poderían haber feito, pero neste caso decidiron acollerse unha subvención e se logrou a subvención, polo cal se desarrollou o proxecto. Pois imos a deixalo aquí porque aínda nos queda outra mesa de convidados para seguir falando de outros temas. Despedimos dándosvos as grazas a Fernando Pereira García, don Bruno Duto Acuña, José Antonio Pena Parga, José Ucha Rocha, Encarni Molina Grande, que nos está escoitando, e Susana Rodríguez. Non sei se ten que ser moi breve porque temos que marchar. Habréis comprobado como estamos deixando en evidencia as grandes metrópolis, porque todos son iniciativas de concellos pequenos que estamos, no caso de Begonte, pegados a Lugo, no caso de Tameiga, pegados nada menos que a la Ciudad de la Luz, donde vive la Navidad, e no caso de Ourense, pois concellos pequenos, e no caso de Moaña igual. Nada máis, era só isto. Un apunte moi importante, sen duda. Grazas. Pois imos a continuar de seguida. Sí, toma. De todas maneiras, despois no xantar teremos oportunidade de conversar con todos eles e de seguir preguntándolles cousas. Sí. Vou vos presentando, se queredes, a seguinte mesa, que xa é a última e despois desta mañá, e despois faremos unha pausa para xantar. Vamos a darlles un pouco de tempo para poñer o son. Pois sí, pois agardamos un pouco para as persoas que veñen do Obradoiro tamén.
como queráis. Vamos por orden. Pablo, Diego y Moncho. No, me siento aquí en un lado, que me siento más cómodo, que así puedo mirar para los tres a la vez, pues os portáis bien. Bueno, pois a continuación imos a mergullarnos no gran aliado para o futuro de todas as iniciativas, as comunidades enerxéticas das que estamos falando nesta xornada. O seguinte bloque centrarase na innovación tecnolóxica aplicada ás comunidades enerxéticas, explorando as novas ferramentas e solucións que están a transformar o sector. Como condutor deste bloque contamos con Oriol Sarmiento Díez, enxeñeiro industrial e xerente desde o ano 2020 do Clúster de Enerxías Renovables de Galicia, cunha sólida trayectoria no eido industrial e enerxético galego, foi decano do Ilustre Colexio Oficial de Enxeñeiros Industriales de Galicia e presidente do Consello Galego de Enxeñarías. Ademais, editor da revista especializada Dinamo Técnica, que hoxe en día é unha voz referente no impulso da transición enerxética de Galicia. Nesta mesa, comparte mesa, con don Pablo Álvarez Rodríguez, enxeñeiro de Enerxía e Project Manager de ITEGA, Centro Tecnolóxico Galego, líder na transición enerxética, con experiencia previa como responsable do Departamento de Clean Energy en Innova Labs, impulsou, entre outros, proxectos de innovación en sectores como automación, portos e administración pública. Tamén está connosco don Diego Quiñoi Peña, doutor enxeñeiro pola Universidade da Coruña e actualmente investigador principal na área de ecosistemas urbanos e industria de Energy Lab en Vigo. Con máis dunha década de experiencia, na actualidade céntrase no desenvolvemento de ferramentas de xestión intelixente para comunidades enerxéticas, aplicando machine learning para optimizar o autoconsumo e a rendibilidade das instalacións renovables. E, finalmente, está connosco don Ramón Gómez Gesteira, catedrático de Física da Terra na Universidade de Vigo desde o ano 2010, experto en modelización numérica, física ambiental e enerxías renovables e, ademais de nas universidades de Santiago e Vigo, realizou o seu labor como investigador en distintas institucións. Sen máis, deixo-vos con eles. Bueno, pois, moi ben, creo que vou eu primeiro. Sí. Bueno, pois, moi bons días, moitas gracias a OTC pola súa invitación, noraboa tamén aos poñentes anteriores, moi interesante escoitarvos, Sonia, tamén a Javier, e, por suposto, eses casos xa de éxito que escoitamos na mesa anterior. Bueno, nos toca falar hoxe sobre innovación tecnolóxica, certo que estou con uns ponentes moi recoñecidos de uns centros tecnolóxicos e da universidade que seguramente ides a contarnos casos moi interesantes. Eu tamén vou facer de moderador, así que é un placer participar nesta mesa. Bueno, aquí estamos. Me permitides, non pensaba facer presentación, pero bueno, xa me vin arriba, sobre todo porque me apetecía poñer un pouco en contexto o tema da innovación tecnolóxica. Tivemos unha mesa antes para coñecer as experiencias. Antes sí que me gustaría presentar o clúster, son xerente do clúster de enerxías renovables, xa un clúster que ten 15 anos de historia, xa ten 127 membros de toda a cadea de valor de todas as tecnoloxías, moitas delas relacionadas co autoconsumo fotovoltaico, por exemplo, con outras tecnoloxías que ven falache deste, Sonia, que presentaches moi ben o estudio enerxético da provincia. E, pois, aí vemos dende eólica offshore, pero, por suposto, sendo Galicia, pois, un territorio sempre asociado a enerxías que ben dixeches antes, como pode ser a xeotermia, ou a biomasa, a eólica, ou o biogás, que tamén falaches, etc. Vale? Bueno, a nosa reivindicación principal, temos aí cooperación empresarial, posta en valor do sector, facemos moitos eventos de formación, pero a nosa reivindicación principal sempre é que nesto da transición enerxética que tanto falamos, tanto escoitamos nos últimos tempos, pois reivindicar unha cadea de valor que sexa galega e que xenere riqueza no territorio, non? O sea, é algo que creemos que é importante porque tamén acercará o que é o desenvolvemento enerxético á sociedade. Bueno, vou ir moi rápido, non tiña a intención aquí de falar o que xa presentou Sonia, porque realmente sería repetirnos sobre o mesmo. Imos falar, isto era por poñer un pouco de contexto, tiñamos as diferentes tecnoloxías que moi ben describiches. Sí que é certo que cando falamos de comunidades enerxéticas estamos a falar en moitos dos casos nun altísimo porcentaxe, estamos a falar de autoconsumo fotovoltaico, xa o vimos nos proxectos
de que nos falamos, estamos a falar de mobilidade eléctrica, estamos a falar sempre de puntos de recarga asociada, vale? Autoconsumo fotovoltaico que víamos antes, creo que era un dos ponentes da mesa anterior que xa falaba do ano 2019, o imposto a sol e todo ese envolvemento dos últimos anos, que creo que sería repetirme se vos lo conto todo. Co tema da mobilidade eléctrica creo que é o mesmo, non? Todos somos xa conscientes no momento no que estamos, bueno, a veces sempre con máis atraso do que quixéramos sobre o tema de mobilidade eléctrica, esa pescadilla que se mueve a cola co tema dos puntos de recarga, pero sí que é certo que todo o tema de comunidades enerxéticas pois vai moi asociado principalmente a estas tecnoloxías, o que é o autoconsumo e o que é o tema dos puntos de recarga, vale? E tamén está do que ides a falar hoxe dos centros tecnolóxicos de referencia, que además sodes membros de Club Ergal, como sodes ITG, ITG e Energilab, pois sobre todo, cando falamos de innovación tecnolóxica, falamos de digitalización de enerxía, non? Entón, bueno, é un pouco esa simbiosi que temos de todas esas tecnoloxías disruptoras que escoitamos tanto falar nos últimos anos, vale? Pode ser de digitalización de redes, o control inteligente, pode ser de inteligencia artificial, que é esa nova moda que non paramos de escoitar nos últimos, non sei, o último ano ou últimos 2 anos, e como se aplica no eido enerxético, Internet das cousas, software de monitorización e control, modelos predictivos, machine learning, ciberseguridade, etc. Non temos tempo agora mesmo, creo que vai ser moi interesante escoitar sobre todo a Pablo, entendo que tamén a ti, Diego, os proxectos que xa tedes, onde estades implantando digitalización, porque me vou a poñer aquí a contarvos todas as tecnoloxías que existen, creo que o máis interesante é escoitarlles a eles, dos proxectos que teñen, esas aplicacións prácticas, de acordo? Pero sí, de alguna maneira, decir que o tema da digitalización é moi disruptivo en tantos sectores, pero tamén no sector enerxético. Todas estas tecnoloxías é a que facilita un pouco chegar a este contexto de comunidades enerxéticas, é o facilitador tecnolóxico, de alguna maneira, para que hoxe podamos falar de tecnoloxías, de comunidades enerxéticas, porque senón nos quedaríamos ao mellor en autoconsumos colectivos, nos quedaríamos en puntos de recarga, desde logo que se unha plataforma tecnolóxica que sirva para desenvolver todo isto, pois sería complicado ou, por decir, imposible. Sí que poner en contexto tamén ese cambio de paradigma, pois do que oímos falar xa dende hai moitos anos, pero que realmente, non sei se coincidiredes comigo, non vexo tanta evolución, que é ese cambio de paradigma do que nos falaban xa hai 10 anos ou máis, ou 15 anos, de pasar de redes centralizadas con grandes puntos de xeración, un sistema totalmente centralizado, vale? Entón, estas slides eu xa as usaba, Sonia, coincidirás, hai 10 anos. Entón, decíamos, bueno, es que isto va a cambiar todo, das redes centralizadas imos pasar a este modelo, xeración distribuída. Bueno, pasaron 10 anos e tampouco creo que evolucionásemos tanto, vale? Seguimos co mesmo modelo anterior. A tecnoloxía sí que avanzou moito, hoxe sí que hai tecnoloxía para desenvolver isto, para desenvolver a Smart Grid, pero bueno, xa estaba falando antes dos propios problemas administrativos que tiñades para conectar un autoconsumo, non? Co cual, pois bueno, isto dá para moito debate, me parece. A tecnoloxía está, eso o sabemos todos, non? Entón, bueno, ese cambio de paradigma existe, un pouco, eu estou centrándome no tema tecnolóxico para falar de Smart Grids, vale? Despois están, pois, un pouco todo o que sería, pois, o que é o cambio xa tamén de concepto de comunidade enerxética, que coñecedes todos xa como un pouco ese concepto de democratización enerxética, etcétera, etcétera, pero, bueno, queríamos nesta mesa centrarnos un poquinho no que é a tecnoloxía, vale? Para diferenciarlo. Eu, pola miña parte, quixen ser moi breve, o que falamos era, bueno, pois, facer primeiro quizá as vosas presentacións e despois, se vos parece ben, pois xa facer un turno de preguntas ou un debate entre nós. Bueno, a vosa disposición, aí tedes os meus datos, moitísimas gracias por escoitarme, dou paso a Pablo. Gracias. Das tu paso ya, Diego, directamente.
Esa no es la presentación. Ok. Esta resiste. Tienes mucha imagen. Ok, buenas tardes a todos. Vivimos en un momento de cambio, le hemos llamado transición energética, y yo muchas veces me pregunto si este cambio es una transición realmente o podemos hablar de una revolución, sobre si estos cambios van a ser realmente estructurales y van a tener un impacto a todos los niveles. Están siendo cambios que van a suponer una transformación real en cómo la energía está siendo consumida, generada y gestionada. Y trasteando un poquillo con estos dos conceptos de transición, de revolución, creo que tiene sentido que le llamemos transición. Está siendo ordenada, medianamente planificada y un poco, como comentaba Oriol, pues hay cosas de las que hablamos desde hace 10 años que todavía no se han implementado. Por lo tanto, no está siendo todo lo rápido que sería una revolución. Y buscando un poco donde estamos teniendo otra revolución a nivel social, encuentro la revolución digital, y ahí sí que podemos hablar de una gran revolución, todos estos despliegues de la inteligencia artificial, cómo están impactando, lo que está suponiendo, y creo que ahí sí que podemos hablar de una revolución. Y mi pregunta es, ¿qué tenemos que hacer en el sector energético para poder hablar también de revolución? Pues quizá tenemos que ir de la mano de esa otra gran revolución, que es la revolución digital. Y estos dos conceptos confluyen mucho en la actividad que llevamos a cabo desde mi centro, desde ITG, porque llevamos desde hace un montón de años haciendo que confluyan estos dos conceptos, todo lo que es lo digital con lo energético. Más concretamente, llevamos desde el año 91, desde la fundación del centro, con casi 35 años de experiencia en ambos campos. A día de hoy somos 170 compañeros que trabajamos en todas las áreas, concretamente en 5. Y 2 de ellas son las que van a hacer que esto confluya. Para que os hagáis una idea, la mitad de nuestra plantilla está dedicada a temas de digitalización, temas de tecnología, temas de información, comunicación, datos, inteligencia artificial y todos estos palabras que podríamos meter aquí, Big Data, IoT, Machine Learning y todas estas cosas. Y otra división que tenemos en ITG es la división de energía, que es de la que yo vengo, y en la que trabajamos pivotando alrededor del concepto de digitalización energética o Smart Energy, que es como hemos bautizado a esta división. Nos gusta trabajar este concepto desde 5 enfoques, desde 5 pilares fundamentales. El primero de todos es que para poder digitalizar un sistema necesitamos datos. Y no solo necesitamos datos, sino que necesitamos que sean buenos, que sean verdaderos, que sean suficientes, aunque ahí sí que nos puede echar un cable la inteligencia artificial a generar nuevos datos de forma sintética y demás, pero vamos a necesitar datos. Y lo peor de todo es que cuando tenemos esos datos tampoco tenemos mucho, no tenemos información, tenemos que tratarlos para poder obtener esa información. Por otro lado, tenemos un enfoque integral. Creemos que la digitalización tiene que acompañar a los proyectos desde el inicio, desde las partes de diseño, desde las partes de dimensionamiento, y es que al final, si yo puedo en unos segundos evaluar 50.000 opciones para el diseño de una instalación solar, seguramente lo haga mejor que si utilizo unas fórmulas que tengo desde hace años en un cuaderno y dimensiono en base a ello. Lo ideal es poder probar todas esas configuraciones y la digitalización hace que lo podamos hacer en muy poco tiempo. Por otro lado, y está en el centro de todo, y no es casualidad, es todo el desembarco de algoritmia que está habiendo, inteligencia artificial, todos esos modelos matemáticos que nos permiten optimizar y gestionar cualquier ecosistema energético y que son pues, el núcleo de todos nuestros desarrollos. Y tenemos que darle un soporte, es decir, los usuarios tienen que interactuar con estos sistemas de algún modo.
¿Cómo lo hacemos? A través de aplicaciones, de plataformas y de soluciones que permiten a los usuarios tener toda esa capa de acceso a la información, de monitorización, acceso a datos y demás. Y por último, cuando ya hemos cubierto toda esta parte, tenemos lo que llamamos gemelos digitales, que son representaciones virtuales de nuestros sistemas físicos que se comportan exactamente igual. Es decir, por ejemplo, tenemos nuestra instalación fotovoltaica digitalizada y sobre ella podemos probar diferentes estrategias de control. ¿Dónde estamos haciendo esto y de forma muy activa? En temas de almacenamiento. Si podemos tener una batería, digamos, virtual sobre la que probar cuándo cargar, cuándo descargar, pues podemos ir evaluando cómo nos puede generar el máximo beneficio. Y no me quería ir de aquí sin presentaros tampoco cómo se verían todos estos desarrollos. Esta es nuestra plataforma de gestión de comunidades energéticas, que es el tema que nos concierne hoy, y donde confluyen estos 5 pilares. Como podéis ver ahí, el usuario tiene acceso a través de una plataforma web o una aplicación móvil y puede gestionar desde ahí todos los aspectos de la comunidad energética. Tiene acceso a las predicciones de la generación que le va a tocar. Tiene acceso también a un gemelo digital que le dice si su instalación solar está funcionando correctamente, que si tenemos una radiación concreta, pues esa instalación está generando realmente lo que debe generar. Y todo ello, como veis, pues lo hemos hecho en un entorno muy amigable, de forma que tanto los usuarios como los gestores puedan acceder a toda esta información de forma fácil y sencilla. Para que os hagáis una idea de dónde estamos también con todo esto, pues actualmente tenemos unos 3.000 suministros monitorizados con este tipo de aplicaciones. Tenemos un ahorro estimado entre el 15 y el 20%. No me gusta quedarme solo en la parte de ahorro económico, porque es verdad que es la más llamativa y la que todos buscamos, pero estos sistemas nos permiten ir un poco más allá, implementar una cultura digital, acercar estos desarrollos a la gente que no está tan digitalizada, porque son muy amigables, y también nos ayudan a generar esa cultura del kilovatio hora. Me gustó mucho lo que comentó el compañero de Moaña Solar, de lo de la traída de la luz, porque tenemos que hacer que los desarrollos pues lleguen al final del todo de la cadena, que son los usuarios finales. Y si podemos generar esas culturas de entendimiento energético y no tener esas grandes facturas, sino que al usuario le llegue cuánto va a pagar y por qué, pues eso todo pues lo estamos implementando en plataforma y es un beneficio adicional a todo ese beneficio económico. Y ya por último, actualmente estamos trabajando en proyectos que movilizan conjuntamente más de 15 millones de euros y que tienen que ver con diferentes aspectos de los sistemas energéticos. Me gustaría mostraros 3 aquí hoy. Voy a empezar por un proyecto que estamos realizando con el clúster de automoción de Galicia, donde estamos desplegando estas soluciones digitales para gestionar sistemas de almacenamiento, baterías. ¿Con qué objetivo? Con 3 objetivos principales. Por un lado, lo que es la operación en modo arbitraje. Básicamente, vamos a cargar la batería cuando la energía es barata para que cuando la energía sea cara tengamos esa energía barata de la que tirar y abaratemos directamente la factura de la luz. Por otro lado, el diagnóstico de instalaciones fotovoltaicas. Estamos midiendo en tiempo real el rendimiento de las mismas y si hay cualquier problema avisamos al equipo de mantenimiento que vaya a ver qué pasa ahí. Y ya por último tenemos también un laboratorio que tenemos en Coruña, en nuestras instalaciones, conectado a la instalación real y el personal de fábrica puede testear cualquier idea que se les ocurra. Por ejemplo, oye, ¿podemos apagar estas máquinas en la hora que es la energía más cara? ¿Cuánto ahorro vamos a tener? Pues lo pueden testear desde su fábrica, ese cambio se produce en nuestro laboratorio, en los modelos de fábrica que tenemos y les devuelve cuál va a ser el beneficio. Son ellos los que deciden si lo implementan o no. Otro proyecto que a mí me toca muy de cerca porque he trabajado mucho en el ámbito portuario es el proyecto N-Ports y aquí estamos trabajando con 5 autoridades portuarias que tienen pues, casuísticas concretas muy diferentes, algunas son en España, otras en Portugal, en Irlanda, en Francia y aquí hemos optado por trabajar sobre sus redes cerradas. Si no lo sabéis, los puertos tienen una casuística específica en el sector eléctrico, es que suelen tener su red privada que ellos mismos gestionan y para nosotros es un escenario ideal. ¿Por qué? Porque podemos probar, podemos hacer test y podemos trabajar un poco al margen de la red eléctrica y ahí es donde podemos aplicar componentes de innovación. Tenemos estos algoritmos, los de almacenamiento, los de gestión energética, los de gemelo digital, todo ello
a veces es complicado implementarlo porque hacemos interferencias tanto con el mercado eléctrico como con la red eléctrica, y en este proyecto con los puertos podemos testearlo. Y ya por último, el proyecto que más se parece a todo lo que estamos hablando hoy y que ya ha sido mencionado cuando intervino el compañero Fernando Pereira de Xermade, y es el proyecto CEL Rural. El proyecto CEL Rural tiene un enfoque un poquito diferente a lo que solemos trabajar en estos proyectos de innovación, con grandes empresas, industrias y demás, y lo que hemos querido aquí ha sido acercarnos a la problemática que tenemos en el día a día de la gestión y de la implementación de comunidades energéticas. Se ha hablado en el panel anterior, temas de pelearnos con los secretarios, pelearnos con unos pliegos de licitación, que si inversión privada, inversión pública, de dónde podemos sacar fondos, cuál es la forma jurídica. Bueno, todo esto lo estamos abordando en este proyecto. Nuestro papel desde ITG, además de coordinar todos los desarrollos, es, por un lado, una aplicación de diseño y dimensionamiento. Como os decía, creemos que se tiene que abordar desde el inicio de los proyectos esta digitalización. Por otro lado, tenemos la gestión y la optimización en tiempo real con una aplicación de la comunidad energética. Y la parte que a mí más me gusta es que este proyecto toca tierra porque tenemos 5 comunidades energéticas piloto. Una es Xermade, otra es Moeche, que también es un concello gallego. Tenemos una comunidad en la zona de Braga, en Portugal, y otra en el Algarve, y por último, una en otra zona de España, que es en Ávila. Y estas comunidades lo que nos permiten es acercarnos a esa problemática, porque esto de la tecnología está muy bien, pero si no hay personas que tiren del carro, esto pues no va a salir adelante. Y nosotros nos acercamos y esta tecnología también hacemos que ellos la puedan entender y la puedan llegar a utilizar. Muchas veces hablamos de inteligencia artificial, algoritmos, y la gente lo ve muy lejos. Y con este tipo de proyectos lo que podemos hacer es que se acerque a las personas todo esto, y más cuando hablamos de territorios rurales, como son Moeche o como es Xermade, porque creemos que la transición energética tiene que ser justa y no tiene que dejar a nadie atrás. Y eso es un poco lo que estamos promoviendo con esta tipología de proyectos. En definitiva, desde ITG nos hemos imaginado un mundo más innovador, más conectado, más digital y más sostenible, y como podéis comprobar, lo estamos transformando en realidad a través de múltiples iniciativas y múltiples proyectos, y finalmente le damos a nuestros usuarios, a nuestros clientes y a la sociedad en general las herramientas para que puedan crecer solos, y quién sabe si algún día podremos hablar de que hemos transformado esta transición energética en una revolución. Muchas gracias a todos. Os dejo con Diego de Energy Lab. Gracias. Bueno, intentarei ser o máis breve posible, porque, bueno, vexo que xa levades aquí unha carga de información importante durante toda a mañá. Vou intentar resumir a miña presentación o máis posible. En primeiro lugar, gracias pola organización, por deixarme compartir este espacio con xente con tantos coñecementos. Eu vemos de Energy Lab, que é un centro tecnolóxico que, bueno, xa moitos nos coñecedes porque xa levamos pelexando polas comunidades enerxéticas bastante tempo. Bueno, o que veño aquí a comentar un pouco é un pouquiño, como xa decía Sonia, non? Intentar abrir as posibilidades tecnolóxicas que ten unha comunidade enerxética, non? A fotovoltaica en España está sendo, digamos, o paso natural para poñer en marcha as comunidades enerxéticas, pero non son, ni moito menos, as únicas opcións que teñen unha comunidade enerxética para poñer en marcha, non? Aquí vemos como, tendencias que están moi arraigadas ca cultura das propias persoas que están levantando estes proxectos, non? Así como en Alemania, España e Francia, a maior parte das comunidades enerxéticas tenden a ser de ámbito fotovoltaico, por exemplo, nos Países Baixos e Dinamarca, teñen maior tendencia tamén a impulsar proxectos de ámbito eólico. E despois, no centro de Europa, nos países que teñen ámbito alpino, tamén están desenrolando moitos proxectos dende a hidroeléctrica ou a biomasa, que nese sentido, pois creo que o traballo que se fixo desde a OTC ten moito sentido en
digamos, vale, vamos a comezar coa fotovoltaica, é o punto de inicio, estamos en marcha, que máis podemos facer? Que máis cousas hai encima, non? E despois, bueno, pensar que non só consumimos enerxía eléctrica, non? Tamén consumimos calor. Pódense buscar sistemas para, digamos, potenciar esta electrificación que temos agora encima da mesa ou buscar outro tipo de solucións que aporten sinerxias non só desde un punto enerxético e económico, senón tamén social, non? Unha das opcións que se pode encima da mesa, que tamén mencionou Sonia, é utilizar, por exemplo, a biomasa para, digamos, poñer en valor eses recursos biomásicos que temos en Galicia e minimizar o impacto dos incendios forestais, non? E, ademais, un factor importante é que esa biomasa é abundante, evidentemente, no ámbito rural. E, desa maneira, podemos, digamos, buscar sinerxias buscando afianzar a poboación nestas contornas, non? Mellorando a habitabilidade das vivendas, reducindo os costes e, bueno, tamén creo que mencionou Sonia, potenciando ese desenrolo local, non? A haber xente que teña que xestionar esos montes, acondicionar a biomasa para poder traballar dentro destas redes de calor e despois tamén xente que xestione e faga o mantenimento destas instalacións. Pareceume importante falar en canto á reducción de costes. Isto foi, esta gráfica que vemos aquí, foi na crisis do gas natural, non? Cando se dispararon os precios da enerxía. Estas son unhas gráficas de Dinamarca, que é un país que leva apostando por redes de calor durante moitos anos. Digamos que o que aquí chamamos pequenas redes de calores, ali son district heating, abastecen cidades e barrios enteiros, non? E digamos que están moito máis afincadas, sobre todo, digamos, todo o que os países escandinavos, os países que de Europa del Este, teñen moito máis conciencia de, digamos, que se traballamos xuntos para xerar o noso calor, digamos que temos moitas potencialidades para facer unha mellora continua das tecnoloxías que utilizamos para abastecer esa demanda e, digamos, temos máis posibilidades para utilizar distintas tecnoloxías e facer unha curva plana de precio. Aquí vemos como, digamos, o gas natural desplazouse 4 ou 5 veces o seu precio, mentres que a subida nos district heatings, a maioría dos district heatings do ámbito danés, subiron máis ou menos un 10%, non? Este tipo de iniciativas estábamos levando a cabo en Energy Lab dentro do proxecto Aldealís, onde estamos levando a cabo 2 proxectos pilotos en Galicia e 2 no norte de Portugal. Xa deixando un pouco a marxe a selección tecnolóxica, non? E tamén entroncando un pouco co que decía o meu compañeiro de ITG, é que esta xestión enerxética ten que chegar ao usuario final, non? Entón, aquí non se trata só de xestionar a enerxía, senón unha vez que conseguides poñer en marcha esas comunidades enerxéticas, unha vez que botan a rodar, o complicado tamén é o día a día, porque un é panadeiro, outro é policía, outro é mestre, outro só ven en vacacións. Entón, necesitamos ferramentas asíncronas de comunicación, formas de traballar uns con outros, herramientas que sexan doadas para digamos, para interaccionar entre os distintos membros da comunidade enerxética, que leve un balance do que é a xestión económica, non? É dicir, o ben que vai, o mal que vai, digamos, ou que necesitamos facer novas iniciativas, pois vamos a facer un grupo motor que poda comunicarse, digamos que vamos a propoñer que temos que invertir tanto diñeiro, que opcións temos, bueno, todo o que é esa xestión socioeconómica da comunidade enerxética estamos tratando de poñela en marcha dentro desta ferramenta. A parte deso, en paralelo, como ITG, estamos tamén traballando con ferramentas de digitalización para, unha vez sensorizada todas as instalacións, facer unha previsión dos consumos e, desa forma, saber cal é a mellor opción para, digamos, producir a nosa enerxía. Porque nestas comunidades enerxéticas, aparte de suplir as demandas térmicas con biomasa, tamén van a ter unhas instalacións fotovoltaicas. E o que buscamos aquí é que, resumido, a fin de contas, é que o sistema aprenda
cando é mellor autoconsumir a enerxía porque ahora mismo é barata, cando é mellor almacenala porque aínque ainda é barata vai a ser máis barata máis adiante e compensa almacenala para logo consumila pola noite, ou directamente vertela á rede porque ahora mismo non me compensa almacenala porque non é o momento ideal, non? Entón, digamos que toda esta inteligencia artificial que está por detrás da plataforma faga esta sección para optimizar os consumos. Pero, ademais, tamén o que buscamos é xerar recomendacións de uso que podan chegar ao público xeral, por exemplo, cousas tan sinxelas como unha vivenda igual a túa puxo o termostrato de media 3 grados máis baixo este mes, ten un aforro enerxético con respecto á túa factura de X, por exemplo. É dicir, digamos, recomendacións que fagan palpable cales son os hábitos de uso e que impacto teñen na factura enerxética dos distintos usuarios. Se ben, a enerxía térmica é unha das grandes consumos dos usuarios finais, sí que estamos nunha tendencia de electrificación. É dicir, Europa ten unha dependencia enerxética moi importante. Aquí vemos cifras, por exemplo, para o entorno español, que estemos... Pareceme significativo, porque este valor é de 2023, cando a mitade da enerxía que se produciu dentro das redes eléctricas do sistema eléctrico español foi de orixe renovable, nós tiñamos unha dependencia enerxética global do 65%. Fai uns días estive noutro foro que me facían a pregunta de pero se estamos producindo tanta enerxía renovable en Galicia, é necesario instalar máis enerxía renovable? É dicir, a enerxía eléctrica sí que vai por bo camiño, estamos nun proceso de facela renovable, pero digamos que se queremos trasladar ou facer renovable e sostible todos os consumos enerxéticos, mobilidade, todo o que consume a industria e demais, aínda nos queda un bo camiño por percorrer, porque estamos aínda dicindo que 65%, que a maioría desa dependencia son combustibles fósiles, temos que transformarla en enerxía renovable, ou ben directamente con opcións como biomasa, ou senón con mecanismos de cambio de vector enerxético, como poden ser as bombas de calor, que xa se falou tamén nesta xornada. Entón, esta electrificación, este cambio, esta tendencia de, nos podemos producir deslocalizadamente esta enerxía eléctrica e podemos facelo de forma renovable, ten un impacto importante nas redes. É dicir, xa sabemos que a capacidade de transporte de momento é o que é, e entón o que temos que facer é que estes consumidores finais non só sexan capaces de verter a rede, senón de coordinarse con ela. Entón, aquí ven outra gráfica importante. Isto está pasando en California, é o que se chama normalmente curva de pato, e o que se ve é que a mediodía os precios da enerxía, como xa están pasando nas primaveiras en España, tenden a cero. É dicir, o que temos que facer é xestionar de forma deslocalizada polo noso propio beneficio e polo do conxunto esa enerxía que é moi barata a mediodía para poñela en valor cando esta é cara, que é nos primeiros días da mañá e nos últimas da noite. Desta forma, o que podemos facer é lograr introducir máis enerxía renovable dentro do sistema aplanando esta curva de demanda. Formas que hai de facer esta, transformación do mercado, unha é legal, desde o punto de vista xurídico, cambiar a forma de regulamento do mercado, outra é introducindo sistemas de almacenamento e outra é, como facía tamén de ITG, é xestionando todos os activos enerxéticos de xeración e de demanda para poder coordinarse todos e poder, desa forma, facilitar esa penetración de enerxía renovable no sistema. Dende o punto de vista de regulación, en outros países, como Inglaterra, en Texas, que é un estado de Estados Unidos, ou California, están tendendo ao que se chama estrategias de demand-side flexibility, que é dicir que con unha estrategia de tarificación dinámica ou demand response, a rede, a cambio de ofrecerche un mellor precio, o que pode facer é,
ti de tal a tal hora vas a reducir o teu consumo un X%, e a iso vai me permitir a min poder transportar a enerxía dun punto a outro, a darlle a outros veciños, non? Por exemplo. Entón, desa maneira, o que conseguimos é que as redes de transporte e distribución, en vez de funcionar en picos de demanda cercanos ao 100% e en outros momentos a un 20 ou un 40%, laminar para que de forma coordinada se vaya compasando e a maior parte do tempo traballen pois a términos intermedios de entre o 60 e o 80%. Isto, volvo a decir, que digamos que minimizaría ou facilitaría a introdución de enerxía renovable no sistema e, ademais, repercutiría nunha menor necesidade de implantación de sistemas de distribución e transporte. Para facer isto, o sea, para regular a túa capacidade de demanda, é dicir, eu podo deixar de facer cousas a hora que me pida a distribuidora para digamos, equipararme ás necesidades que me están pidiendo. Outra forma é almacenar esa enerxía, ben sexa a través de baterías eléctricas, de conectar os vehículos eléctricos aos sistemas de rede ou cambios de vector enerxético, como pode ser pois, o que se chama Power to Heat, que quere decir que, bueno, pois, ahora que a enerxía está barata, pois almaceno con a miña bomba de calor, capto esa electricidade, almaceno no depósito e depois pola noite, cando necesito calefacción, utilizo esa rede. Estamos, digamos, equilibrando e regulando os niveles de necesidade, de demanda e oferta para poder aplanar esa curva de demanda. Outra opción podría ser pois, transformar os excesos de enerxía en outro tipo de gases, como podría ser hidróxeno ou metanol, para, digamos, por exemplo, o hidróxeno é un gas que despois pode ser reversible e utilizalo para volver a producir electricidade, para utilizarlo na industria química, se estamos falando dun ámbito industrial, ou incluso utilizarlo para mobilidade, non? Entón, digamos que aquí isto, de momento, vese moi lonxano, pero digamos que son ferramentas que a futuro, dependendo da comunidade enerxética, poden poñerse en riba da mesa. A terceira pata de que estábamos falando era da xestión enerxética. E vou terminando xa esta última slide. Para facer esta xestión de enerxía, o primeiro que necesitamos son datos, como decía Itega. Primeiro, sensorizar, saber o que estamos sensorizando, adquirir esa información, tratala para despois sacar información real que podamos facer unha optimización enerxético-económica das instalacións que temos. Isto, bueno, é un exemplo de un proxecto que se chama Hidroflex, no que, mediante a utilización dunha central hidroeléctrica, o que facemos é como eu teño que producir, porque é un embalse que está a cola de outros máis, se teño que producir electricidade, que é o que me compensa? Vendela á rede con unha PPA ou que sexa, ou producir un almacenamento non só na presa, senón, en este caso, o que estábamos facendo é en que momento me compensa a mí a través dunha electricidade producir hidróxeno, por exemplo, e vendelo a unha compañía que utilice hidróxeno, mobilidade sostible e demais. Entón, desta forma, tendo en conta o precio da enerxía e a capacidade de produción, podemos determinar en que momentos do día sería interesante producir hidróxeno ou simplemente meter electricidade. Isto, a escala, podría facerse con diversos sistemas e aplicalo en comunidades enerxéticas que liberan diferentes tipos de consumidores. E nada, moitas gracias pola vosa atención e queda a vosa disposición para que acuda que poda haber.
A ver, hola. Ahora sí. Bueno, asumiendo que parte se haya oído, continúo. Lo que decía, para colaborar en ese mix necesitamos tantas energías como podamos y lo que es importante, necesitamos desarrollarlas todas ellas. ¿Y qué sucede? Que algunas están menos desarrolladas por motivos que después comentaremos y necesitamos de alguna forma darle un empuje, ¿no? Entonces, el empuje puede venir de diferentes formas y una de ellas es una de las cosas que hacemos, ¿no? Digamos, lo que se llama computación de altas prestaciones. Es decir, cómo podemos ayudar a ese desarrollo y después veremos en qué fases, ¿no? Bueno, esto es una labor que venimos haciendo durante los últimos 15 años aproximadamente, dentro de un consorcio internacional bastante importante, con diferentes universidades que están dentro de ese consorcio, y todos con un objetivo común de desarrollar una serie de herramientas que permitan ese tipo de desarrollos, ¿no? Y son herramientas lo que llamamos de altas prestaciones, generalmente muy costosas en tiempos de computación. Bien, lo que decía antes, ¿no? Tenemos que integrar la ondimotriz dentro del mix. Y la ondimotriz tiene muchas ventajas. Tiene una alta densidad. Producimos con mayor densidad que la eólica o que la solar, por seguro. Es muy estable. Obviamente, no tengo que explicar a nadie por qué la solar no funciona durante la mitad del día. ¿Vale? Esta podemos llegar a utilizarla el 90% del tiempo. Tiene una buena correlación con la demanda en el sentido de que la mayor parte de la población mundial vive cerca de las costas. Es decir, de alguna forma podemos generarle a esa gente, a esas actividades industriales, actividades de lo que sea, energía generada, hombre, no kilómetro cero, pero suficientemente cerca. Y por encima tiene una mejor predictibilidad que la solar y la eólica. Es decir, las predicciones del tiempo, si mañana va a hacer soleado o no soleado, si va a hacer viento o no viento, valen para un día o dos, mientras que las de olas, generalmente con una semana de antelación, sabes qué olas te van a llegar porque se han generado ya en el Atlántico Norte. Entonces, bueno, sabes. Sin embargo, el nivel de desarrollo hoy por hoy es menor. Primero, a veces por el éxito que han tenido las otras. Como antes decíamos, decía antes el alcalde que muchas veces no te metes a hacer una cosa, o eres muy osado, o te metes porque tienes necesidad. ¿Vale? ¿Qué pasa? Como algunas de las otras energías se han desarrollado mucho durante los últimos años, pues el inversor generalmente prefiere invertir sobre seguro y seguir mejorando cosas que ya existen. Pero claro, eso impide meter nuevas fuentes en el mix energético. Y otra cosa, que existen múltiples tecnologías. Decía, creo que esta mañana Sonia, que la falta de estandarización. Es decir, básicamente, ya sabemos que producir energía con los molinos, digamos, con los aerogeneradores, bueno, hay diferentes tipos, pero básicamente son los molinos de la Mancha versión 3.4.0, ¿vale? Es decir, el viento hace girar unas hélices. En el caso de la energía ondimotriz, hay muchas formas de obtenerla. Entonces, por eso también, claro, el inversor, ¿por quién apuesta? ¿Va a dominar una en el mercado, VHS o beta? ¿Qué hacemos? Eso siempre es una complicación y el dinero, como sabéis, es miedoso en este tipo de cosas. Bueno, lo que decía, hay múltiples formas de generar. Por ejemplo, este caso de Oscillating Water Column, este es el que está en Mutriku, no sé si conocéis posiblemente el ejemplo de Mutriku, que es un pueblo en el País Vasco, que básicamente genera su propia energía a base de un generador ondimotriz que tiene colocado en el dique de abrigo y que produce aproximadamente, por lo que estuve viendo antes, más o menos lo que producís vosotros de energía por año, ¿no? Entonces, bueno, es un ejemplo tal, pero bueno, cada vez más la idea es irse más mar adentro, un poco más lejos, con menos impacto visual, que también es importante, donde tampoco tiene que coexistir tanto con otros tipos de actividades económicas y donde además hay más olas, ¿vale? Es más difícil porque es más caro, es todo más costoso, pero hay más olas. Entonces, bueno, no sé si estáis acostumbrados a este palabra, el TRL, ¿no? Es nivel de avance tecnológico de algo, ¿no? Entre que la comunidad decide poner en su pueblo ese tipo de tecnología que está ya en el estado 9, se puede comercializar, ya está perfecto, hay que pasar muchísimos estados intermedios, a cada cual más complicado, cada cual más costoso. Normalmente ese que he marcado ahí con el 5, que es el momento en que dejas de hacer prototipos de laboratorio y empiezas a llevar prototipos de campo, eso es a veces lo que la gente le llama como el Valle de la Muerte, ¿no? Muchos llegan hasta allí, tienen un cierto éxito, pero al llegar ahí necesitas mucha más pasta. La cantidad de dinero necesario para pasar de 4 a 5 es muy elevada. Y entonces, salvo que tengas inversores o puedas probar que tu aparato va a funcionar en mar abierto, muchas veces grandes iniciativas
desaparecen, ¿no? Entonces, nosotros a veces, lo que hacemos a veces en nuestro trabajo es, digamos, afianzar todo lo que podamos el paso 3 y 4 para que cuando algo vaya al 5, cuando vaya al estado realmente de mar abierto, sepamos bastante bien cómo se van a comportar los aparatos, ¿no? Es decir, más que preocuparnos cuánto produzco, cuánta energía produzco, que eso también es importante, es cuáles son las condiciones de supervivencia de nuestro aparato. Cuanto más sepa de eso, más fácilmente puedo convencer a un inversor de que esa tecnología puede ser válida para el futuro. Entonces, es un poco la idea de lo que hacemos. Os voy a mostrar algunos ejemplos de cosillas que hacemos, son todas muy parecidas, las ideas son siempre muy parecidas, ¿no? Llega una persona, digamos, una compañía que ya tiene un pequeño prototipo, tiene una idea, ha desarrollado algo y te dice, bueno, pruébame este aparato. Y yo lo que no tengo es mucho dinero para, primero, meterlo en lo que llamamos un basing artificial, o sea, en un banco de pruebas artificial y mucho menos para llevarlo al mar abierto. Entonces, pruébamelo todo lo que puedas. Y entonces, a veces es lo que hacemos, ¿no? Ellos a veces han hecho sus pequeños experimentos, tienen una serie de cosas, de información, y a ti te la dan y dices, pues mira, tu primer paso es reproducir que se comporta tal como en sus experimentos nos dicen, y una vez hecho eso, méteme condiciones extremas. ¿Qué pasa si esto coincide con la tormenta más fuerte que hemos tenido aquí? ¿Cuál sería lo que le pasa a nuestro aparato? Y cuando hablamos del aparato, hablamos de varias cosas. Hablamos, primero, de la parte, digamos, física. La parte esta, generalmente ponemos en amarillo, esta gorda, que es el aparato. Hablamos del sistema de conexión o del sistema de fondeo, como en estos casos, las líneas verdes. Hablamos de cómo interacciona con el agua. Y hablamos de otra cosa, que también generalmente le llamamos, en la literatura se llama el PTO, es decir, el Power Takeoff, que es decir, cómo esa energía se toma del medio. Es decir, vamos a llamarle la toma de energía, ¿vale? Que es como esa energía pasa del agua a la ola. Digamos, de la ola, perdón, al aparato y genera energía, ¿vale? Por mostrar algunos ejemplillos, ¿no?, que tengo aquí. Este es un ejemplo que se hizo en colaboración con la Universidad de Uppsala, que tenía un prototipo que se llama el Uppsala Point Absorber, que es, bueno, básicamente es una boya conectada con un cable a algo que está fijo en el fondo, que tiene pues, una serie de amortiguadores para que no se golpee y tiene un sistema de producción de energía. Con lo cual, nosotros tenemos que representar, bueno, utilizando diferentes partes del modelo, qué le pasa a esta línea que está conectada aquí y qué le pasa a esto, que protege el aparato, pero también a la vez que extrae energía. ¿Bajo qué condiciones puede funcionar? Cuanto mejor seamos capaces de hacer eso, más fácil es para ellos convencer a alguien que invierta dinero en su producto, ¿vale? Por poner un ejemplo, bueno, este de aquí lo hemos hecho, bueno, generalmente hacemos las cosas para diferentes niveles de sofisticación, después cogemos algunas que den un buen, digamos, balance entre el coste de tiempo que necesitas. Por poneros un ejemplo, alguno de ellos, aquí sí, ¿vale? 48 horas, ¿vale?, de cálculo, correr 20 segundos reales, ¿vale? No es muy costoso, pero sí costoso en tiempo, ¿vale? Es un poco por tener idea. Y podemos calcular cualquier propiedad, la tensión sobre la línea, movimiento de arriba a abajo, adelante a atrás, la elevación del agua, lo que nos dé la gana. Y por eso nos permite saber cómo se puede comportar ese aparato. De alguna forma, a nivel escala, queremos hacer un gemelo digital de cómo sería este aparato bajo unas condiciones dadas, ¿no? Bueno, pues lo que veo. Aquí nada, bueno, simplemente el movimiento de esa boya, construir el aparato y ver las fuerzas que se ejercen y cómo eso puede... tal. Este es otro tipo, que es generalmente los conversores de energía. Llega la ola y es un flap, se mueve para adelante y para atrás en función de las olas. Esto está conectado a un sistema que toma la energía, aquí, en la bisagra, y a partir de ahí funciona. ¿Vale? Esto es también otro ejemplo típico. En este caso no hay fondeo, la cosa es mucho más sencilla. Y bueno, y con eso, pues, digamos, a partir de esos datos que tienen el fabricante, tú ves que las cosas funcionan bastante bien cuando los comparas con tus cálculos y dices, bueno, pues ahora, ¿qué pasaría si? Y entonces tú examinas ese número de casos que él no puede examinar porque en muchos de ellos, digamos, el producto es rotura y él no quiere llevarlo a rotura porque eso es caro. Este es digamos, es más complicado. Este es el Foswec de la Universidad del Estado de Oregón. Es más complicado por lo que veis. Tiene dos paddles, dos placas que se mueven, está todo flotando, está conectado por estas varillas, bueno, líneas, son que generalmente le llamamos tension legs, al fondo, y entonces tienes que resolverlo todo a la vez. Es decir, el agua, la interacción con el aparato, cómo se mueve arriba y abajo,
Y incluso le hemos dado las propiedades a esto para saber realmente para que extraiga la energía suficiente. Es decir, es como un comportamiento de muelle. Obviamente, si la ola golpea al agua, el agua golpea a la placa, digamos, una parte de la energía de la ola pasa a la placa y esa es la parte de energía que tú acabas, digamos, obteniendo, ¿no? Por, bueno, diferentes simulaciones y tal, porque tal, y lo mismo, ¿no? Comportamiento, generalmente, pues eso, la tensión, en este caso es importante las tensiones en las líneas de anclaje al fondo, cómo rota ese flap y qué energía se podía llegar a sacar. Otro ejemplo, que este fue en colaboración con la Universidad de Manchester. Este aparato, digamos, su forma de producir energía es que las dos partes se mueven una relativa a otra. Y generalmente, en este caso, no está conectado el PTO, que sería esta parte de aquí, que sería esto que está aquí, que sería la parte de la que sacaríamos la energía. ¿Vale? Digamos, en este ejemplo, realmente lo que querían, más que estudiar la energía, era ver cómo le pasaba eso si le metías unas condiciones muy brutas, ¿no? Es decir, en este caso es una ola, lo que se llama un focus wave, una ola enfocada, una ola grande, ¿vale? Y ver esas propiedades, de cómo sería capaz de resistirlo, cómo aguantaría el fondeo y qué fuerzas sufren pues, las bisagras y todo eso, que el fondo es lo que cuando pasamos de un laboratorio a un ensayo de campo es a lo que nos enfrentamos, ¿no? A las condiciones de la naturaleza que siempre son más fuertes que las esperables, ¿no? Otra de las cosas también equivalente que estuvimos haciendo son pues, para los fondeos de los aerogeneradores, ¿vale? En el caso de generadores, ya la tecnología está muy desarrollada, pero lo que se trata es que conseguir que el sistema de fondeos o sistema, digamos, de flotación sea tan estable o lo más estable posible para que en este movimiento, cada vez lo hacemos más alto, cada vez más el hub está a 120 metros, 150 metros. Ese pequeño movimiento de bandeo que te puede parecer pequeñito en ángulo, ahí arriba son muchos metros de desplazamiento y tenemos que tratar de evitarlo. Entonces, cuanto más seamos capaces de diseñar ese sistema de patas que van al fondo, que sea lo mejor posible, pues importante, ¿no? Y en este caso, digamos, bueno, este simplemente es la representación del que se llama el Deep Sea Wind, que es una plataforma, digamos, real, es equivalente a la que, por ejemplo, hay, bueno, esa es Windflow, la que hay cerca de Viana do Castelo, bueno, otro tipo de aproximación, pero lo que es importante a veces de la energía undimotriz, y por eso también puede tener una cierta cabida en el futuro, es su combinación con otro tipo de energías. Si yo quiero que el poste se mueva muy poco y antes del poste le coloco, del mástil, digamos, ¿no? Y antes del mástil le coloco un sistema de generación de que obtiene energía, no solamente obtengo energía adicional, sino que parte del oleaje que llega digamos, a la plataforma flotante no le está llegando y eso también es una ventaja tecnológica. Este es un ejemplo que pusimos aquí, ¿no? Donde combinamos el Deep Sea Wind Platform, es decir, la parte de generación de eólica, con un sistema, esas paletas que van arriba y abajo, que es lo que se llama un Wave Star, que también esas cazuelas, a moverse arriba y abajo, digamos, extraen parte de la energía. Y, bueno, simplemente para finalizar, gracias por la atención, y quería un poco destacar el proyecto que nos acaban de dar a nivel europeo ahora mismo, justamente para esto, para desarrollar la undimotriz a nivel del arco atlántico. Colabora Francia, Irlanda, Portugal y España y tratamos de que esta tecnología tenga una cierta cabida en el futuro y, bueno, dentro del caso de España, por Galicia, estamos nosotros como Universidad de Vigo y está INEGA también. Vale, pues nada más y muchas gracias por la atención. Bueno, pues muchas gracias a los tres. Realmente habíamos planteado esta mesa como un debate, vamos ya sobre fuera de tiempo, ¿no? Sí que podríamos lanzaros algunas preguntas. Yo sé que estáis todos ya un poquito con la hora de la comida en la cabeza, pero sí que por lo menos os pediré que seáis muy breves, ¿no? Entonces yo, bueno, en vuestros casos, tanto tú, Pablo, como Diego, habéis hablado de vuestras plataformas, ¿no? De gestión, de digitalización. Quizá preguntaros, creo que podría ser interesante, un poco qué retos a lanzar. El software está ahí, vosotros tenéis mucha experiencia, por ejemplo, en digitalización, mucha experiencia en el sector energético, pero ese Smart Energy, ¿qué retos os enfrentáis ahora a nivel plataforma, quizá?
Sí, por un lado tenemos todo lo que es la captación de datos, como decía antes, en entornos tan pequeños como pueden ser las comunidades energéticas, está siendo un pequeño dolor de cabeza, ¿no? Estamos hablando de usuarios que igual consumen energía que les cuesta entre 300 y 500 euros al año, si se ahorran un 10% con lo que han montado, estamos hablando de unos ahorros anuales de 30 a 50 euros, nosotros no podemos cobrarle 200 euros por llegar allí y desplegar un equipo de medida. Entonces, ¿cómo obtenemos esos datos a muy bajo coste o incluso sin coste? Está siendo un pequeño quebradero de cabeza, sobre todo porque nos tenemos que pelear con compañías para acceder a contador y demás. Pero bueno, lo estamos solventando. Y luego, a una escala un poco mayor, estamos encontrando ya un nuevo reto económico. Estamos viendo que en hora solar está siendo el precio muy barato y hay tecnologías que se están quedando fuera del mix. Y entre ellas ya hay tecnologías renovables, es decir, hay instalaciones eólicas que están teniendo que cortar su producción en hora solar y eso está impactando en sus modelos de negocio, está impactando en su rentabilidad y nos están pidiendo que aceleremos los desarrollos ligados a algoritmia para poder desplegar ellos almacenamiento y que les permita pues capear un poco el temporal de esa rentabilidad que están perdiendo. Entonces, es un poco conjugar lo económico con el desarrollo temporal. Desarrollar estos algoritmos no es algo que se puede hacer de un día para otro, tienen que entrenar, tienen que aprender de cómo funcionan las instalaciones y tenemos que trabajar sobre instalaciones que no están construidas a día de hoy, que son las de almacenamiento vinculado a grandes parques. Entonces, bueno, nos está suponiendo también otro pequeño reto que estamos solventando a través de inteligencia artificial, ¿no? Generando esos datos de forma sintética y pudiendo entrenar los modelos con ellos. Muy bien, y en vuestro caso, Diego, retos, recomendaciones de uso de la plataforma, ¿cómo lo veis? Sí, a ver, la verdad que los retos coinciden bastante, es decir, los containment energéticos, es decir, que una instalación renovable no pueda acceder a verter a red porque está saturada y es un problema palpable y que digamos que hay que solucionar cuanto antes mejor y eso creo que pasa en muchos casos por almacenamiento y gestión de esa propia energía. Por eso, cuanto más se pueda uno autorregular, más eficaz va a ser el impacto renovable del conjunto sobre todas las redes y consumos de energía, ¿no? Y después, uno de los retos también es llevar esa información al usuario de forma práctica y directa, ¿no? Es decir, por ejemplo, en la plataforma que estamos llevando a cabo, digamos que hay como 3 niveles de usuario. Uno, digamos, como usuario final, que sería el que recibiría la información de forma más sintética. Después estaría el gestor de la comunidad energética, que digamos que tendría un perfil ya más proactivo y podría, digamos, navegar entre la información que le llega para hacer una optimización de los usos de la comunidad energética, más allá de los que le provea la inteligencia artificial. Y por último está lo que llamamos el observador de comunidad energética, que digamos que hace como un benchmarking, haría un comparador entre las distintas comunidades energéticas y lo que busca hacer es trasladar buenas prácticas de una comunidad energética a la otra. Entonces, uno de los objetivos de ello es que esta información sea escalable y adaptable a los diferentes tipos de usuario. Muy bien. Bueno, Moncho, y en tu caso, que nos hablas de Undimotriz, que ya a veces es un poco como hablar casi, no voy a decir de ciencia ficción, porque está ahí a nivel experimental, pero sí que es verdad que a nivel comercial, bueno, yo sí conozco algunos prototipos, ¿no? Has comentado tú el Mutriku, creo, Plocan, ¿no? Debe tener alguno allí en Canarias, aquí hemos tenido alguno en Langosteira, yo me suena de haber un proyecto, no sé si era el de alguno de vosotros. DemoWave era. El DemoWave. No, yo también estaba en ese proyecto, sí. Estuviste con él. Sí. Bueno, y a nivel comercial, ¿qué? ¿Cuándo vemos la Undimotriz a nivel comercial? ¿Qué horizonte nos das? Comercial hay 2 cosas que hay que tener en cuenta, ¿no? Una de ellas la comentabas en esta mañana, lo que llamamos el COE, ¿no? Es decir, el precio de la energía. ¿A cuánto puedo vender el megavatio hora? Eso es definitivo. Hoy por hoy, esta mañana también comentabas un artículo que era nuestro de producción y básicamente, en lo mejor de los casos, te acercas el mejor de los prototipos en Galicia te saca 100 megavatios hora. 100 euros por megavatio. Es decir, eso todavía está muy lejos de ser utilizable. Estamos hablando de solar, que decía esta mañana, que podría estar sobre los 50, 40, por ahí. Vale, entonces,
la tecnología tiene que mejorar. Las previsiones a nivel europeo y mundial, todo el mundo dice que esto es una tecnología que debería estar preparada para la década de los 30. Estamos hablando en los próximos 10 años, sobre el 35, por ahí, podemos estar a precios que ya están bajando de los 100 euros por megavatio hora y entonces ya empezar a ser competitivos, ¿vale? Lo que pasa es que, digamos, todavía falta ese tiempo, pero bueno, es decir, la solar no fue tan competitiva al principio, la eólica no fue tan competitiva al principio y lo que necesitamos es, como decía cuando empecé la charla, es cuantas más metamos en el mix energético, mejor, más tenemos posibilidad de estabilizarla. Sobre todo en un mundo en que cada vez nuestras demandas energéticas también están creciendo. Entonces, yo diría, siendo más o menos yendo con el valor medio de lo que dice la gente, que a mitad de la década que viene podemos tener ya prototipos comerciales, digamos, produciendo una parte no despreciable del mix energético. Muy bien. Pues muchas gracias. Bueno, pues son y 24, a mí me habéis dado hasta y 25 para el desarrollo de esta mesa. Si hay una preguntita, Sonia, pero ya la acaparas tú porque no da tiempo a más. ¿Tu pregunta? Comeremos a las 4, que os pese sobre vuestra conciencia, pero adelante. Sí, hola, casi tardes a todos e a todos. E nada, unha pregunta moi concreta sobre un caso moi real. Eu viño dun concello de Pazos de Borbén, é unha parroquia en Espereira, que hubo unha oferta real para unha empresa, pero claro, nunca se sabe hasta que punto estás diante dunha tecnoloxía madura ou dun movimento especulativo, que é o almacenamento masivo de enerxía. É dicir, hasta que punto iso está maduro e hasta que punto se pode tomar en serio, pois neste caso foi unha comunidade de montes, unha oferta, como dispoñemos dunha central de transformación, hai uns terrenos da comunidade de montes pegadas á central, pois evidentemente son moi llamativos e préstase moito diso. Entonces a pregunta é moi concreta, ata que punto está madura esa tecnoloxía e se pode tomar en serio unha oferta dese tipo. Pero sí, con el almacenamiento. Es que yo digo fatal. Yo tampoco. El almacenamiento. Bueno, almacenamiento, vosotros estáis en proyectos de almacenamiento, ¿no? Pablo, ¿quieres contestar tú? ¿O alguno de vosotros? Yo almacenamiento no. Tú estás con un... Bueno, yo si quieres, a decir, existen diferentes opciones de almacenamiento, es decir, las baterías están bajando, volvemos otra vez al coste nivelado de la energía, están bajando, bueno, no sería producción, sería almacenamiento, pero están, digamos, bajando radicalmente y lo que están permitiendo es, digamos, como paso necesario para potenciar pues los problemas que estaban hablando de los molinos eólicos, ¿no? Es decir, de intentar solapar la curva de demanda con la oferta, es decir, el almacenamiento va a ser necesario. Se puede almacenar de forma mecánica, electroquímica, en gases, es decir, no sé exactamente cuál fue la oferta que te pusieron encima de la mesa. Así como los sistemas de generación tienen diferentes, digamos, madurez, están en TRLs que explicaba mi compañero antes, es decir, en niveles de madurez diferentes y con precios de funcionamiento diferentes, los sistemas de almacenamiento también. Es decir, si tú tienes la posibilidad de hacer un almacenamiento, por ejemplo, de un bombeo, ¿no?, de un tamaño medio y de forma más o menos asequible, con una esperanza útil muy grande y no te importan unos retornos de inversión importantes, pues sería una opción a poner encima de la mesa. Volvemos a lo mismo, esto también es algo bastante cultural. Es decir, las baterías, digamos, están más asociadas a nosotros porque las llevamos en el bolsillo, en el móvil todos los días, pero hay otras opciones. Es decir, si tú tienes un polígono industrial que tienes unas demandas X o de metanol, o de amoníaco, o de hidrógeno, y tú tienes ya un comprador para ese almacenamiento que tú tienes y tienes la posibilidad de verter esos excedentes de forma química, o si no, volver a producir electricidad cuando esta esté más cara y demás. El almacenamiento por almacenamiento es necesario por lo que estábamos hablando, porque si no, no hay manera de meter más energía renovable en el sistema y tenemos que composar la culpa de demanda con la culpa de oferta, que era el propósito de la presentación que traté de hacerlo. Ahora el almacenamiento hay que tratarlo sobre el papel, ver cuáles son las posibilidades y cuál se ajusta más a tu plan de negocio, por así decirlo. ¿Tú quieres añadir algo? Solo por complementar un poco lo que comentas, Diego, ¿cómo de real puede ser un tema de almacenamiento en España? Estamos viendo, este año se han conectado las primeras baterías de litio directamente a mercado y ya están operando, son sistemas que existen. En otros lugares del mundo ya llevan tiempo funcionando en los mercados, como comentabas, Diego, en California es uno de los grandes ejemplos. Y no nos olvidemos, si son baterías de litio, al final esto pasa por coger muchas baterías pequeñitas y agruparlas. Es decir, la tecnología está madura, el marco normativo se ha
evolucionado para que esto pueda ser una realidad a día de hoy y por lo tanto esto ya está tocando con los pies en el suelo. Lo que pasa es que quizás hay que tener en cuenta también los productos de desecho de todas las baterías, que eso también es importante, hay que tenerlo cuando hacemos un balance, tenemos que hacer un balance no solamente económico, sino también socioeconómico, es decir, qué componentes tienen esas baterías, cuántos se reciclan, cuántos no se reciclan. Claro, porque yo siempre me gusta esa gente que dice que le gustan los almacenamientos naturales, es decir, una pila muy grande se llama presa, ¿no? Entonces, si durante horas que tienen mucha eólica y no tienen qué hacer con ella, bombean agua del río para arriba y la vuelvan a acumular, al día siguiente vuelven a tenerla. Entonces, también creo que necesita una inversión esa, de forma más lógica y de forma muy organizada, el almacenamiento natural puede ser también interesante. Bueno, nos da para una jornada completa, sobre almacenamiento. Tenemos grandes especialistas, que está aquí Miguel de Tasga y alguno más que sabéis mucho de almacenamiento energético. Nos daría para una... Yo iría terminando, Sonia, a no ser que iría cerrando ya la mesa. ¿Querías hablar antes? No sé si es un aporte, una pregunta. Vale, ok. Coméntoche, no tema de reparto enerxético, pola nosa banda, temos desenvolvidos diferentes tipos de algoritmos, están funcionales xa, estamos moi restringidos polo tema do cambio dos coeficientes de reparto, que son cada 4 meses e demais, pero nós témolos xa incluso adiantados a normativa, poderíamos facelo en tempo real, non hai ningún problema, e temos algoritmos con diferentes obxectivos. Un pode ser maximizar o reparto enerxético, que todos reciban unha porción exacta, outro pode ser maximizar o aproveitamento, é dicir, darlle a xente a enerxía cando a vai utilizar, e outra pode ser optimizar o reparto económico, é dicir, que todos teñan o máximo beneficio. Tamén lle contesto, pola nosa banda, isto é unha plataforma software con levos custos asociados, como é lóxico, témola desplegado en proxectos de innovación cubertos polo propio programa que este financiando. Tamén, por outra banda, solemos ir damando unha subvención que axude que a implementación do software e se non ten uns custos. Como dicía, estamos vendo como trasladar a un consumidor que ten un custo moi baixiño de enerxía comparado co que pode ser os custos do software ese importe. Pero, bueno, estamos traballando en diferentes modelos, estamos entrando pois, bueno, en Galiza xa estamos xestionando 4 ou 5 comunidades con isto. Sí, no noso caso tamén, digamos que o desenrolo desta plataforma tamén está baixo paraguas dun proxecto europeo que aínda estamos máis ou menos pola mitade, entón, digamos que non está totalmente aterrado, pero, bueno, o mesmo. E depois, cando este finalizado o proxecto e demais, pois xa poderá ser testeado, posto en... É dicir, está con un nivel de madurez máis baixo. Bueno, pois agora sí que pechamos. Moitísimas gracias a todos. Así que unhas palabras de peche, non? Porque agora sí que temos que despedirnos. Grazas, Pablo Álvarez, Diego Quiñoi, Moncho Gómez e Oriol Sarmiento por estas achegas nesta última mesa da mañá. Imos a facer unha pausa para xantar, continuamos pola tarde e quen sabe se aproveitamos tamén a hora do xantar pois para conversar, para intercambiar experiencias, se sale este o xerme de algún proxecto futuro enerxético. Logo vémonos de novo ás 3:30. Vamos allá.